Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Grazas, cantareiras. Porque sen a vosa voz, hoxe non seríamos nós. O 17 de maio, que soe a nosa lingua. Xunta de Galicia. Bos días. Reiniciamos a sesión co punto 6 da orden do día, preguntas para resposta oral do presidente, e as comezamos ca pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Cando queira. Ben, moitas grazas, señor presidente. Bos días. Señor Rueda, vostede é un presidente ausente. Un presidente... Por favor, empezamos pouco, tranquilos, veña. Empezamos de cero, lle parece? Sí, tranquilos, veña, vamos alá. Empezamos de cero. O tempo será compensado, señor Besteiro, non se preocupe. Señor Rueda, é vostede un presidente ausente dun goberno ausente. O digo porque é ausente porque é un goberno que non responde, que non atende os intereses dos galegos e dos galegos desde o noso punto de vista. Pero é ausente cando falamos de emprego, porque Galicia sigue quedando atrás en relación co resto do Estado en materia de emprego, e iso significa ni máis ni menos que perdemos oportunidades día tras día de mellorar e ser máis fortes. É ausente cas empresas e cos traballadores e as traballadoras, porque o seu partido, o Partido Popular, vai a rexeitar un real decreto que pon no mercado 14.100 millóns para fortalecer as empresas españolas, pero tamén as galegas, das inquedanzas dos problemas que hai no contexto comercial internacional. É un problema porque o seu partido, o Partido Popular, agora, en vez de impulsar as renovables, parece que aposta polas centrales nucleares. Nos gustaría tamén saber se esa é a postura do Partido Popular de Galicia, do presidente da Xunta, de apostar polas nucleares agora, e en que lugar de Galicia se podría situar esa central nuclear. É un problema porque a súa preocupación do Partido Popular en materia enerxética é reivindicar os dereitos das empresas enerxéticas e que non haxa impostos para esas empresas enerxéticas que, como todo o mundo sabe, non tuveron apenas beneficios nos últimos anos. Para quen sirve e para quen traballa vostede? Para o que lle mandan desde Madrid ou para Galicia? Por iso digo que é un presidente ausente. Cansouse de falar e de non decir cuestións relacionadas ca propia coordinación co Estado. Alabou a cooperación co Estado o día do apagón ata que chegou o venres Feijóo aquí e mandou parar. E aí se produce o seu silencio e a súa ausencia. Recorda esta foto en relación ca ausencia, a foto do Cecopi a noite do apagón. Eu a figura, a persoa de Pedro Blanco, o delegado do goberno en Galicia de España. Ele estuvo ali, con nivel 2 e con nivel 3. Estuvo permanente na noite do apagón, toda a noite do apagón. Vostede non estuvo. Eu, de ser estar na súa posición, tería estado ali. Porque ao final é un síntoma desa actitude e desa ausencia. Como ausencia tamén nos referimos a ela no plano do fomento do emprego. A realidade que acontece en Galicia. No debate de Estado de Autonomía, propuxemos diferentes medidas de cambio de política laboral útiles, con propostas. Vostede nin as mencionou, nin as citou, nin para refutalas ou para melloralas. Simplemente ignorou a política de emprego no seu debate.
propuxemos un plan de primeira oportunidade para mozos e mozos en Galicia. Ese plan que permitiría a mozos e mozos en Galicia ter unha primeira oportunidade, iniciar os seus pasos laborais baixo a premisa da estabilidade e da dignidade. Porque en Galicia, hoxe, máis que nunca, onde naces condiciona o teu futuro. Por iso é importante impulsar esas políticas, salvar esas diferencias que hai nas clases sociales, facilitar as oportunidades e non vicialas. Señor Presidente, nós o que lle pedimos non son imposibles. Pedimoslle que actúe, que sexa vostede un presidente activo, presente, non un presidente ausente. Que todas estas cuestións que lle estaba planteando revelan un síntoma, a súa ausencia e a súa pouca práctica na defensa dos intereses de Galicia e o sometemento ao que lle marca o seu partido desde Madrid. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Ai, señor Besteiro, cando faltaban 5 segundos para acabar o tempo, aparece a pregunta do emprego, menos mal. Antes todos os recaditos de Moncloa, os mandados, como sempre. Mire, ausente, dícese daquel que só aparece de vez en cando e o resto do tempo non se sabe moi ben onde está. Mo pon tan fácil, señor Besteiro. Céntrame vostede, varones tan claros, que renuncio a rematalos, sinceramente. Renuncio a rematalos, alá vostede. Si quere que falemos destes temas, das ausencias e de estar ou non estar. Non busque polémicas co delegado do Goberno, non está buscando el, colaboramos. Parece mentira, señor Besteiro, que con tal de buscar un pouco de liorta, sexa vostede capaz de escarbar aí. Estou moi satisfeito de como colaboramos. O dixen públicamente, porque cando as cousas funcionan, normalmente vostedes non funcionan no Goberno Central, e temos que decirlo, algún día que o fan ben, tamén hai que decirlo, unha colaboración, eso sí, coa xente da Xunta de Galicia, verdad, vou deixalo aí, porque que me dá tanto sogo falar de ausencias con vostede, que prefiro falar de emprego, que é o que me pregunta. Ademais, agradecelle moito esta pregunta nun día, o día seguinte, a que coñezamos uns datos de emprego francamente bons para Galicia, francamente bons. Temos menos paro que no conxunto de España, temos as maiores caídas de desemprego dende que existen datos e as afiliacións á Seguridade Social siguen aumentando considerablemente. Eu xa sei o que vostede di, que o que din todos os que dependen de Pedro Sánchez. Cando algo pasa bo en España ou en Galicia, eso é gracias a Pedro Sánchez, e cando pasa algo malo, Pedro Sánchez non ten nada que ver, sabotases, ciberataques, a culpa é dos fachas, calquer cousa menos asumir ningunha culpabilidade. Bueno, mire, aquí pasou algo bo, afortunadamente, respecto do emprego, e vostede me pregunta, recordo, era a pregunta, se estamos satisfeitos con esos datos de emprego. E eu digo, son vos, si. Estamos satisfeitos? Non, sinceramente non, creo que poden ser todavía millores. Estamos conformes? Non, queremos que sexan todavía millores. Sabe por qué? Porque, mire, non somos de presumir, como son o Partido Socialista, somos de facer. Polo tanto, probablemente é unha das razóns polas que o Partido Socialista de Galicia se parece máis a Pedro Sánchez e o Partido Popular de Galicia se sigue parecendo cada vez máis aos galegos. Esa é a enorme diferencia. E, mire, algúns datos que creo que vos saber. No pasado mes de abril o desemprego acadou o seu mínimo histórico en Galicia. Insisto, non nos conformamos. O paro cae nas 4 provincias, nas 7 cidades e en todos os sectores productivos. Nunca houbo un mes de abril con menos parados de longa duración, con menos mulleres que buscan emprego e con menos menores de 30 anos desempregados. Evolucionou o paro no último ano en Galicia 3 puntos mellor que a media nacional e somos a terceira comunidade autónoma na que máis cae o paro. Son datos bons, insisto, pero non nos conformamos. Miren, dende que o socialismo e o nacionalismo deixaron de gobernar en Galicia, houve exactamente 95.117 persoas, galegos, que atoparon emprego e casi 60.000 persoas máis de alta na Seguridade Social. Nos últimos meses reducimos atallamos ou contribuímos a atallar un problema que lle din os empresarios, non os grandes empresarios, os autónomos e os pymes, e as pymes, o problema das baixas dos empregados
que teñen do altísimo asentismo laboral. Ante coñecíamos datos que din que as baixas de longa duración están disminuindo, casi un 20%, casi 4.000 persoas que estaban de baixa deronse de alta despois das inspeccións que fixo a Xunta de Galicia e, polo tanto, son cifras boas. Pero, sinceramente, queremos que sexan millores. Non nos conformamos, xa lle dixen, para conformarse, para desviar a atención, para mandar recaditos, xa están os de Moncloa e teñen o mellor lugarteniente en Galicia. Alá vostede, señor Besteiro. Gracias. Réplica, señor Gómez Besteiro. Moitas grazas, señor presidente. Sinto que lle parecerá mal ese comentario que fixen en relación ca súa ausencia no CECOPI, pero era unha realidade, eu dicíalle, eu tería o feito. Por qué? Porque revela unha actitude que é o que eu destaquei na miña primeira intervención. A ausencia. A ausencia. E no campo do fomento do emprego tamén. Por iso quero que entenda perfectamente que eu o tería feito de ser o presidente da Xunta. Non o son, xa yo dixen fai un ano. Pero non tiño inconveniente en que me invistan como presidente en calquer momento. En todo caso, as cifras do fomento do emprego, e lle dicía eu, non son as mesmas co resto de España. Usted ignora cuestións como o fenómeno da demografía, o envellecemento da población, as xubilacións, que tamén afectan o campo sanitario. E iso significa que hai que ter unha planificación. E claro, cando un leva gobernando máis de 16 anos, pois efectivamente cuestións de falta de planificación, pois efectivamente non é para lucir o palmito ou meter goles, porque en materia de emprego vostedes non lle meten un gol nin ao arco iris. E yo digo, porque non lle meten un gol ao arco da vella, porque se vostede vota cifra con planificación, con vista atrás, para non ser cortoplacista, nos últimos, desde o ano 2008, desde o último goberno, como vostede mencionaba, Galicia perdeu un 6,1% do seu volumen de traballo. É dicir, horas de traballo, non contratos, que pode habelos indefinidos, ou a tempo completo ou a tempo parcial. Pero o que temos que valorar é o volumen de traballo, as horas traballadas. E a realidade é que Galicia perdeu un 6,1% desde o 2008 a decembro do 2024, con gobernos do Partido Popular. Con vostede no goberno. Eu creo que iso sí é facer unha visión de amplio espectro e, por tanto, non cortoplacista. O 6,1%. Sabe canto significan empleos perdidos nese 6,1% en Galicia? 100.000 postos de traballo neses anos, neses máis de 16 anos. Se vostede está feliz que a política que está levando en materia de emprego, perfecto, pero para Galicia non é un bon papel. A perda de oportunidades é real, porque se España medra moitísimo máis que Galicia, como é a realidade, e xerera máis emprego, pois efectivamente estamos perdendo capacidade competitiva co resto do Estado. E esa é a verdadeira realidade que vostedes probablemente non queren ver. Pero que pasou no resto de España desde o 2008 tamén ata decembro de 2024? Pois que ganou 3,2 puntos. En vez de perder 6,1, ganou 3,2 puntos de horas traballadas. Esa é a realidade, esa é a foto fixa. E esa é a foto ca que ustedes teñen que mirarse e ver que é o que están facendo mal. Por tanto, entre na política da presencia nas políticas activas de emprego para mellorar a situación dos mozos e mozas e analice as causas profundas polas que non estamos comportándonos como deberíamos en materia de xeración de emprego. E analice as causas demográficas que as deben poñer en riba da mesa que facilitan eses números en función do propio desemprego. Pero a realidade é que nosotros estamos peor do que poderíamos estar. E iso se debe á súa ausencia, a ausencia de políticas dun presidente ausente e o que pedimos é que este presente, que este no tajo, porque xa yo dixen fai un ano, eu non lle son o presidente da Xunta, o presidente da Xunta é vostede, e, por tanto, é a súa responsabilidade xerar as condicións para que a situación millore, e non, efectivamente, facer un retrato constante da propia oposición. Moitas grazas. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente.
Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, non me molestou, fíxome moitísima gracia. Eu xa supoño que vostede, para unha vez que aparece nun sitio, lle gustaría que fora unha aparición estelar. Pero, home, como presidente da Xunta, creo que lle queda un pouco lonxe, sinceramente. E como siga así, penso que é inalcanzable, porque, a ver se entendín ben, cal é a mensaxe da súa intervención que me quere transmitir? Que o emprego en Galicia é un desastre. O de sempre, o que lle dixe, no, en España está moi ben, gracias ao seu xefe, e en Galicia está moi mal por culpa do goberno da Xunta de Galicia, pero se iso fan en todo. Por certo, unha medida que anunciei no debate desta autonomía, vostede me chamou a atención, imos pedir a competencia para dar os permisos de traballo. Espero que vostede apoie, porque vai ser unha lei, eso espero que veña aquí ao Parlamento, veremos se de verdad vostede é proactivo en intentar mellorar as cousas. Mire, eu non podía levar o tono do debate como lles gusta a vostedes a veces facer, falar dos grandes colocadores que teñen vostedes, que se están vendo a través dos xulgados, esa xente tan eficaz en poñer a xente, pero prefiro leválo por outro lado. Prefiro leválo pola preocupación que me suscita a mí, e creo que a moitos galegos, o seguidismo que lle están facendo os seus compañeros de oposición en intentar que non veñan empresas a Galicia, para despois decir que en Galicia non hai empresas. Si eso xa lle digo que, por moito que intente imitalos, o fan eles moitísimo mellor, porque levan toda a vida facendo. Vostede debería intentar outro tipo de táctica. Miren, a miña investidura ofrecinlles a todos os grupos de oposición un pacto polo emprego e pola enerxía, porque os postos de traballo de calidade salen das industrias potentes, non salen de debaixo das pedras. Por lo tanto, ese pacto sigue vixente, e ese pacto o que faría é traballar arreo para recuperar a posición en renovables espectacular que tiña Galicia e que perdimos por empeño de algúns en paralizala, coller unha postura de liderazgo tamén en renovables eólica marina compatible coa actividade pesquera que empeza agora, un pacto para que Galicia pode explorar os minerais enerxéticos, por moito que non lles gustos do BNG, aproveitar os nosos recursos para crear emprego, un pacto para presionar, para non quedar descolgado, como quere deixarnos Pedro Sánchez, do gasoducto e do hidróxeno, que é enerxía do futuro, un pacto para aceitar a formación profesional ás demandas dos empregadores, un pacto para que todo ese maná que nos está ofrecendo agora Moncloa en política de defensa, pois as empresas galegas que teñen moito que decir aí poidan obter beneficios, un pacto, por exemplo, fundamental, vostede se non o respostou, púsose de perfil, para que eses miles de millóns que están nun caixón que se van perder de fondos MRR aquí en Galicia podamos aproveitarlos, polo menos o que nos corresponde, ese 1.300 millóns de euros. De eso non di en definitiva absolutamente nada. Un pacto en definitiva para que Galicia siga sendo unha terra de futuro. Xa sabemos o que podemos esperar dos seus compañeros de oposición, só avisaron. Frente a emprego, frente a ese ofrecimiento de Casa Industrias, tensión, líos na rúa, enfrentamentos, e se o dixeron ata por escrito, pero vostede, xa non polo futuro Partido Socialista, que tamén, senón por Galicia, a mí me gustaría que fixeran o contrario. Mire, Galicia, esa Galicia que queremos que sexa líder, inviste en formación, emprego, somos líderes en microcredenciais máis que nunca. Os salarios crecen en Galicia 7 puntos por riba da media nacional. Apoiamos máis que nunca os autónomos e as pymes. En Galicia seguimos batendo récords de exportación. Esos son centos de miles de empregos. En Galicia, en definitiva, o que queremos é esa Galicia calidade, esa Galicia de futuro. Vostedes poden unirse ou poden non unirse, señor Besteiro. Aí lles esperamos. Se vostede quere seguir utilizando o tempo que en teoría é para falar de emprego, en preguntarme cousas tan surrealistas e tan propias para definir a vostede como onde vai ir a nuclear en Galicia, en fin, eso queda para as diarias sesións do Parlamento, alá vostede. Se quere facer seguidismo, sabe onde está indo electoralmente. Se quere traballar por Galicia, aquí estamos, señor Besteiro. Moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.
Moitas grazas, presidente. Moi bo día, señorías, señor Rueda. Decembro de 2024, vostede, en rolda de prensa, a Xunta anuncia un plan para reducir agardas no eido da dependencia e resolver as solicitudes en 6 meses. Maio de 2025. Os tempos e a lista de espera en dependencia aumentaron. Fronte á súa propaganda, a dura realidade. E aí están os datos, señor Rueda, oficiais, os seus. 393 días de espera para a dependencia. É máis do dobre do que marca a lei e unha semana máis do que tiñamos antes do seu titular propagandístico. 2.874 persoas agardando por unha valoración de grao, por a resolución das axudas ou pola efectivización dunha prestación a que teñen dereito. Son 125 máis que antes do seu titular propagandístico. A dura realidade fronte á súa propaganda, señor Rueda, que é o que lle ofrece a xente na dependencia. Propaganda. É consciente do que significa para unha persoa maior e para as súas familias esta lista de espera? Sabe vostede, señor Rueda, cantas persoas faleceron en Galiza nos últimos 7 anos agardando pola dependencia? 7.095. E mentres, que fai vostede? Mantén un sistema absolutamente privatizado. O que fai é drenar 100 millóns de euros públicos cada ano a empresas privadas, empresas, por certo, que moitas teñen as súas traballadoras en precario, traballando por menios do SMI. Ese é, señor Rueda, o seu compromiso coas mulleres. En 16 anos non foi capaz de construir ni unha soa praza de residencia pública e mantén o servizo de axuda no fogar colapsado, señor Rueda. Unha persoa maior, para entrar no servizo de axuda no fogar, ten que agardar que morra outra persoa maior. Non ten recursos para mellorar o SAF, pero iso sí, gástase 7.000 euros o día en publicidade, porque esa é a súa prioridade. Señor Rueda, non podemos ter unha Galiza na que hai persoas maiores de primeira e persoas maiores de segunda. Non podemos ter unha Galiza no que o dereito a unha vellez digna depende de cantos cartos ten a túa familia. Queremos un país no que as persoas teñan dereito a unha vellez digna, vivan onde vivan e teñan os recursos que teñan. Por iso, desde o BNG facémoslle propostas concretas. A primeira é darlle aos coidados o mismo nivel que a educación ou a sanidade, apostando por crear un Sergas dos servizos sociais. Sabemos que non se vai facer dun día para outro, pero é fundamental camiñar nesa dirección. E, mentres tanto, hai dúas medidas urxentes que hai que tomar no corto plazo. Duplicar os equipos de valoración da dependencia para que se cumpra a lei e, en segundo lugar, incrementar o financiamento do SAF, pasando de 12 a 20 euros para sacar a ese servicio da situación de colapso. Estas, señor Rueda, son as propostas do BNG a favor das persoas maiores. A cuestión é, máis alá da propaganda, cales son as súas? Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, de vostede moi previsto. Digo, señor, vale. Cada día se parecen máis. Isto me va a pasar moitísimas veces, O sea, que isto... Se dá conta, señor Besteiro, se non os distingo nin eu, imagínese a xente normal, xa, o que pode ser iso. Señora Pontón, decía que vostede é moi previsible, o señor Besteiro tamén, Por lo tanto, eu lle digo que lle diga, a vostede non lle vai gustar, me preguntaba por medidas para as persoas maiores, máis dá, si vai ser ou non por resposta ou non por sistema, ou non por se acaso,
non é ninguna novidade, pero mire, eu respeto os maiores, vostede me pregunta polos maiores, moitos deles son dependentes, imos seguir traballando con rigor e tamén traballando sabendo de que estamos falando. Volveme a dicir, xa mo dixo unha vez, me parece que a xente ata que non pode entrar no servicio de asistencia no fogar ata que non a baixa por morte dun usuario. Non sei se sabe vostede que os concellos teñen moitas horas a disposición. Por tanto, entérese ben como funciona o sistema. Outra cosa é os que queiran pedir, outra cosa son cuestións de financiamento. Pero entérese ben como funciona o sistema. E entérese ben tamén, con vostede unha batalla perdida, só sei, pero o tema das cifras. Traballar con rigor. Dicir que nos imos seguir traballando, que non creamos ninguna plaza de residencia. O triple que había cando gobernaban vostedes. Entre a asistencia, 7.500 persoas atendidas. Asida no fogar, 25.000. Ora me di que de repente dobremos prácticamente a cantidade que estamos asignando. O ten fácil. Dígalle ao seu goberno, amigos, que os que vostedes puseron en Madrid que nos pague os 2.500 millóns que nos debe. Xa verá que fácil é, señora Pontón. Yo digo sempre, tan brava aquí e tan mansiña en Madrid, señora Pontón, para isto tamén. Santar na casa 2.500 persoas. Axilidade para resolver a dependencia. Mire, dende que empezamos con este plan de choque, non recoñecimos que había un problema. E, por suposto, que aumentaron as solicitudes porque hai máis xente que pide a dependencia que antes o que teñen que facer é un dereito. Por eso non entendo que o goberno se negue a pagar a súa parte. 32.000 expedientes resoltos dende que pusemos en marcha o plan de choque. 3.000 no último mes. 3.000 persoas que se incorporaron xa están valoradas e poden empezar a recibir as prestacións. Por lo tanto, fago aquí un recoñecemento a todos os funcionarios que están traballando para que ese plan de choque sexa unha realidade. Que hai persoas detrás de todo isto. Bono coidado, 23.000 usuarios, eso a vostede dalle igual, porque como foi un compromiso electoral que cumprimos, porque gañamos as eleccións, pois eso vostede non ten nin que mentalo. Envellecemento activo, loita contra o idadismo, preocupación pola soidade non desexada, acabamos de presentar unha estrategia. Desde a comodidade que ten vostede toda a vida vivindo a política, se nunca ter que gobernar, pois se poden decir moitas cousas, pero aparte de decir hai que facer polos maiores. Mire, eu teño unha convicción, estou seguro que vostedes, ao adianto, dentro desa flexibilidade, o fai sempre, me dirá que son paternalista, me parece que me chama, machista, que non lle deixo exercer a súa oposición, pero lle digo, a vostedes os maiores, en xeral, o seu partido importalle bastante pouco. Eu teño unha convicción, porque non lles votan. Mire, onde quedou? Estrana o pobo noso, escravos que votan o amo, pobo alienado e ignorante. Isto dixo o partido seu admirado señor Beiras, falando da xente que non vota o PP e pensando especialmente nos maiores que non votan o PP. Por algo será, señora Pontón, por algo será. Mire, 180 sesións de control, vostede como voceira. Cuarta vez que me pregunta polos maiores. Benvidas esa preocupación. Menos mal que nos estamos moito máis preocupados sempre. Agora resulta, e con isto remato xa, señor presidente, que lles molesta. Outro día fixemos un anuncio. 1.800 prazas de residencias, prazas públicas en residencias comprometidas para empezar a facelas xa. Eso a vostede non lle merece un solo comentario. Ou sí, o comentario é que non lle gusta o sistema e, por lo tanto, hai que empezar a criticalo. Vostedes son así de desconectados. Durante o apagamento, cando a xente estaba preocupada porque non había luz, caían as comunicacións, non, o importante era o nacionalismo, a independencia, se estamos pendientes de eso. Isto mismo, 1.800 familias que teñen a posibilidade de ter unha praza para os seus maiores, non, o importante é que vostede lle dé ese selo de calidad que só pode dar o bloque respecto a se funciona ou non. Fago unha pregunta, cando empecemos a facer a distribución que será en base a criterios xerais obxectivos de interés común, se hai algún concello do bloque onde vayan esas residencias, vostede que lle vai dicir aos alcaldes ou alcaldesas? Que aí non poden ir? Que non pode ser? Me gustaría sabelo, señora Pontón. Sería vos sabelo. Máis que nada, porque como hai moitísimos alcaldes e alcaldesas moi inteligentes do bloque tamén, que probablemente non lle farán caso, é bo ir sabendo para planificalo e atender os maiores con algo máis que retórica e con algo máis que desprecio e tergiversando as cifras. Máis nada e moitas gracias.
Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, da igual do tema do que falemos. Vostede ven aquí sempre co mismo argumentario. A lameira, o ataque personal e a crispación. É o seu estilo en política. Non conte nin comigo nin co BNG. Porque creemos que a política ten que estar para falar das persoas. Pero claro, vostede non quere falar da dependencia. Por que? Porque sabe que os seus plans son pura propaganda e un fracaso, e é que están aí os seus datos oficiais, señor Rueda. Estamos no ranking de comunidades autónomas onde máis se espera pola dependencia. Estamos falando de que aquí hai que esperar 393 días, máis do dobre do que marca a lei. E desde que vostede fixo ese anuncio, non é que se reduciran os prazos, é que aumentaron unha semana, aumentaron o tempo de espera e aumentaron as persoas que están agardando tamén por unha prestación a que teñen dereitos, señor Rueda. E mire, di vostede que non hai ningún problema no SAF, que hai horas libres. De que valen as horas libres se non hai financiamento, señor Rueda? Vostede que quere? Que as mulleres traballen gratis para traballar, para coidar as persoas maiores. Pero se lle están dicindo as alcaldesas e os alcaldes tamén do Partido Popular que teñen a un sistema que é fundamental, absolutamente colapsado. E mire, paréceme moi ben que se acorde agora vostede de que hai unha débeda da dependencia. Mire, sí, o BNG defendía que o Estado tiña que pagar a súa débeda da dependencia tamén cando gobernaba o Partido Popular. Pero saben que facían vostedes aquí? Votar en contra. Saben cando les acordou? Saben cando les acordou que había unha débeda en dependencia? Ao Partido Popular acordoulle que había unha débeda na dependencia cando a corrupción sacou o señor Rajoy da Moncloa. Aí empezaron a reivindicar. Pero cando o señor Rajoy recortaba dereitos ou decía que a dependencia non é viable, saben onde estaban vostedes, señorías do Partido Popular? Calados, sin decir ni mu, porque a vostedes o único que lles importa é facer politiqueo barato cos dereitos das persoas dependentes. E miren, grazas ao acordo de investidura que asinou o BNG, incrementáronse nun 138% as axudas que o Estado dá a Galiza. Incrementáronse os fondos que o Estado dá a Galiza en materia de dependencia. Estaba no acordo de investidura do BNG. Sabes o que lles proe moito que melloremos a vida dos galegos e das galegas e que fagamos o traballo en materia de dependencia e negociación co Estado que o goberno non fai. E mire, o señor Rueda agora ven aquí a sacar peito dos anuncios. É que os seus anuncios son un déjà vu. En 2021 xa anunciaron un plan de choque para acabar coas listas de espera en dependencia. Repíteno en 2024. En 2021 anuncian unha estrategia para loitar contra a soidade non desexada. Repíteno agora hai uns días. E tamén nos anuncian que van a construir máis residencias. Fíxense, en 2017 o goberno do Partido Popular anunciara 7 residencias nas grandes cidades. Sabe cantas desas residencias construiu o goberno do Partido Popular? 0, señorías do Partido Popular. 0. Poden prometer 24, 40, 50, que máis dá, señorías? Si é que o papel, señorías do Partido Popular, aguanta de todo. Mire, señor Rueda, as persoas maiores deste país respétaselles cando se lle respetan os seus dereitos. E cando hai miles de persoas que morren agardando por un dereito que teñen recoñecido e vostede non ten nin o máis mínimo comentario, o que está demostrando é que efectivamente lle importa moi pouco o que lle pasa a xente deste país, porque a vostede parece que só lle importa a súa propaganda. Nos poñemos sobre a mesa medidas. Abandone a propaganda e, sobre todo, traballe para que a xente maior deste país non... Gracias. Terminou o seu tempo. Gracias.
Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. É que, a verdade, non me dá tempo no que teño para contestarlle a tantas cousas. Señora Pontón, non vou perder o tempo con... Bueno, lle decía eu que vostede é moi previsible. Sempre os 15 primeiros segundos o victimismo, sempre, máis o mete sempre na mesma fracción. Eso mellor, eu non sei se lle funciona outras épocas. Conmigo non lle funciona, señora Pontón. Por lo tanto, deixe de facelo xa. Deixe de facelo xa. A mí eso non me impresiona. Xa lle teño collido ese truco, que é sempre o aviso, o síntoma de que se queda sin argumentos ou de que lle collín as patacas. Como foi outra vez aquí. O sea que os 2.500 millóns de euros que nos debe o Goberno Central para a atención á dependencia xa están saldados na súa consideración. Mire, puxérono no primeiro pacto, ese do que non se acordan nin vostedes. Había que chegar ao 50%, Ana de Adrián, efectivamente, había que chegar ao 50% nesa legislatura, xa in hilo tempore. Por suposto, pasaron de vostedes como pasaron todo o demais. Pasaron tanto que no segundo nin o puseron, xa. Vostedes nin o propuseron, supoño que un pouco de vergonza e de darse conta que fixeran o ridículo no primeiro, xa nin o puseron. Pero vostedes se dá por saldado. E nos di que gracias a eso aumentaron a aportación. Señora Pontón, eso foi despois e foi o mesmo ofrecemento que lle fixeron a todas as comunidades autónomas que había que cofinanciar e, por certo, moitas de esquerdas non cofinanciaron, o Partido Popular, a Xunta de Galicia, sí que cofinanciou a nosa parte. O mesmo a todas as comunidades autónomas, señora Pontón. E por suposto, con iso aproximáronse batendo o seu récord 37%, é dicir, faltaba máis dun 10%. Esos son centos de millóns de euros que vostede indulta, demostrando outra vez máis a súa bravura aquí e a súa mansedumbre absoluta en Madrid, que cada vez se entende menos, señora Pontón. Ese nacionalismo para reivindicar cousas para outros territorios está moi ben, Para o independentismo moitos cartos, o independentismo catalán. Para os dependentes galegos non hai que reclamar absolutamente nada. Vostede, calo, reclama aquí, en vez de reclamarlos onde se deben, señora Pontón. Que dicen eu do SAF, que non había problemas? Claro que hai problemas, hai un problema de financiamento. Estamos negociando co Afegán para subilo, pero que é imposible chegar ás cifras que hai que poñer se o Goberno sigue sin poñer a súa parte. Se as pon, ningún problema. E que máis incluso deso que vostede decía, señora Pontón. Enfile ben a súa reclamación, sexa valiente por unha vez, e sexa coherente. E, por lo tanto, se falla eso, será bastante máis útil para as persoas maiores. Plan de choque. Pero que máis recoñecemento e que máis transparencia é que facer un plan de choque despois de decir que efectivamente tárdase demasiado en valorar a dependencia. E por eso hai que acelerar, e o estamos facendo. Xa lle dicen 3.000 no mes de abril, máis de 30.000 no mes de xaneiro, e seguiremos acelerando, porque esas persoas os merecen, porque están no seu dereito, porque non son mercancía electoral a que hai que despreciar porque non lles votan como fan vostedes, señora Pontón. Isto que hai. E, por tanto, nós seguiremos traballando mentre vostedes sigan coa súa propaganda e compensar que, bueno, hai que manexar cifras ao chou para decir o de sempre, decir que non a calquera cousa. Mire, nós imos seguir aumentando as plazas de residencia, é a nosa obriga, ímolo facer, estámoslo facendo. Non me contestou esa pregunta dos seus alcaldes, xa van a contestar eles por vostede, non se preocupe. Aumentando as plazas en centros de día, en casas de maior, por suposto, negociando co Afegán, máis cartos para o servizo de asistencia no fogar, loitando contra o edadismo, loitando contra a soidade non desexada, si efectivamente son loitas permanentes, e as estamos facendo, señora Pontón. Se quere defendelos así, xa lle digo, se é útil, vaya a Madrid a dar ese recado, a ver se lle fan caso por unha vez, e non lles toman o pelo como sempre. Nós imos seguir respetando e defendendo os maiores, aínda que non voten o PP. Como hai que defender e respetar as mulleres, aínda que non sexan do PP, aplíquese ese conto, señora Pontón, que esa asignatura aínda ten sin aprobar, aínda ten sin aprobar. Imos seguir defendendo os galegos, tamén os galegos maiores, sexan ou non sexan nacionalistas, cousa que vostedes, se tiveran oportunidade, que afortunadamente non a teñen, non o facían nin de broma, seleccionarían con ese sectarismo, como sempre. Mire, señora Pontón, os maiores son unha parte fundamental de Galicia, non son pasado, son presente e teñen moitísimo futuro. Nós imos seguir ocupándonos deles, sin demagoxias, con aplicación,
sendo prácticos, se vostede por unha vez quere abandonar ese freitismo, esa loita na rúa que queren facer, ese elevar a tensión e dedicarse a facer algo útil, bótenos unha man. Se non, sigan sendo un BNG cada vez máis para atrás e cada vez máis recoñecible. E a través de vostede, máis recoñecible que a través de ninguén, créame. Cada vez se está poñendo máis cara do que realmente sempre foi. Máis nada, e moitas gracias. Continuamos co orden do día. Punto cuarto, proposicións non de lei. Toca agora o turno do Grupo Parlamentario Popular a través do señor Pazos Couñago sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha en relación coa política que está a desenvolver a Unión Europea para a obtención de materias primas estratégicas e concretamente co proxecto da mina de litio de Doade. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Pazos. Bueno, moitas gracias, presidente. Ahora que xa saliu o Goberno para gobernar e a oposición, non sei moi ben para que. Eu creo que hai algún sillón aquí do señor Besteiro. Eu creo que o sillón do señor Besteiro lle podemos chamar o sillón de Jéssica. Pasa menos tempo sentado el aí que a susodicha no seu traballo en Traxa. Ausentes, en fin. Miren, señorías, imos ao sustancial. Fai poucos meses este Parlamento aprobou unha lei baseada nun principio moi simple, que era que o aproveitamento sostible dos recursos naturais de Galicia se transformase en beneficios para o conxunto da sociedade galega. E esa normativa recoñecía dúas realidades que ao noso entender, son perfectamente compatibles. A primeira desas realidades é que Galicia é unha terra rica en recursos enerxéticos, rica tamén en recursos minerais. E a segunda das realidades, ao noso entender, é que esa riqueza natural pode ser aproveitable e aproveitada de forma sostible e xusta. Hoxe o que traemos a debate é unha proposición non de lei que pretende dar un paso máis nese camiño cara á prosperidade, pasando das ideas aos feitos, pasando da teoría práctica, desenvolvendo un proxecto que pretende xerar riqueza e oportunidades no rural galego. Un proxecto mineiro enfocado á extracción dun mineral, o litio, considerado de interés estratégico para Europa e que conta, polo tanto, co beneplácito das autoridades europeas, conta co beneplácito do Goberno de España, conta co beneplácito do Goberno galego, conta co beneplácito dos concellos afectados e que, por suposto, conta coa frontal oposición dos de sempre, dos do non, que agora defenden tamén un non á minería, como agora defenden un non á industria da seguridade e a defensa, pero como antes defenderon o non á industria forestal, o non á industria textil, o non á industria do aluminio, o non á industria do automóvil,
como defenderon ou non a turismo, como defenderon ou non a eólica e como defenden ese infinito non que caracteriza a primeira forza da oposición. A mina de litio de Doade, no concello de Beariz, ven a ser declarada de interés estratégico europeo, o que lle permitiría beneficiarse, en primeiro lugar, dun financiamento europeo ad hoc e, ademais, lle permitiría beneficiarse tamén dunha maior axilidade na obtención dos permisos necesarios para a súa posta en marcha. Un proxecto que pretende desenvolver nunha comarca que ven sufrindo unha perda continuada de poboación ao longo das últimas décadas e, polo tanto, necesitada de proxectos que faciliten a fixación de poboación a través de novas oportunidades de emprego. Eu facía estes días, unha comprobación e a perda de poboación nos 5 concellos nos que se ubica esa posible mina, nos últimos 30 anos sufriu unha perda de poboación aproximadamente do 40%. Do 40%. En algúns concellos, case do 50%. E o proxecto de Doade pretende xerar nesa zona, nesa comarca, 320 postos de traballo, directos e indirectos, ademais de dinamizar económicamente unha comarca necesitada de dinamismo. A iniciativa que presentamos tan só pretende deste Parlamento de Galicia un pronunciamento favorable sobre 3 aspectos concretos nos que temos o convencemento de que calquera responsable público debería coincidir. A primeira, un recoñecemento da importancia das materias primas estratégicas no futuro da Unión Europea, de España e, por suposto, de Galicia. En segundo lugar, que a tramitación da extracción desos recursos debe darse con plenas garantías legais e medioambientais. E, por último, solicitamos, creo que tamén deberíamos coincidir nisto, que se deberían de evitar os prexuicios e respetar os traballos dos técnicos para que poidan realizar a súa labor coa tranquilidade necesaria e sen presións de ningún tipo. Son, en definitiva, pronunciamentos alonxados de posicionamentos ideolóxicos que buscan simplemente unha tramitación sosegada, garantista, baseada en informes técnicos e sen presións políticas ou sociais e máis base que o prexuicio e o descoñecemento. E compre lembrar que o proxecto non iniciou todavía a súa tramitación e que tan só conta cun permiso de investigación e que o anterior proxecto de explotación foi denegado por non cumprir os requisitos medioambientais e que este novo proxecto vai ser avaliado exactamente polos mesmos departamentos técnicos que garantiron no seu momento a imposibilidade de desenvolver esa mina por non cumplir os requisitos ambientais. As declaracións públicas que se veñen producindo nas últimas semanas o certo que non nos fan ser especialmente optimistas. Voltamos a escoitar algúns argumentos caducos que nos retrotraen a tempos moi lenxanos: saqueo, colonialismo, depredación, discursos que reforzan un victimismo no que os galegos xa non se sinten representados, porque Galicia non ten nada que ver con ese país que vostedes describen. Galicia goza do maior autogoberno da súa historia, somos unha democracia plenamente desenvolvida na que persoas e empresas só están sometidas ao imperio da lei e non á imposición ideolóxica duns poucos radicais empeñados en dicirnos como pensar, como sentir, como vivir e como gañarnos a vida. Galicia non é unha colonia, señorías, é unha comunidade autónoma madura, con institucións maduras, que aspira a decidir o seu futuro sen máis límite que a lei, contando cos recursos a financiación que en xusticia nos corresponden. Colonialismo, hai algún exemplo, non? Colonialismo o mellor é que se decida nunha reunión pechada entre goberno e un delincuente a participación, sen participación do goberno elegido polos galegos, a financiación de Galicia. Eso sí é colonialismo. Colonialismo é que o investimento industrial en Galicia se tomen as decisións en concurso do goberno galego. Colonialismo é que os criterios de acollemento de inmigrantes na nosa terra se decida nunha conversa cun prófugo en Waterloo. Colonialismo é aceptar que Galicia ten que reformar o seu estatuto para asumir as mesmas competencias de litoral que se lle regalan a Euskadi con idéntica reacción estatutaria.
Todo iso si é colonialismo, e ante esas actitudes marcadamente coloniais o Partido Popular de Galicia defendeu o interés de Galicia e outros dedicáronse a decir sí, buana. Iso sí que é colonialismo. Señorías, Galicia non é unha colonia, pero tampouco unha reserva natural na que a preservación da contorna impida calquera actividade económica. Os mesmos que hoxe vetan a actividade mineira porque non pecha o ciclo productivo son os que vetaban onte outra actividade, neste caso forestal, porque sí vetaba o ciclo productivo en Galicia. Ao final todo se reduce de sempre. Non, nada, ninguén, ningures e nunca. Nada lle vale o nacionalismo galego. Fai 10 días, escasamente 10 días, os galegos desfrutamos da Galicia alternativa soñada polos do non. 18 horas consecutivas de non a eólica, non a hidráulica, non a térmica, non o consumo de combustibles fósiles, non a todo. Esa é a Galicia que lles gusta, pero temo que esa Galicia bucólico-pastoril, sen emisións contaminantes, sen empresas depredadoras, sen industrias explotadoras, esa Galicia que tanto disfrutaron de transistor e abanico non foi do gusto dos galegos. E por iso, incluso chegaron os mesmos que defendían esa Galicia a facerse os indignados e a exixir explicacións do responsable dun apagón que afectou a toda a Península Ibérica e máis alá dos Pirineos. Non, home, non. Vostedes evidentemente pediron responsabilidades ao goberno galego, que si actuou aquí para minimizar os problemas que causou o goberno do seu partido e do que vostedes son socios. Porque o responsable dese apagón é o inquilino da Moncloa que puseron vostedes aí. Unha vez máis, sempre bravos en Madrid, verdad, sempre bravos en Galicia e sempre sumisiños, cachorros, en Madrid. Hoxe vimos aquí a pedir un pouquiño de responsabilidade. Non é moito pedir, un pouco de responsabilidade. E a ver se conseguimos algo tan simple que donde vostedes sempre dicen non, por unha vez digan un tal vez. Simplemente respeten a tramitación, deixen que os técnicos fagan o seu traballo, deixemos que se faga un análisis técnico repousado sobre a viabilidade ou non dese proxecto mineiro e tomemos as decisións legais que correspondan en función do que nos digan os técnicos e non os ideólogos do non a todo. Mais nada e moitas gracias. Como esta iniciativa tiña unha emenda por parte do Bloque Nacionalista Galego, ten agora a quenda o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Empezaba o señor Pazos, por cierto, quen hoi lleva eso, un día levo un, outro día levo outro, o mellor é que alguén non dá a talla. Empezaba o señor Pazos dicindo oposición para qué? Pois mire, vou explicar para qué, entre outras cousas, para denunciar as mentiras que aquí se din en sede parlamentaria, porque o señor presidente da Xunta acaba de decir unha mentira e das gordas, acaba de acusarnos de asinar un pacto de investidura no que non había un acordo para o financiamento. Pois mire, vou ler literalmente o punto 13, está a disposición na rede, pode darlle o tecle e buscalo aí. Di o punto 13, o Goberno adquire o compromiso de achegar o 50% que lle corresponde á AXE para o financiamento das actuacións da Lei de Dependenza. O presidente mente, o presidente de todos os galegos mentindo en sede parlamentaria. Ese é o Partido Popular en esencia pura. Bueno, polo menos temos que agradecerlle algo. Que fixo que eu onte lles denunciei. Oposición da oposición. Unha intervención para defender unha iniciativa, 8 minutos nos que só se utilizaron para atacar a oposición. Ben? Polo menos hoxe non trouxeron o dicionario. Dicionario que sacaron aquí no día dos debates máis importantes, o día do debate do Estado da Nación, e que foron replicando nas sucesivas comisións. Eu xa lo dixen na comisión sexta, tanto pasear o dicionario van a acabar vendendo enciclopedias polas portas como nos anos 80.
Bueno. Pero seguindo ca serie da minería fantástica que empezamos onte, pois as casas horas, hoxe chega un novo episodio co da man desta mina de Doade. Teño que admitir a miña sorpresa cando lín a parte resolutiva, que nunha primeira lectura pode parecer algo banal, algo manido, pero cando un o matiza, cando un o pensa un pouquiño, pon un contexto, máis despois de escoitar onte cal é ese modelo de minería fantástica do Partido Popular, esa de que Galiza é unha mina, pero sin galegas e galegos, entón é cando a cousa adquire toda a súa potencia, toda a súa carga, non? Pídenlle á Xunta que cumpla cas súas funcións, que faga algo máis, que non se pronuncie nin a favor nin en contra deste proxecto da mina de Doade. Vamos, é que o Partido Popular estálle pedindo ao Goberno da Xunta, que tamén está formado polo Partido Popular, que fagan o contrario que fixeron co proxecto de Altri, que primeiro fixeron de comerciais, levando ese proxecto ali por onde foron, e agora dedícanse a darlle unha man de pintura á chimenea e vendelo como un proxecto temático, no canto do que é. Eu non sei se cualificalo de infantilismo, de falta de ambición ou simplemente unha ocorrencia. Repasando a iniciativa, non saímos do asombro cando lle piden á Xunta que recoñeza a importancia dos minerais estratégicos, das materias fundamentais, das materias primas estratégicos. Podíamos pensar que, vindo este recoñecemento xa dado do Consello de Europa a través do Regulamento 1252 do ano 2024, pois que podía ser algo para reforzar esta idea, pero despois de atender onte ao que nos decía o señor Lorenzo nesta tribuna, o que están pedindo á Xunta que faga un seguidismo, que acompañe ao Consello de Europa e a Comisión Europea nesa nova era de rearme e militarismo, nesa nova ansia de poñer máis recursos para fabricar armas. E as armas, ata onde eu sei, non son para facer música, son para matar a persoas. E así hai que dicirlo. O BNG estará sempre contra o militarismo, por tanto, non podemos acompañalos neste baile, señor Pazos, non podemos. Se tan importantes son estes materiais críticos, estratégicos, indispensables para a transición enerxética, non creen vostedes que deberían estar baixo control público? Non creen que vostedes deberían estar afastados desas empresas que único fan a especulación, a extractivismo puro, eses fondos de inversión estranxeiros que mencionaba onte nesta tribuna? Seguindo con esas demandas que fai o PP na súa iniciativa, hai unha que non ten desperdicio. Solicitan que a Xunta tramite o proxecto de Doade, e vou ler literalmente o que pon a súa iniciativa, sen ningún menoscabo ambiental, de tal xeito que únicamente o proxecto poida ser aprobado se cumpre con toda a normativa, especialmente a medioambiental. Só faltaría. Onde se viu que a Xunta emitise unha autorización de explotación sen garantir o complemento normativo? Acaso están insinuando vostedes que se autorizan proxectos sen as máximas garantías ambientais? Pero onde se viu tal cousa? A ver, espero que faga memoria. Pois sí, viuse na mina de Feldespato de Muras, onde vostedes emitiron unha autorización de explotación por enriba dun informe negativo dun técnico da Xunta. Eses técnicos que vostedes utilizan de escudos humanos cada vez que teñen contestación social contra un proxecto. Pois vou ter que darlle a razón, señor Pazos. Sí que hai que pedirlle que a Xunta cumpla ca súa propia normativa e deixe de saturar os xulgados de traballo. E ximos ao complemento normativo, falando da mina de Doade, e usted acaba de recoñecer aquí mismo que foi un proxecto que no ano 2020 se rexeitou pola Consellería, e vostedes tiñan a potestade de non admitir este segundo proxecto, porque está recollido na Lei de Tramitación Ambiental, pero ainda así, prefieren facer o mismo que fixeron ca mina de Touro. A promotora fai un restyling, a promotora o pinta o de verde, cambia o tamaño, e vostedes trágana. E así temos un novo Touro ahora mesmo en Ourense, pero acompañado, eso sí, dunha campaña publicitaria sen precedentes, porque non me digan que non é curioso, a mesma semana que o Partido Popular trae esta iniciativa a pleno, ver, sobre todo a prensa local da provincia de Ourense, ateigada de especiais onde se explican todas as bondades desta mina de litio. Non creo nas casualidades e esta non vai ser unha delas tampouco. Deberían ter vostedes en conta que nese ano 2020 a tramitación cesou, o proxecto non foi adiante
por un informe, principalmente por un informe da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil relativo á contaminación das augas superficiais e soterradas. Pero había máis informes que poñían en dúbida a viabilidade ambiental deste proxecto. Sin ir máis lonxe, había un informe do Instituto Geológico e Minero de España que dicía e alertaba sobre a posibilidade da formación de augas ácidas de mina e a súa subsidencia pola proximidade de núcleos habitados. E tamén había un informe, e isto xa hai que facer un poquinho máis de historia, porque este proxecto non ven da hora, do ano 2013, de Solid Mines Spain, que era o anterior titular dos dereitos mineiros, cando entregaron a documentación á Xunta, había un technical report que falaba da presencia de materiais radioactivos entre os extraídos. A Xunta Cauta pideu un informe á Sociedade Galega de Historia Natural que reafirmou a cautela porque podía haber presencias na tantalita, casiterita, de torio e outros materiais radioactivos. É dicir, que indicios hai para pensar que temos que actuar con cautela e non traer a un Parlamento unha iniciativa que pide que se faga a mina a toda costa, porque realmente é o que vostedes están pedindo. Nós presentamos unha emenda a esta iniciativa, unha emenda que vai no senso dunha das cousas que acaba de dicir o presidente da Xunta neste Parlamento. Acaba de dicir o presidente da Xunta que o emprego potente non sai debaixo das pedras. Nada máis ha caído falando de minas. E que o emprego potente sae das empresas grandes. Pois nós o que pedimos nesa demanda é unha empresa grande. O mesmo que lles dixo a nosa portavoz nacional o día do debate da Estado da Nación, que se peche o ciclo do litio en Ourense. Porque é curioso que unha empresa que vai a explotar a mina de Doade, que ten a súa sede en Zaragoza, e fai escasamente un mes se anuncia a creación dunha fábrica de baterías de litio para vehículos eléctricos en Zaragoza. É dicir, extractivismo en Galiza, emprego de calidade en Zaragoza. Ese é o modelo da minería do Partido Popular. Pero os do non somos nós. Ten que ir rematando. Nós somos os do non. Remato, señora presidenta. Non creo que teñan vostedes problema de aceptar a emenda que lles presentamos, porque fai escasamente unha semana na Deputación de Ourense presentouse unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego que foi apoiada polo Partido Popular, polo Partido Socialista e por Democracia Ourensana. Así que non creo que teñan problemas en aceptala e a ver se con esta emenda os galeguizamos un pouquiño e deixen de ser vostedes o comando norte da Rúa Génova. Nada máis e moitas gracias. Do Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidenta. Bos días. Bueno, falamos agora mesmo de Doade, un lugar da provincia de Ourense, da comarca, bueno, é unha zona limítrofe realmente, en realidade, coa provincia de Pontevedra, non? A comarca chamase tradicionalmente Terra de Montes, moi perto de Soutelo de Montes, moi perto de Cerdeda, e chamase Terra de Montes, pois, precisamente porque o que hai ali fundamentalmente son montes, non? É un lugar moi frío no inverno e onde tradicionalmente a única actividade económica que había era prácticamente o pastoreo e a xente viuse obrigada a emigrar. Esa é unha zona de migrantes que, como todos vostedes saben, que emigraron fundamentalmente a México e a Panamá. Precisamente o presidente de Panamá ten as súas orixens familiares nesa zona da que estamos falando, nun pobo que se chama Ricobanca, do concello de Bellariz, no entorno precisamente do que está falando. Despois hai moitísima xente que está emigrada en México, son habitualmente propietarios de grandes empresas, están entre os millonarios máis importantes do mundo, aparecen no Forbes, os famosos Vázquez Raña e outros son desa zona.
esa é unha zona pois, que, como digo, pois, viuse obrigada a emigrar a maior parte da xente, e a xente que foi quedando aí, pois tamén, como dixo o portavoz do Partido Popular, non ten moita alternativa de encontrar traballo e desarrollar a súa vida nese entorno, quitando os que volven xubilados e que poden vivir da súa pensión ou dos seus aforros e, como digo, habitualmente emigrantes neses países sudamericanos. Eu vou decir cual sería a miña visión idealizada do que podría pasar en torno a esta mina. O ideal sería que esta mina pois, non tuvese ningún impacto ambiental, iso sería o ideal. O ideal sería que xenerase moitos postos de traballo que permitiran asentarse poboación e a vivir dignamente nesa zona. E o ideal sería tamén que se cerrase o ciclo productivo nesa zona que non fose o que adoita chamarse unha empresa de enclave, meramente extractiva para completar os procesos productivos noutro lado. Eso sería o ideal. Pero claro, ora pois vamos a ir baixando pouco a pouco a realidade. Onte falábamos do tema do lobo, que é un tema, digamos, desde o punto de vista formal moi parecido, o sea, a contradición que pode haber entre dous intereses distintos, o interés das persoas a poder vivir, a poder desarrollar unha actividade económica, e o interés da preservación pois, do medio ambiente e da biodiversidade, non? Nese sentido, pois, estamos nunha situación similar, non? É fundamental, primeiro, pois, para a xente da zona que teña onde vivir, que teña onde traballar, e é fundamental para a humanidade en xeral, pois, dispoñer das materias estratégicas que están facendo falta, entre elas concretamente o litio, pois pode ser enrolo das tecnoloxías, etcétera, etcétera. Aquí apróbanse moitas veces iniciativas según as cuales pois, se aplicarán as novas tecnologías á mellora da calidade de vida en todos os sectores, na educación, na sanidade, con novas aplicacións informáticas que permitan unha xestión máis eficaz dos recursos públicos, inteligencia artificial, etcétera, etcétera, e olvidámonos de que para toda esa lógica fai falta unha física, o sea, unhos produtos materias primas naturais que permitan a construción pois, dos teléfonos móviles, das baterías, etcétera, dos sistemas digitais que controlan hoxe en día todo, como se viu o outro día cando tuvemos o apagón, fomos conscientes da dependencia que temos pois de todo eso. De repente vímonos sin posibilidade de WhatsApp, sin posibilidade de falar por teléfono, eu tuve a impresión de ser un protozoo, non? De repente a cohesión social desaparece e cada un de nós está aislado, sin poder chamar, sin poder falar, sin poder saber como están os seus seres queridos nese momento, e nese momento digámonos todos e somos todos como amebas. Imaginemos que eso se prolongase no tempo e non sería difícil imaginar o que pode terminar pasando. Bueno, pois para todo eso, evidentemente, para evitar todo eso, pois requiérense, hoxe en día, digo hoxe en día porque o mellor no pasado non facían falta, pero hoxe en día pois, dependemos desas materias estratégicas. E falando concretamente xa desa mina, dice, por exemplo, no punto terceiro algo que tamén xa se fixo constar, non posicionarse a favor ou en contra do proxecto desta mina. Tamén me chamou a atención porque, claro, no caso de Altri, por exemplo, houve un posicionamento claro a favor antes de que houbera, por parte do Partido Popular, antes de que houbera informes técnicos. Entonces, bueno, pero despois tamén dixo o señor Pazos Couñago que este proxecto conta co beneplácito dos alcaldes, da xente. Bueno, a ver, como era o tema? Non posicionarse mentre non haxa informes de impacto ambiental, ou xa que se está contando con beneplácito. Eu, por exemplo, non me consta, por exemplo, ningún posicionamento nin a favor nin en contra por parte do alcalde de Beariz, que ademais é un histórico do Partido Popular que gana por maioría absolutísima desde fai moitos mandatos. Non me consta nin por prensa, nin mesmo en conversacións privadas que se me fixeron comunicar, non? Entonces, bueno, non é que conte co beneplácito. Imagino que, lóxicamente, aí na parte do ADE hai dous intereses tamén entre os veciños contradictorios. O outro día salía na prensa que os emigrantes en México se manifestaban en contra.
Había un colectivo de empresarios en México que se manifestaban en contra. Claro, outra xente coa que tuven contacto, habitantes desa zona, me dixeron, claro, eses veñen aquí de vacacións, teñen os seus negocios na cidade máis contaminada do mundo, que é México Distrito Federal, e logo veñen aquí de vacacións e queren encontrarse cun lugar paradisíaco da súa infancia ou da infancia dos seus avós. Eu querría pensar que sería o contrario. Eu querría pensar que eses empresarios, por amor á súa terra, puderan vir, eso é decisión deles, lóxicamente, constituir empresas que cerraran o ciclo productivo, como se dixo antes. Eses empresarios desa zona que son tan millonarios en México e en Panamá, unha idea, xa que o señor Rueda tamén está atraendo talento e atraendo empresarios, a ver se pode convencer a algúns deles para que en vez de ter que irse a Zaragoza, pois se podan implementar na zona empresas que podan completar o ciclo productivo desa mina, caso de que teña lugar finalmente a súa instalación solventando os problemas de impacto ambiental. Eu, cando tamén se me dixo da mina ali, quedeime un pouco pensando, porque ese proceso, o proceso de extracción de litio, como saben, entre outras moitas cousas, consume moita auga. Bueno, os procesos basados na extracción en montaña, non? Porque despois hai outros procesos de salinas que non teñen nada que ver, pero os procesos de extracción do litio mecánicos, de trituración de rocas, precisan de moita auga. E aí a verdade é que eu empecé a pensar onde había moita auga por aí, porque aí hai uns pouco máis que regatos, que hai dúas concas fundamentales en unha zona na que nos encontremos, a conca do Lérez e a conca final do Miño, que pasando pois por Avia, por o río Avia e outros, pois vai ao Miño, non? E a verdade é que non sei se hai agua suficiente e o comportamento dos acuíferos é o axeitado. Ao mellor esa é a razón pola que se rexeitou a primeira vez que se plantexou ese problema. Quero dicir que me quedei un pouco pensando. Ten que ir rematando, señor Ojea. Bueno, pois solamente unha cuestión moi curiosa. Cando se falou das armas, acordeime, se vostedes leen a Metamorfosis de Ovidio, que é un libro bastante antigo, nas primeiras páxinas, na primeira ou na segunda, Ovidio critica que o ser humano empece a excavar na madre terra, en Gea, que empeza a excavar e a extraer materiais para fabricar armas. Isto xa está na Metamorfosis de Ovidio. É curiosísimo, podeno comprobar. Parece que tantos miles de anos despois seguimos un pouco loitando contra esas contradicións. En principio anuncio a nosa abstención, pois precisamente porque podemos encontrar argumentos tanto a favor como en contra, dependendo, pois finalmente, de como se evalúe o impacto ambiental. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señor Pazos, o noso voceiro, José Ramón Gómez Besteiro, non está ausente. Está facendo política dende oposición, evidentemente, da útil, escoitando os galegos e as galegas e, sobre todo, escoitando o que lle interesa a xente o día a día. Nos pensamos que non está facendo o mesmo o señor Rueda, que é un mandadiño do señor Feijóo, que mandou votar mañá no Congreso dos Diputados en contra do plan de rescate de 14.000 millóns de euros nas empresas españolas e galegas afectadas pola política arancenaria de Trump. Ese mismo Feijóo que desacreditou o señor Rueda, que alabou hoxe aquí, non o tema da coordinación, co tema do apagamento e a coordinación coa delegación do delegado de goberno, e visitou o 112 en Galicia, desacreditou, por tanto, ese señor Rueda, volando desde Valencia, que o mismo señor Feijóo, que mantén o señor Mazón, que ese sí estivo ausente na peor traxedia que vivimos este país, con máis de 200 mortos na historia de España. Ese mesmo Feijóo, se querer, falemos tamén de corrupción,
falemos de corrupción, se quere, porque o Partido Popular é o primeiro e único partido na historia da democracia condenado por corrupción, financiación ilegal. Cando, por certo, quen estaba de tesoreiro? Pablo Crespo, cando era Alianza Popular en Galicia, financiación ilegal en toda a historia da democracia dun partido político. Ese mesmo Feijóo que, por certo, neses tempos navegaba con narcotraficantes aquí en Galicia. Dito isto, vamos a falar das minas. Vamos a falar das minas, que é o que nos ocupa hoxe aquí. Levamos dicindo de moito tempo nesta legislatura, dende o inicio, como parte do noso proxecto de oposición útil e construtiva, o mellor a que non lle gusta a democracia, non? Ao señor Paz, non o sei, é que temos ambición de país e ambición de gobernar, que todo proxecto industrial, mineiro, eólico que se queira implementar no noso país ten que cumplir os 3 requisitos: a sustentabilidade ambiental, a económica e tamén social, porque estes proxectos teñen impacto no territorio. Evidentemente que o goberno galego é opaco e moi pouco transparente no sector mineiro é un feito evidente, pero tamén dixemos moitas veces que nós, o Partido Socialista, temos unha liña vermella que non podemos pasar, evidentemente, que é que se inadmita un proxecto mineiro sin avaliación e sen tramitación. Para nós exixiremos e vixiaremos o cumprimento riguroso dos requisitos legais e medioambientais de solvencia técnica e económica, evidentemente, de calquer proxecto mineiro, eólico ou industrial que se queira implementar no noso país. Para nós, o límite legal sempre vai a ser un límite positivo e negativo cumprimento do sistema legal. Dito cal, o goberno galego, como sempre, non fixo os deberes. Non ten un plan sectorial territorial mineiro, a lei de Dominga, Lei de Ordenación Minería de Galicia de 2008, sino non hai unha planificación e, como tampouco hai no sector eólico, no desenvolvemento das renovables, e, para o señor Rueda, estratégico unha macrocelulosa no corazón deste país. Por tanto, os deberes en facer, a casa sen barrer, en materia de planificación mineira. Evidentemente, en Galicia, a minería estratégica é estratégica a minería, como tamén o é para Europa, como se recolle no novo regulamento de materias críticas, para gañar precisamente, por eso se fai, a autonomía tecnolóxica frente aos terceiros países dos Estados membros. Facilitar, por tanto, tamén esa transición ecolóxica. E, señor Pazos, tamén falaba o señor Golpe, cumpríronse esos requisitos medioambientais dos que se falan e que se piden na parte resolutiva da preposición en moitos dos proxectos mineiros en este país? Eu penso que non. Voulle poñer os exemplos. Mina de Cobre, Pino, Touro, hai pouco máis de 3 semanas, o 31 de marzo de 2025, a Fiscalía, logo dunha instrución de 6 anos, pedía a imposición de penas de cárceles e inhabilitación para o exercicio de calquera actividade extractiva mineira aos propietarios das concesións mineiras Pino, Touro. Voulle ler o que di o auto da Fiscalía. Non tomaron ningunha medida correctora que evitara os lixiviados de extrema acidez e altos contidos de metais pesados extremadamente contaminantes e con risco certo para a saúde das persoas. Delito penal, medioambiental, con risco para a saúde das persoas. Mina de Coltán, en Penouta, Ourense. Fallou tamén en Penouta, é dicir, de xisilo vixiancia da Autoridade Mineira Galega. Que pasou aquí? Autorizouse incluso en cota cero Natura e cunha zona de protección CEPA unha diapositiva anulada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pero non queda no contencioso. Tamén se abriron fai 6 meses dilixencias penais de instrución por delito medioambiental agravado na mina de Penouta. E mentres, 129 familias de Viana do Bolo quedaron sen traballo e a Xunta mirando para outro lado. Podemos seguir se quere, señor Pazos. Podemos seguir, Sanfins, Corcoesto. Eu pregúntome, coñecendo todos estes antecedentes, en pleno século XXI,
Podémonos fiar de que o goberno galego ten un modelo de minería sostible para este país? Eu penso que non. Pero falemos de Doade e do litio. É certo que o pasado 25 de marzo a Comisión confirmou que a mina de Doade era estratégica. É importante tamén poñer de manifesto que non se implica a autorización, evidentemente, da explotación, aceleración dos plazos e que teñen acceso a subvencións públicas. O litio, evidentemente, para os socialistas é un material estratégico. Por que? Todos levamos no noso peto os móviles, os portátiles e, por tanto, é un elemento tamén imprescindible para a transición ecolóxica polo tema das baterías ou almacenamento. É verdad que doado aquí en Galicia, non? No primeiro mundo, ter móviles, portátiles, falar das bondades da fotovoltaica, dos coches eléctricos, do cambio climático, mentre outros países, China, Chile, Bolivia, nos suministran ese litio. É verdad que para nós non é coherente de forma anticipada levarse, colocarse detrás da pancarta, mentre aquí temos móviles e temos aparatos electrónicos e, sobre todo, se pide autonomía e soberanía para o noso país. Para nós é incoherente, señor Pazos. Certo é que a proba de que o sistema funcionou é que no primeiro proxecto da mina de Doade tiñamos unha día negativa. Pero por que, señor Pazos? Pola dilixencia da Xunta de Galicia? Pola vixiancia da Xunta de Galicia? Non. Por un informe negativo da Confederación Hidrográfica Miño-Sil e a raíz deso a Xunta de Galicia emite unha día negativa. Por tanto, para nós é básico ese novo proxecto que ahora se presenta declarado estratégico pola Unión Europea que se tramite, porque para nós o litio é estratégico. A celulosa, macrocelulosa, non é estratégico. Por tanto, o debate non é industria sí, industria non, sino que industria é que minas queremos para o noso país. Por tanto, exixiremos o cumprimento estrito da legislación sobre xestión de residuos de actividades extractivas, así como de protección e rehabilitación do espazo afectado por actividades mineiras. Equilibrio, mesura, rigurosidade, menos teatro e non tanta demagoxia. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Iglesias. Turno de peche, señor Pazos. Moitas gracias, presidenta. Señor Golpe, no primeiro pacto que asinaron vostedes tiñan un compromiso para que se pagara o 50% da dependencia nos primeiros 4 anos. E despois de 4 anos tomándolle o pelo, vostedes meteron no segundo pacto simplemente un compromiso xeral sin estar sometido nin a plazos nin reclamar a débeda. Efectivamente, niso ten razón, alguén non está á altura. Son vostedes, señor Golpe. Son vostedes. Mire, escoitei hoxe algunhas cousas moi interesantes, a verdade que moi interesantes. Vou facerlle primeiro unhas aclaracións a señora Iglesias. Señora Iglesias, eu alégrome que o señor Besteiro este facendo política. Eu pensei que os galegos o lexirán para facer parlamentarismo, pero debe ser un erro meu, non? Está para pasearse por aí e facer escoita. En todo caso, si aclararlle algunha cousa. Mira, a peor trexaida que viviu este país últimamente foi unha pandemia, na que obtivemos as peores cifras da nosa contorna en mortes, en contaxios de profesionais, en fin, un largo etcétera que a vostedes non se impide todavía sacar peito. Así que están vostedes para falar de exixencia de responsabilidades. Tápese un pouco, fágame o favor. E outra aclaración que lle fago. Hai que ser moi atrevida para vir a falar de corrupción o día seguinte de que lle impute un xuiz o delegado en Madrid, o delegado do goberno en Madrid. Pero tamén lle aclaro unha cousa. O primeiro partido condenado por corrupción neste país foi aquel co que vostedes están chegando a acordos en Waterloo. Ese foi o primeiro. Sí,
Ese foi o primeiro. Tanto foi o primeiro que tuvo ata que cambiar de nome. Non sei se o recorda. En todo caso, vou explicar a diferencia. Nós, efectivamente, sufrimos a lacra da corrupción, como vostedes, exactamente igual, pero hai unha diferencia. Cando nos a sufrimos, o que fixemos foi legislar para que se poidera perseguir. Cando sufren vostedes, o que fan é legislar para amnistiar os corruptos. E esa é unha gran diferencia, señora Iglesias, unha gran diferencia. Mire, xa vexo que os do non siguen donde sempre, donde o non é facendo un pouco de, bueno, pois do que fan sempre, non? Desa demagoxia que tanto lles gusta. Señor Golpe, están ustedes contra o militarismo. Bueno, como estuveron antes contra tantas industrias, eu supoño que en breve veremos a señora Pontón facéndose a foto, pois, non sei, en algunha das... Sabe que somos a cuarta economía con máis peso na industria da defensa en España, non sei se o sabe, non? Pero supoño que irá a Eurovesa a facerse a foto, como fixo antes, pois non sei, con outras empresas, ou irá a Navantia a decirlles que está moi ben que se vayan á rúa porque vostedes están en contra da industria relacionada coa defensa. Bueno, son cousas que fan, como están en contra da iniciativa privada, están en contra de casi todo. En todo caso, hai unha cousa que sí me gustaría, é dicir, vivimos nun contexto europeo, en un contexto internacional. As empresas non se lles pode obligar a facer o que vostede pide, simplemente porque non está na lei que aprobaron vostedes, por certo, non sei se se acorda, pero non poden facer esas exigencias que solicitan vostedes na súa emenda. Pero hai que ter un pouco de amplitude de miras, home, hai que ser un pouco serio. Eu creo que coñece vostede Stellantis, sabe que usan bastante metal, igual pensa que se extrae todo en Galicia, igual pensa que a bauxita da Alcoa é extraída en Galicia e non en Guinea Conakry, en Brasil e demais. Entonces, hai que ser un pouco serio. É dicir, nós o que estamos facendo e o que temos que garantir é que se poden extraer minerais de Galicia cumplindo toda a legalidade, pero non decidindo que fan outros cos seus investimentos privados. En todo caso, eu creo que en algún momento deberían de vostedes achegarse tal vez á Escola de Minería de Vigo e decirlle a eses máis de 500 alumnos que están cursando estudios alí que se goberna o BNG pois van a ter que salir de Galicia porque vostedes simplemente están en contra de todo. Vostedes, a única industria que lles interesa a Galicia é a que está pechada. Ote queixábanse por unha chimenea. Eso sí, reclaman que se manteñan as chimeneas das Pontes, as chimeneas do Barbanza, a chimenea de Redondela, hasta a chimenea dunha mina. O único requisito para que o BNG lle guste unha chimenea é que non xere ningún só posto de traballo. Afortunadamente, os galegos estamos noutra cousa e vamos seguir facendo as tramitacións que corresponden. Unha vez máis, sen vostede. Moitas gracias. Continuamos coas proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona María Monserrat Prado Cores e dona Iria Taibo Corsanego sobre as bases que deben constituir a postura da Xunta de Galicia ante a actual política exterior de Estados Unidos e o incremento do gasto militar na Unión Europea. A esta proposición non de lei non se presentaron emendas e para a súa formulación ten a palabra a señora Prado. Grazas, presidenta. Moi bo día. Infelizmente, este luns, Netanyahu, o infame presidente de Israel, abandonou definitivamente a pouca máscara que lle quedaba e anunciou o que deu en chamar a Operación Carros de Gedeón. En Gaza confirmou que a franxa de Gaza estará ocupada permanentemente e a poboación será eufemísticamente realoxada para a súa propia protección. Anunciou que leva o criminal Estado de Israel tentando desde hai case 80 anos a expansión territorial de Israel e a aniquilación do pobo palestino da súa propia terra. Unha expulsión masiva ou que é o mesmo unha limpeza étnica, un xenocidio. E ademais non se cortou en facelo con arrogancia. Gravou un vídeo bebendo unha tónica anunciando o exterminio do pobo palestino, propio dos máis altos criminais que deu a historia, non?
Señorías, calquera persoa decente debería non esquecerse do horror que vive o pobo palestino, independentemente da súa afiliación política, afinidade ideolóxica, filosófica ou religiosa. Porque ninguna persoa decente pode manterse indiferente diante de máis de 61.000 palestinos asesinados, 17.500 crianzas, unha de cada 3 persoas asesinadas son crianzas, co cal pon en evidencia que se trata dun auténtico xenocidio, nunca tal acontecera nun escenario de guerra. 173 xornalistas e comunicadores, 120 académicos, máis de 326 persoas de persoal sanitario, 224 traballadores humanitarios, máis de 100.000 feridos e feridas, dos cales 8.500 son bebés, co récord dramático de máis de 1.000 amputacións en nenos e nenas, 14.000 persoas desaparecidas, a maioría enterradas entre cascallos dos que non puderon ser rescatados, desprazamento de case 2 millóns de palestinos, case o 75% da poboación, 85 toneladas de bombas deitadas sobre a franxa de Gaza, moitas delas prohibidas, como o fósforo branco, moito máis do que se usou na Segunda Guerra Mundial, e desde o 2 de marzo está a impoñer un bloqueo total, impedindo a entrada de auga potable, alimentos, medicamentos, combustible ou outros suministros vitais. Que non queira velo, pois será que ten os ollos pechados, pero Gaza está convertida nun campo de concentración e exterminio televisado, onde someten a fame, a enfermedades, a miseria e bombardean a máis de 2 millóns de persoas, ao que hai que engadir o sufrimento de toda Cisjordania, onde, por certo, non está jamás. E a pregunta é como podemos permitir que acontece este tipo de barbarie sin estremecernos, sen necesitar berrar que este xenocidio se pare xa, diante do sufrimento indescritible de todo o pobo palestino. Mas hai unha constatación, e é que Netanyahu non actúa só, sino baixo a protección de Estados Unidos e coa complicidade da Unión Europea. A barbarie de Israel que está cometendo en Palestina forma parte dunha guerra xeopolítica do imperialismo comandado polos Estados Unidos. É esencial como plataforma militar para garantir o control de importantes bolsas de gas e petróleo na zona, incluindo os mares e estreitos que permiten o transporte máis económico destas fontes de enerxía. E o imperialismo americano é algo que non é recente, nin comezou o 20 de xaneiro coa toma de posesión de Trump, inda que parece que hai quen de repente se dou conta que existe un imperialismo voraz que impón as súas normas, mas non, o imperialismo americano non empezou o 20 de xaneiro coa toma de posesión de Trump. Infelizmente, pois leva séculos actuando décadas de relacións económicas desiguais, de rapiña de materias primas, de fomento de golpes de Estado, de dictaduras, de intervencións militares que deixaron morte, destrucción por toda parte, sempre ao servizo dos intereses do gran capital estadounidense e das súas élites. Por lo tanto, non me falta ir moi atrás, pero podemos falar das armas de destrucción masiva de Bush e a destrucción do Irak, do Premio Nobel da Paz Barack Obama, que mantivo contra o seu propio compromiso a guerra de Afganistán, destruiu o estado máis próspero de África, que era Libia, convertido nun estado fallido, onde volve a practicarse a esclavitude sin que a comunidade internacional diga absolutamente nada, nin interveña por cuestións humanitarias. Iniciou a intervención militar en Siria, que agora vemos como os yihadistas tomaron o poder, ou abandonou Afganistán na situación tremenda na que deixou a súa poboación. Pero podemos falar de Biden, que seguiu alentando a escalada belicista, arrastrou a Unión Europea sempre tan sumisa e servil aos intereses do imperialismo, a tomar decisións que prexudicaron a propia poboación da Unión Europea, os propios galegos e galegas, permitindo o aumento de enerxía, dos bens dos consumos, cunha escalada de prezos inaceptável que está sumindo na pobreza a millóns de europeos
entre os que está tamén a poboación do noso país. Trump é apenas a nova cara dese vello imperialismo. Agora, eso sí, a cara descoberta é desacomplexadamente insultante, non? Que en lugar de justificar todas estas inxerencias que describín antes por razóns humanitarias, por levar a democracia, por preservar a poboación, agora digo a cara descoberta é para apoderarse dos recursos e das zonas xeoestratégicas para bon e servizo do imperialismo americano, pura e llanamente, como levan facendo sempre, Estamos nun momento convulso, un imperio decadente que tenta frear o declive e manter a toda costa unha hexemonía que está a perder frente ao avance dun mundo multipolar, onde hai moitos países que están a artellar unhas relacións internacionais basadas no diálogo e na multipolaridade, na vez do ordenamento dos Estados Unidos, e evidentemente Trump non é unha adalid da democracia, nin da paz, moitísimo menos. E as mudanzas que está a impulsar coa Unión Europea e con Rusia teñen como objetivo centrar os esforzos no Indo-Pacífico, porque o seu objetivo é China, é o competidor que lidera ese mundo multipolar e que os Estados Unidos quere parar a toda costa. Por lo tanto, trátase dunha recomposición desa estrategia imperialista. E vemos como diante desta estrategia do imperialismo de Estados Unidos, a Unión Europea sigue como sempre fixo, asumindo esta estrategia, asumindo o militarismo, impulsando o aumento do orzamento en armamento, someténdose a exigencia dos Estados Unidos de que se aumente o gasto militar e, polo tanto, alimentar o complexo militar industrial americano. E frente a isto, o BNG teno moi claro, non defende non continuar coa estrelada belicista, apostar pola desescalada e o desarmamento a nivel mundial, pola disolución da OTAN ou pola saída do Estado español da mesma, porque nunca foi unha organización defensiva, como nos pretende facer creer, senón que sempre foi unha organización de ataque e de agresión. Pedimos nesta iniciativa que hoxe traemos aquí rematar coa hipocresía da Unión Europea, que exixeu recortes e non poder recorrer á débeda para manter servizos públicos nin a calidade de vida da poboación, e agora a bandeira que se poida recurrir á débeda para aumentar o gasto militar, pura hipocresía ao servizo dos poderosos. Demandamos que todo o recurso económico que se destina a máis armamento será detraído das políticas sociais ou dos investimentos sociais, porque os cartos non son finitos. Se se dedica recursos a armas, evidentemente hai que sacalos do outro lado ou hai que facelos vía débeda, e a débeda hai que pagala, ademais, a uns xuros brutais á banca privada que é quen toma estas decisións. Declamamos que en lugar de programas de rearme e fondos de guerra de 800.000 millóns se destina a servizos públicos de calidade, atención sanitaria e non á guerra, porque volvemos a decir que se hai que escoller entre libros e bombas, o BNG escolle libros, entre hospitais e míseis escollemos hospitais, entre políticas de vivenda, de protección de clase traballadora e tanques escollemos as políticas de promoción da poboación. E demandamos que fronte á ofensiva inxerencista dos Estados Unidos, aranceis incluídos, a Unión Europea e o Estado español manteñen unha posición de firmeza e de independencia de criterio. E demandamos pasar das palabras ocas aos feitos en defensa do pobo palestino, condenar o terrorismo de Estado de Israel e parar a limpieza étnica en Palestina. Estas son as demandas, creemos que moi aceptables e asumibles que hoxe traemos aquí, e agardamos que os outros forzas políticas presentes na Cámara teñan a sensibilidade de apoialas. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro.
Grazas, presidente. Bo día. Antes un inciso, señor Pazos, os vos datos da pandemia de España só foron ensombrecidos polos malos datos da Comunidade de Madrid, por certo, xestionada por quen está ao mando do Partido Popular neste momento. E volvendo ao tema que nos toca agora, señora Pazos, nos compartimos totalmente a condena ao xenocidio que está levando Israel en Palestina, pero a verdade é que o texto que vostedes presentan é unha narrativa de ficción. Non poden vostedes terxiversar máis a realidade. O nacionalismo ás veces tamén gusta lle reescribir a historia, non só as colegas que están á dereita do señor Pazos, non? E a verdade é que digo que é falso porque vostedes din, por exemplo, que a Unión Europea non fixo nada ante as amenazas de Trump a Groenlandia, cando o comisario europeo de Defensa foi claro. Cando o comisario europeo de Defensa dixo estamos dispuestos a defender a nuestro Estado miembro, Dinamarca, por certo, membro tamén da OTAN. E por que é incomprensible que vostedes a estas alturas condenen as accións impostas a Europa de Europa a Rusia por a invasión de Ucraína? Onde está a invasión de Ucraína ausente neste relato? Ver para creer? Non, pois ainda é peor, porque botan vostedes a culpa da invasión de Ucraína a Barack Obama. E que de verdade, señora Pazos, señora Prado, perdón, xa me confundo. Miren, eu estaba a ler o texto desta iniciativa e a verdade non podía evitar que me viñera a cabeza así unha imaxe. A imaxe do próximo venres, 9 de maio, a Praza Roja de Moscú, o señor Putin, a súa dereita, o señor Xi Jinping, e a súa esquerda vostede, Montse Prado, como representante do BNG, celebrando o Día da Victoria, desfilando delante as tropas. De verdade que estes dous son os seus socios. As ameazas neoimperialistas proveñen dun lado, de Donald Trump, claramente, pero tamén do outro, de China e de Rusia. E nos parécenos increíble por iso, esa vara de medir que ás veces ten o BNG tan flexible. E digo flexible porque non condenan vostedes xa non só a invasión de Rusia, senón tamén as ameazas ao colectivo LGTB que se producen neste país, ou a vulneración de dereitos que se están a producir noutros países, por exemplo, como Nicaragua. Para nós, os socialistas, as vulneracións de dereitos humanos son sempre proveñan do país que proveñan, porque defendemos a orde internacional, o dereito internacional e a orde basada en reglas. E para iso non se pode negar que a Unión Europea xoga un papel fundamental. É a forza pacifista e de progreso no orden internacional e así o temos demostrado estes últimos 70 anos, porque non sexamos incrédulos. A paz non está garantida e desmontar a orde e o equilibrio internacional pode ser cuestión de decretos dictados dende a Casa Blanca durante 55 días, que foi o que tardou Hitler en desmontar a República de Weimar. E por menos compromisos, menos pensamentos piadosos e máis sentido da realidade e compromiso, por favor, e non sexamos incrédulos, pero tampouco esquezamos a historia. Vou lembrar aquí, recordando a historia, a un político griego chamado Demóstenes, que por certo era un pacifista e defensor dos dereitos humanos, e díxolle a Atenas, advertiulles que os espartanos ian atacar e invadir Atenas, e os atenienses incrédulos seguiron filosofando. E que pasou, señora Prado? Pois que os espartanos invadiron Atenas e os atenienses perderon a liberdade. A liberdade da que levamos 70 anos gozando os europeos. E vostedes son conscientes do que acontecería se Rusia puxera en Kiev ese goberno títere que ten en Bielorrusia? Pois voullo dicir que teríamos as tropas rusas na fronteira de Polonia e teríamos a Rusia controlando o 40% do cereal internacional. E que sería o seguinte neste neoimperialismo ruso? Pois nós queremos que Ucraína debe ser protexida pola Unión Europea, que só a Unión Europea garantizará a paz nese país e que non se pode contar cunha solución de paz sen contar ni con os europeos ni con ese país. E nós queremos tamén creemos que temos que reaccionar ante as tendencias neoimperialistas de Trump, ante esas ameazas tanto territoriais como comerciais, que ao final todos imos a ir perdendo, non? Pero para iso temos que reaccionar xuntos, porque xuntos temos que defender os dereitos humanos a base de garantir a paz, a justicia e a democracia, pero non a base de poñer a outra meixela, senón que temos que estar alerta e temos que cumprir como España os compromisos europeos, e esos pasan por o incremento do 1,4 ao 2%, o compromiso de seguridade, porque como dixo onte Antón Costas, a seguridade é un concepto amplo, a seguridade é un concepto que implica defensa, seguridade sanitaria, seguridade alimentaria tamén, e non creo que Antón Costas sea sospeitoso de ser belicista.
Creo que é importante que delimitemos a nosa postura en relación a isto para que logo non se chegue a tergiversar tampouco en redes sociales, e dende o PSDG apoiamos os 3 primeiros puntos en fisuras. O primeiro e o segundo porque rexeitamos o afán neoimperialista de Donald Trump e as súas amenazas contra a autonomía territorial de determinados países. Falaba vostede do Groenlandia, a visita de Banfi a este territorio outro día semellaba como a película O Padrino, no? Cando entraba nas tendas a mafia dicía veño a controlar a súa seguridade. Pois non, Europa ten que garantir a seguridade de Dinamarca como membro da Unión Europea e tamén como membro da OTAN. E tamén, por certo, o que dicía en relación a este Putin, que dicía que, bueno, a invasión ou a adhesión, mellor dito, de Groenlandia por Estados Unidos tería base histórica internacional, pero tamén de Islandia, xa estamos incrementando territorios, non nese reparto de cromos que pretenden facer. Nos condenamos a parte todos os traslados tamén de presos de forma de unha clara vulneración dos dereitos humanos a Bukele ou a expansión que pretende facer tamén as ameazas a Canadá ou a Canadá ou a Canal de Panamá. O punto 3. Como xa dixo o ministro Álvarez, o presidente Sánchez e nosos socialistas ratificamos, non só apoiamos a autonomía da Corte Penal Internacional e de todos os organismos do Concello da ONU, senón tamén aplaudimos a labor que está a facer a UNRWA, senón que defendemos tamén unha política internacional baseada nos dereitos humanos. Por iso, recoñecemos e denunciamos a violación sistemática do dereito internacional que está a facer o goberno de Israel, que leva máis de 50.000 mortos asasinados, mellor dito, en Palestina. Rexeitamos tamén a proposta de Trump para este territorio porque entendemos que intentar trasladar ou desprazar a poboación de gazatís da súa terra é facer unha limpeza étnica. E iso é, sen dúbida, un crime de guerra. Manifestando que para nós os socialistas a única solución que pode acabar unha paz estable e duradeira no Oriente Próximo é o recoñecemento dos 2 estados, dun estado palestino con fronteiras recoñecidas que conteña Gaza e Cisjordania, con capacidade para exercer as súas funcións e que dote de dignidade por fin a este pobo e, polo tanto, esa é para nós a nosa solución. Pero, en relación aos puntos 4 e 7, non os podemos apoiar, señora Prado, porque vostedes erran o tiro, porque outro día hasta lía esta iniciativa, as miñas nenas de 14 e de 11 anos, e decíanme, mamá, e perdón para as verbas, e son nin de broma, como imos, bueno, non decían nin de broma, decían outra cosa, como imos sair da OTAN, como imos illarnos como España ou como Galicia, non sei que quere vostede, como imos sair dos mecanismos de protección internacional na situación na que estamos vivindo neste momento, señora Prado, quen comparte esa postura nese momento en Galicia, en España? Mire, vou concluir dicíndolle, ese remato, que máis nos vale que non nos pase como os atenienses que nos coitaron a Demóstones. Nada máis e moitas gracias. Imos saludar aos alumnos de quinto de primaria do Centro Plurilingüe Amadeo Rodríguez de Barroso de Ourense, que visitan o Parlamento. Damos a benvida tamén aos seus profesores e aos acompañantes. E continuamos co debate. Por o Grupo Parlamentario Popular ten a palabra a señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, saúdo tamén aos alumnos. Ben, nestes momentos Galicia está paralizada. Non polo cónclave, nin está todo o mundo agardando de que cor sae o fume da chimenea da Capela Sistina. Non, están agardando minuto e resultado deste debate e desta votación que é crucial para Galicia e para o futuro do noso país. Eu agardaba, señorías, o capítulo 2 daquela serie de Nacionalismo para Dummies, pero esa serie rematou o 18 de febreiro de 2024. Esos xa foron tempos onde o UPG deixou disfrazarse ao BNG de moderado, pero unha vez que perderon as eleccións autonómicas, señorías, volveron a coller as rendas do BNG os coroneles e as coronelas da UPG. E por iso, para poder entender esta iniciativa que hoxe debatemos, o primeiro que temos que facer é ter claro ver quen é o seu autor, ou mellor dito, a súa autora, e cales son os marcos nos que se fundamenta o seu pensamento. Quen é o autor? Pois a UPG,
a forza maioritaria dentro do BNG, o tarro das esencias desta formación, é un partido que nos seus estatutos se define como comunista e seguidor dos principios ideolóxicos de Marx, Engels e Lenin. E cales son os seus marcos? Pois os propios dun partido que, como ben apuntaba un analista estes días, non pretende construir o futuro para Galicia, senón conservala como unha peza de museo embalsamada hai máis dun século. Estamos, polo tanto, ante unha iniciativa puramente ideolóxica dun partido que pretende impoñernos o relato distópico dun mundo no que aínda sigue en pé o muro de Berlín. Unha vez temos claro isto, sorprende menos que quen a defende poida falar de escalada belicista en Europa sen facer referencia ao feito que iniciou esta escalada, que é a invasión ilegal de Rusia sobre Ucraína, da que, por certo, nada se fala na iniciativa, polo que se ve a defensa inquebrantável da paz e da soberanía dos povos e a oposición ao belicismo do BNG non inclúe a Ucraína. Porque o BNG a día de hoxe segue sen condenar a invasión rusa e continúa negando a soberanía do pobo ucraíno. E hoxe van máis alá e din que en Ucraína goberna a ultradereita e os nazis campan as súas anchas. Señorías, está por escrito na súa iniciativa. E mire, señora Prado, en Ucraína tamén asasinan bebés e asasinan crianzas, señoría. E tampouco sorprende que falen da situación da Franxa de Gaza sen mencionar un dos principais actores deste conflicto, que é o grupo terrorista Hamás, que tamén decapitou bebés e tamén asasinou crianzas, señora Prado. Porque o BNG neste Parlamento se negou a condenar as accións terroristas deste grupo. Calquer día comparten tamén fotos e papeletas cos de Hamás como as que comparten a día de hoxe cos seus aliados de Bildu e do Sinn Féin, que son o brazo político dos terroristas máis letais de Europa, o IRA e ETA. Señorías, nos apoiamos o retorno do alto ao fogo en Gaza e a ampliación dos plans iniciais que inclúen a liberación de reféns, o intercambio de prisioneiros e a apertura de corredores para facilitar a entrada da axuda humanitaria e a creación dun contexto que permita a reconstrución de Gaza. Este Parlamento xa se ten pronunciado sobre iso, señora Prado. Pero o que sorprende que o BNG pretende erixirse agora como os máis críticos de Donald Trump, cando a realidade é que eles son o trampismo a galega. Porque, señorías, non hai imperialismo que agoche que o BNG, ao igual que Trump, está en contra de cuestións como as enerxías renovables ou os principios de libre comercio e libre circulación de persoas. Non hai imperialismo que agoche que o BNG, ao igual que Trump, ten unha fascinación indisimulada polos líderes autoritarios. Só hai que recordar a súa presenza en Venezuela para dar fe do pucherazo de Nicolás Maduro ou as súas mensaxes de apoio ao nicaragüense Daniel Ortega, verdad, señorías do BNG? E tampouco hai imperialismo que agoche que o BNG, ao igual que Trump, pretende a disolución da OTAN, que de feito é o que piden nesta iniciativa. Eu non falei cos meus fillos desta iniciativa, pero seguro que se lle ensinara dirían que iniciativa máis loca, mamá. Pois iso é o que pensa a xente nova. É unha iniciativa moi loca, moi random, señorías, moi random. Pero ao final todo isto se reduce a un concepto que eu sempre digo, e os dixen moitas veces, e é o BNG non pode ocultar a súa alma soviética, señorías. A mesma que aflorou hai uns días, cando se celebraba o 1 de maio, que sacaron este cartel da UPG, cando decía o seu sindicato que sen organizar e promover o conflito non hai posibilidade de avanzar nos dereitos e transformar a realidade. Pois ben, a UPG, fiel aos seus estatutos, fixo este cartel, señorías, un cartel que me recorda a outro, o mesmo cartel, que curioso, o mesmo cartel do 1 de maio de 2023 do propagandista soviético Yakov Gumenir, para conmemorar o 1 de maio. O mesmo alma soviética, señorías. Pero claro, é que a UPG, fiel aos seus estatutos, xa no artigo 3 din que son
fieles e veneran os principios ideolóxicos de Marx, Engels e Lenin. Hai que lembrar quen é Lenin, señorías. Quen é Lenin? Pois mire, Lenin... Si, non queren que falemos de Lenin. Imos falar de Lenin, porque eles veneran a Lenin nos seus estatutos. E Lenin foi un dos que sembrou o terror rojo naquela Rusia. Lembran, donde millóns de persoas foron asasinadas por motivos políticos ou ideolóxicos, donde centos de miles de traballadores e campesinos perderon a súa vida só por participar nas denominadas folgas contrarrevolucionarias. A Rusia soviética que tanto veneran, na que as mulleres lles cortaban os peitos e lles queimaban os xenitais para introducirlles carbón dentro. Isto é da época de Lenin, señorías. Ou na que empalaban aos homosexuais porque consideraban que a homosexualidade era un vicio burgués patolóxico. Claro que temos sensibilidade, señora Prado, teñan vostedes sensibilidade e condenen esta barbarie que fixo o comunismo. O comunismo que vostedes defenden, que ten detrás das súas espaldas máis de 100 millóns de asasinatos. Eu aos xóvenes do BNG, por si queren ler, porque decía a señora Prado que prefieren un libro, hai un libro de historia que é el libro negro del comunismo. Eu lle recomendo que o lean para que sepan de onde veñen e que pensen a onde van, señorías. O primeiro que teñen que facer é, si queren, a UPG decía no seu manifesto, no último manifesto decía que quería marcar unha nova folla de ruta para o feminismo, pois retiren ese artigo, empecen por retirar o artigo 3 dos estatutos da UPG para retirar a Lenin do seu ideario e poder defender as mulleres e a homosexualidade, señoría. Miren, vostedes piden hoxe aquí a independencia de Galicia. E mire, o que pretenden tamén con esa petición de non investir na defensa de España, que os 3.500 galegos e galegas que traballan nas empresas vinculadas ao sector da defensa na nosa comunidade, preto de 4.200, incluímos tamén o sector aeroespacial, queden sen emprego, só porque estaríamos combatendo o imperialismo. E de paso, dicir non nun contexto como actual podamos brindar carga de traballo a outras 150 empresas e crear 5.000 postos de traballo. Porque vostedes son os do non a Delta Vigo, a Navantia, a Nervión, a Cimalab, a Ucalsa, a Eurovesa e a tantas empresas que fan de Galicia a cuarta comunidade con maior peso deste sector. Así que lles anuncio que mentras vostedes piden a independencia de Galicia, dende o Partido Popular de Galicia imos pedir a independencia de vostedes, a independencia do non a todo, porque miren, hai que salvar Galicia de esta ofensiva expansionista, que nos independicemos do non a Ence en Pontevedra, do non a Finsa en Padrón, do non a Foresa en Caldas, do non a Cortizo en Coirós, do non a Altri en Palas, do non a Alcoa en San Ciprián, que se independice tamén do non a minería de Touro, de Doade e en Lousame, non ao turismo en Santiago, en Sanxenxo, en Ribadeo, en Vigo, en Coruña, en tantos outros concellos onde xera riqueza, do non a combater a contaminación por nitratos mediante a xestión dos restos orgánicos das granxas na Limia. E, por suposto, que Galicia se independice tamén do non ao bilingüismo, do non á caza, do non á Policía Nacional, a Guardia Civil e do non ao Xacobeo, non á eólica mariña, non á pesca de arrastre, non á agricultura. Señorías, aí non nos van a topar.
Grupo autor da proposición non de lei, señora Prado. Grazas, presidente. Moitas veces teñome preguntado como os cidadáns alemáns podían ver pasar os trens cheos de prisioneiros camiño dos campos de concentración, de exterminio, sin decir nin facer nada, sin preguntarse que era o fume das chimeneas, sin preguntarse ese cheiro a corpos queimados de onde viña, sin alterar o curso das súas vidas, e, ao contrario, aplaudir aos seus líderes. E hoxe, despois do que aquí acabo de ver, entendo, desgraciadamente, moitísimo mellor. Entendo moitísimo mellor. O que está a acontecer en Gaza, Palestina agora mesmo, ante os nosos ollos, é un holocausto como o que Hitler cometeu durante a Segunda Guerra Mundial. Gaza convertida nun campo de concentración a ceo aberto, un campo de exterminio televisado, que na vez de gasear aos palestinos, bótanlle bombas día e noite. E diante deso, aquí teño que lamentar que PP e PSOE trivializan esta situación, ridiculizan esta situación e ridiculizan unha iniciativa do BNG que pide condenar este terrorismo de Estado e rematar con este xenocidio. E aplauden entusiásticamente. Cada vez é máis fácil entender o que pasou durante o nazismo. Desgraciadamente, cada vez é moito máis fácil. E o BNG teno moi claro. O BNG teno moi claro. Continúa defendendo as mesmas posicións que defendeu sempre. O non ao imperialismo, que significa rapiña, destrucción e opresión de povos enteiros, continúa defendendo ao pobo palestino e o seu dereito a vivir na súa terra e dos seus recursos, como fixemos sempre e como este Parlamento, por unanimidade, fixo en moitas ocasións. A última no ano 2020, onde unanimemente, señorías do Partido Popular e do Partido Socialista, unha resolución institucional onde pedíamos cumprir as resolucións das Nacións Unidas. O respeto absoluto aos dereitos humanos de palestinos e palestinas, o respeto polos dereitos colectivos do povo palestino, recoñecer o dereito ao retorno das persoas e comunidades ás terras e casas dos que foron expulsados. Isto votouse aquí hai 4 anos e hoxe non son capaces. Porque o fascismo e a extrema dereita vaise construindo paso a paso con unha involución democrática como non tiñamos coñecido. E do que estamos hoxe aquí falando é de que estes nenos non son danos colaterais. Estes nenos palestinos que están morrendo de fame non son danos colaterais. Mírenos e sigan ríndose da iniciativa do BNG. Sí, síganse rindo da iniciativa do BNG que pide rematar con isto. Esta nai e miles de nais non son danos colaterais. E diante desto, o Partido Popular rise e o Partido Socialista tribaliza. Esto non son danos colaterais, señorías. Esto non son danos colaterais. Isto é realidade do imperialismo en Palestina. Esta é realidade que non lles importa este sufrimento, porque o que queren é controlar os recursos desa zona. Non lles importa este sufrimento. Remate, por favor. E o BNG está onde sempre estivo, en contra da OTAN. En contra da OTAN. E o BNG está onde sempre estivo. Estivemos en contra da OTAN no 86, non da OTAN de entrada non, como algúns, no 86 e no 2025. O BNG está contra as guerras, contra todas as guerras. E o BNG condenou a invasión de Ucraína. Sin ningún problema. E está aí a hemeroteca. Deixen de mentir. Deixen de mentir. Deixen de mentir. Remate, por favor. Por lo tanto, o BNG hoxe aquí pedimos e decimos non ao belicismo, non ao rearme, si á vida, si ao dereito dos povos, si ao dereito dos palestinos de vivir na súa terra en paz, e lamentamos profundamente que diante desto prefiran
optar por cartos por armamento e prefiran mirar por outro lado de discursos valeiros que non lle fan absolutamente nada para solucionar... Gracias. Pide a palabra ou é porque vai a... pide a palabra. En base a... Perdón, é que non lle escoito. Delle voz ao escano da señora Castro. Señor presidente, pido a palabra en base ao artigo 76.1 que dice que no desenvolvemento dos debates se fixen alusións que impliquen xuizos de valor ou inexactitudes sobre as persoas ou condutas dun deputado. En base a isto, quero denunciar ou poñer a cora enriba da mesa a actitud despreciable da voceira do BNG cando di que dende o Partido Socialista nos rimos dos asesinatos dos nenos palestinos, porque dende o primeiro momento o Partido Socialista dixo que condenaba o ataque que está a realizar Israel contra o pobo palestino e o crimen de lesa humanidade que supón o seu ataque. E non nos rimos nin das fotos, nin dos asesinatos dos nenos, nin das persoas que viven neste territorio, senón que creemos que é un ataque indiscriminado contra unha poboación e un crimen de lesa humanidade. Gracias. No. Vamos a ver, non. Vostedes estaban no debate. Sí. Bueno, vamos a ver, perdón. Vostedes estaban no debate. Quenes se teñen que modular os comentarios son vostedes. A presidencia non está aquí para facer censura do que vostedes dicen. Mídanse vostedes. Perdón, no. Están vostedes no debate. Non lle vou a dar a palabra a persoas que tuveron unha intervención. Mídanse. Sean vostedes prudentes. Sexan prudentes en como lle están falando o hemiciclo. Non se enfrenten entre vostedes ahora. Tranquilas. Non. O que teñen que facer é medirse. Mídanse. Polo ben do Parlamento e da imaxe exterior. Non lle vou a dar a palabra a ninguén. Non lle dou a palabra... No, señora Prado, lo siento. Non lle vou a dar a palabra a ninguén. Compórtense. O sinto. Estaban vostedes no debate. O lamento moito. Prudencia. No, o sinto. Continuamos. Por favor, quero saber quen vai a falar agora na iniciativa, porque aquí só me consta o señor Gómez Besteiro. Vostede. Entonces, quero anuncialo ben, porque se digo o señor Gómez Besteiro é un problema. Entonces, do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa da señora Longueira sobre a proposta de resolución que se presenta en relación co apoio ao uso da lingua galega no Parlamento Europeo. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Longueira. Bo día, gracias, presidente. Xa se foron os alumnos, pero bo día ás persoas que están de visita a mesa polo galego, da plataforma Queremos Galego. Moitísimas gracias por acudir hoxe aquí. Levamos 48 horas, casi, 24, hoxe vamos a facer 48, donde o tema da lingua estuvo bastante presente neste hemiciclo, neste debate, onde tuvemos a oportunidade de escoitar ao Conselleiro de Cultura, boa parte da súa intervención, longa, por certo, boa parte da súa intervención estuvo versada no tema da lingua, co cual creo que estamos nun ambiente propicio para que sigamos a falar dela, sobre todo porque no próximo 17 de maio, que está aí ás portas, teremos outra vez, encheremos as rúas de Santiago, e como ben decíamos fai xa uns meses, aínda queda xente na Alameda e non poderíamos iniciar os discursos na Praza do Obradoiro, así que espero que así seña, que voltemos outra vez a esperar na Praza do Obradoiro, porque aínda hai xente na Alameda. Decía que xa que o conselleiro está aquí, estaba aquí en esta intervención, en esa comparecencia, falaba da lingua, moi a caída que veñamos hoxe aquí con esta proposición, donde xa viñamos máis veces con esta mesma temática,
porque tamén é verdad que, xa o dixen máis veces, a educación é repetición, o decía Unamuno, así que vamos outra vez a repetir, a ver se en algún momento desta legislatura vamos a ter a sorte de que o Partido Popular, bueno, pois dé un paso ao frente, que creo que debería de dalo, entendo que quere dalo, para voltar á normalización do galego na vida diaria do noso país, e temos en Europa, pois moitas veces estas medidas veñen desde fora e temos no tema de Europa un bo momento para recoller esa luva e tirar para adiante con esa volta á normalidade da lingua galega nas nosas vidas. Porque, como xa se dixo aquí tamén máis veces, desde a creación da Unión Europea foi incorporando progresivamente novas linguas ao que é o Parlamento, fixose en consonancia co artigo número 3 da Unión Europea que di que a Unión respetará a riqueza da súa diversidade cultural e lingüística. Así que aí estamos nós, coa inclusión do galego nesa lista, tendo en conta, ademais, que eso supondría a inclusión en institucións que representan a máis de 450 millóns de persoas, co cual eu penso que o escenario nunca foi tan potente institucional e políticamente falando, non? E pensamos tamén que o Parlamento de Galicia non pode nen debe manterse ao marxe desta iniciativa, que recae sobre este Parlamento tamén a vontade política e a necesidade de que estemos presentes nese crisol que suelen decirse a veces en algúns términos que supoñen as linguas europeas no Parlamento. Si xa se rexeitou e xa sabemos a posición, é dicir, esta eu creo que é a terceira vez que traemos aquí esta proposta, hai un rexeitamento por parte do Partido Popular, incluso ese rexeitamento fíxose oficial tamén fai uns meses outra vez por parte dos membros do Partido Popular Europeo e do Partido Popular Español en Europa, pero tamén ocorreu o mesmo no Congreso e no Senado. Quero dicir, o noso portavoz Gómez Besteiro fixo esa defensa clara do uso da empregabilidade do galego no Congreso e nas institucións do Estado. Unha lástima, porque creo que foi unha oportunidade de ouro para que non houvese ninguna disensión por parte do Partido Popular e fósemos da man para este cometido. E vemos que contra ese primeiro posicionamento de ir en contra do que supoñía o emprego do galego no Congreso, despois os voceiros empregaban ali o galego de xeito natural, co cual, estamos sempre nesa tesitura de non vos aprobamos isto, pero despois vamos a usalo. Pero non pasa nada. Quero dicir, nós voltamos a insistir desde aquí con esta iniciativa para que, como decía ao inicio, tendemos unha luva para que poidamos ir da man, neste caso con respecto a Europa. E tamén queremos chamar a atención que o presidente da Xunta elixiu fai pouco facer uso do galego na súa intervención no Comité Europeo das Rexións. Así que, se de pronto usamos esa lingua en cuestións oficiais, eu entendo que a cidadanía ten o dereito a saber cal é a postura real do Partido Popular ao respecto. E nós temos moi claro que esa postura non pasa máis que por ter vontade política ou non, porque vemos que o emprega cando ten ocasión. Entón, se isto é así, que se cada vez que hai unha ocasión o estamos empregando, vamos a oficializar a relación, porque non hai nada mellor para unha lingua que ter esa oficialidade que se supón que é natural. Declarar, que supondría declarar o galego como lingua oficial no Parlamento Europeo? Hai moitísimos puntos que hai que ter en conta. O primeiro é a legitimación e o recoñecemento político. Reforza o estatus do galego, e iso é unha máxima que é ineludible. Pasamos de ter unha lingua evidentemente recoñecida no noso país, pero que non ten por que ser unha lingua de segunda en Europa, e o galego sería entón unha lingua de primeira. A visibilidade e o prestixio internacional. Intervir en galego no Parlamento Europeo eu creo que é unha das maiores campañas de propaganda que un pode facer en prol da lingua. E tamén aumenta a presencia nas institucións europeas. A protección e a promoción da diversidade lingüística, tal e como se recoñece na Carta das Linguas Minoritarias, e sobre todo, porque eu sei que a vostedes lles preocupa sempre a cuestión do diñeiro, e está ben que lles preocupe o diñeiro, abre a porta a que a Unión Europea financie programas de promoción, traducción e aprendizaxe da lingua galega no marco das súas políticas culturais. E isto é un facto
donde empresas e profesionais con proxectos presentados á Unión Europea en lingua galega non teñen acceso e non se poden facer proxectos financiados pola Unión Europea en lingua galega precisamente porque non somos a lingua oficial no seo da Unión Europea. Ademais, habería un impacto educativo e social moi necesario nestes momentos no que a lingua europea cae pois sin saber onde está o suelo da súa estabilidade, e isto sería unha vantaxe para empoderar o que se supón que queremos ou se quere facer desde a Consellería de Cultura, voltar a subir ou voltar a protexer a lingua galega frente aos reveses que se están a producir. E tamén é un paso estratégico no camiño cara ao recoñecemento pleno da oficialidade da lingua a nivel xeral. Non hai ningunha desventaxa, non hai ningunha cuestión en contra de que isto se leve a cabo e de que isto este protegido no seo da Unión Europea. É algo tan básico, eu supoño que non os anos estaremos ali, e voltaremos a ollada para atrás vendo como fomos capaces de algo tan básico como é que o galego poida ser usado e recoñecido e escoitado no Parlamento Europeo. Costou tanto e tardou tanto en convencer de que temos que tomar esa decisión cuanto antes, non? E é unha cuestión de dereitos, evidentemente, pero por enriba dos dereitos é unha cuestión de vontade política. Así que, desde o Partido Socialista, volvemos a pedir que, por favor, teñan isto en conta, porque esta vontade política nos fai a todos máis grandes, o que non é unha cuestión de que gañan un para perder outros, soltamos isto pero temos que amarrar o outro, non, é unha cuestión que nos vai a engrandecer a todos. E miren, eu creo que lle saca un problema de enriba da mesa. Eu creo que é unha oportunidade para que ese lío no que nos meteron no ano 2009 teña unha porta aberta á solución. Non é unha solución inmediata, evidentemente, pero é, desde logo, un paso de cara á cidadanía galega ver que estamos de acordo en que a lingua ten que ocupar o espacio que lle é digno e que estamos de acordo que a través do Parlamento Europeo esa dignidade veña con solvencia, con garantía de que vamos todos a unha. E outra cuestión, o sea, se hai xente que fala gaélico no Parlamento Europeo, como non vamos a poder falar en galego? Qual é o motivo para que das 24 linguas que se falan no Parlamento Europeo non poida estar o galego? Señora Longueira. Así que, bueno, como teremos unha oportunidade de réplica, eu volto a insistir, con bondade, con total naturalidade política, sei que o término existe, volto a pedirlles que reconsideren a postura. Eu non sei se vai ir desta. Vale? Non sei se vai a ir desta, pero que reconsideren a postura e alá onde teñan que falar no interior do seu partido, nas discusións que leven a cabo, na soledade del guerrero, teñan vostedes en conta que isto é un beneficio para todos, un beneficio non só para Galicia, sino incluso para España. Ese mantra que moitas veces vostedes repiten. Moitísimas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Ferro. Moitas gracias, presidenta. Bo día, señorías. Antes de nada, decirlle ás señorías do Bloque Nacionalista Galego, tamén por respeto ao noso grupo, que no recente debate de política xeral, no DEA, condeamos, reiteramos a condea o nazismo e o comunismo cos votos de Democracia Ourensana, do Partido Socialista e do noso grupo Partido Popular e cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego. En abril do ano pasado, na primeira comparecencia en pleno do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, propúxonos aos grupos políticos deste Parlamento disposición e diálogo para entre todos chegar a un acordo, a un pacto pola lingua, como xa se había chegado no ano 2004 co apoio unánime de todos.
Uns meses despois, a enquisa do IGE sobre o galego alertábanos dunha serie de cuestións que debemos mellorar para que a nosa lingua continúe a ser unha lingua de primeira no seu uso e tamén na súa proxección exterior. A sociedade galega cada día é máis sensible coa situación do galego. A maioría compartimos unha mesma diagnose, pois todos somos conscientes de que o noso idioma é o maior dos tesouros e a maior herdanza que recibimos e que temos o deber de transmitir ás vindeiras xeracións. É máis, atrévome a dicir que a lingua non nos pertence a ninguén, é de todos. Como di a cita bíblica, o que vos deron de balde, devolvedeo de balde. Podería ser o lema do novo Papa, pero non creo que a mí me fagan moito caso nesta cuestión. Desde o Partido Popular sempre defendemos que a promoción do galego non é patrimonio de ningunha ideoloxía concreta, nin dunha formación política determinada. O galego é de todos, dos que o falan cada día e dos que o están aprendendo, dos que naceron en Galicia e dos que elixiron a Galicia como a súa terra. Esa é a nosa visión, plural, integradora e, sobre todo, baseada na liberdade. Levamos xa varios meses co debate político sobre a nosa lingua e canto máis se avanza nas negociacións e canto máis afondamos no debate, máis se fan visibles posicións extremas de monolingüismo e de inmersión lingüística. Foi o Goberno galego o primeiro en tratar de centrar o debate do galego nun gran acordo. Debemos volver a ese necesario consenso lingüístico que permita o aumento do uso social da nosa lingua. O marco de negociación, como ben saben, está sendo o Plan de Normalización da Lingua Galega do ano 2004. Un plan que para nós, deputados, neste tempo e agora mesmo, no ano 2025, debe ser considerado como un legado que nos deixaron aqueles que nos precederon e que foron capaces de aparcar as súas diferencias e chegar a un acordo e a un consenso. A altura de miras que eles tiveron é a que todos debemos adoptar. Hoxe, deixar de lado calquera cuestión que nos separe e centrarnos naquelas que nos unen. Xa foi no ano 2004 cando o Goberno español solicitou ao Consello da Unión Europea que se lle concedese ás linguas cooficiais de España o estatus de lingua oficial da Unión Europea. E xa naquel momento se conseguiu institucionalizar, en certo modo, o uso destas linguas en varios ámbitos. A Mesa do Parlamento Europeo tamén o 3 de xullo do ano 2006 deu a súa aprobación para facilitar o uso das linguas cooficiais españolas distintas do castelán nas súas comunicacións con cidadáns. Polo tanto, o galego xa ten a día de hoxe un recoñecemento en Europa. Non é unha lingua descoñecida no Parlamento Europeo e pódese usar en pé de igualdade, e recalco isto, en pé de igualdade con respecto ás outras linguas cooficiais de España. A súa proposta, señorías do PSOE, de recoñecemento do galego como lingua oficial, como saben, suporía un custo para o Estado de máis de 40 millóns de euros anuais. Vostedes xustifican que o Goberno central asuma este custo, pero non se manifestan en relación a determinados proxectos estratégicos que a nosa lingua, como o proxecto NOS, está á espera deses millóns comprometidos. Por certo, señorías do Bloque, ese foi un dos puntos que vostedes plasmaron e firmaron nun acordo co Partido Socialista para investir a Pedro Sánchez como presidente. A vista está que ese foi un pouco papel mollado. Tamén creou o Goberno central o PERTE da nova economía da lingua, con aqueles 1.100 millóns de euros. Eso sí, solo 30 millóns de euros para as linguas cooficiais. Concordarán conmigo de que é algo escaso o reparto, 30 de 1.100 millóns de euros. Aí, señorías, é onde percibo eu a súa incoherencia. Dame a impresión de que apoiar o uso do galego na Unión Europea non é froito da súa preocupación pola nosa lingua, senón que é froito da súa preocupación por manterse no poder, custe o que custe. Condicionados pola situación de minoría parlamentaria e as presións dos independentistas, modificaron o regulamento do Congreso para permitir o uso do galego, pero un ano antes votaran en contra do uso do galego no Congreso.
Por suposto que é bo para un galego que se fale a nosa lingua no Congreso, no Senado, no Parlamento Europeo e donde sexa, pero permítanme que lles diga este humilde filósofo en continuo aprendizaxe que o fin nunca xustifica os medios. Para que o fin sexa bo, os medios tamén teñen que ser bos. Señorías do PSOE, son vostedes os únicos que non se dan de conta que están a ser chantaxeados día sí e día tamén? Non se dan de conta de que cambian constantemente de opinión para adaptarse aos seus socios de goberno? Non se dan de conta que utilizaron o galego como moeda de cambio para acadar a investidura de Sánchez? O goberno de Sánchez incumpre os seus deberes orzamentarios con respecto á nosa lingua e vostedes, señorías do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista, calan. Vostedes calan e temos que ser nós, os do Partido Popular, os que reclamamos eses importantes fondos para o galego e para a súa promoción. O goberno galego ten claro cal é o camiño a seguir. Por iso este ano volveu a subir os orzamentos destinados á política lingüística e por iso exiximos un mellor trato para Galicia nesta cuestión e en moitas outras. Se lles preocupase tanto a situación do galego, como din, reclamarían eses fondos que nos deben. Señorías do Partido Socialista, non fagan seguidismo dun goberno asfixiado por continuas chantaxes. Deixen de ser os do sí a Sánchez e deixen de ser os do non a Galicia. O Partido Popular de Galicia, por suposto que apoiamos o uso do galego no Parlamento Europeo. Como saben, presentamos unha emenda de engádega, unha emenda que acepta íntegramente a súa iniciativa, íntegramente, sábeno perfectamente. Pero a nosa adición na emenda consiste en que consideramos que o uso da nosa lingua non debe supoñer un custo para o Estado. A nosa lingua, decía vostede, señora Longueira, na súa intervención, non é unha lingua de segunda, é unha lingua de primeira, é unha das linguas cooficiais de España, así o recolle a Constitución española e o noso Estatuto de Autonomía. E por eso pedimos que o custo que poida supoñer o uso da lingua galega no Parlamento Europeo sexa asumido por dito Parlamento, do mesmo xeito que fai cas 24 outras linguas que se usan hoxe en día ali. Agardo que se creen que a nosa lingua está ao mesmo nivel que as outras linguas de Europa, aceptarán a nosa emenda. A ver que pasa. Máis nada e moitas gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Iria Taibo. Grazas, presidente. Bo día a todos e todas e benvido tamén o representante da Mesa pola Normalización Lingüística. Grazas por acompañarnos neste debate. Eu viña, saben que levo unhas semanas fora do Parlamento, viña un pouco a este debate, un pouco coa esperanza, se queren coa ilusión, de que o Partido Popular cambiara a súa actitude en dous aspectos que me parecen fundamentais para o traballo parlamentario, no de ser construtivos e ser obxectivos. En concreto, eu viña coa ilusión de que o Partido Popular puidese concordar con algunha das iniciativas que presenta a oposición, porque parece difícil de creer que todo o que presentamos ao resto dos grupos, prácticamente todo o que presentamos ao resto dos grupos, sexa rexeitado. Algúnha iniciativa haberá coa que poidan concordar. Saben que o resto dos grupos facemos un traballo serio, exhaustivo, estudamos as iniciativas do resto e algunhas veces concordamos, como é neste caso, e noutras non, como por exemplo na iniciativa anterior que se debateu. O Partido Popular acúsanos a nós de que somos as do non, mas só hai que ver a sesión de onte, non cales foron os resultados das votacións a respecto das iniciativas de todos os grupos. O segundo aspecto no que eu viña coa ilusión dun cambio por parte do Partido Popular ten que ver co tema que nos trae agora aquí, que é o do idioma. Eu tamén pensaba
que despois de tanto tempo a falar sobre a necesidade dun pacto, o Partido Popular e o Goberno teñen unha vontade férrea de chegar a un pacto co resto dos grupos, é o único que lles interesa en relación co idioma chegar a un pacto por todos os medios, mas non parece que mudasen o seu xeito de actuar. Non parece que estean dispostos a facer nada, absolutamente nada, a favor do idioma, nada concreto. O señor López Campos veu onte aquí. Por certo, dixo unha frase que me deixou bastante impactada. Anoteina porque me pareceu moi interesante. O traballo a prol da nosa lingua é fundamental. É un dos piares que sostén a Galiza que queremos. Sí, claro, sempre cando non haxa que pagar cartos, sempre cando non haxa que facer nada concreto, sempre cando non haxa que dar ningún paso para cumplir o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, etcétera, etcétera, etcétera. É fácil falar, mas lembrolle ao señor Ferro que hai uns meses aquí no Parlamento nos pediu que deixásemos incluso de presentar iniciativas a favor da lingua galega porque non era construtivo. Nos insisto en que non era construtivo en canto se estaba a negociar o pacto que sabemos que chega a ser unha cuestión moi etérea da que non se concreta nada. Pola nosa banda, seguiremos, apoiaremos esta iniciativa. Como dicía, xa se falou aquí de que o Estado afirmou, o ministro Álvarez afirmou que está disposto a asumir o custo desta implantación da oficialidade do galego na Unión Europea. Parécenos difícil de crer que o galego só poida ser apoiado sempre cando non haxa que facer ningún esforzo. Poida quedar ali, paradiño, nunha vitrina, se hai que mover un só euro de diñeiro público, aínda que sexa o Estado o que asume ese custo, o Partido Popular non concorda xa con esa oficialidade. Lembremos que o que se está pedindo aquí, o que está pedindo o PSDG e que nos apoiamos é que o Goberno galego inste as institucións correspondentes a demandar a oficialidade da lingua galega. Non se trata de que a Xunta de Galiza teña que mover orzamentos nin que teña que facer nada máis, é simplemente instar a esa oficialidade. Por outra parte, non sei se que vostedes consideran que o diñeiro de Europa nace por xeración espontánea. Supoño que de algún lado saerá. Non creo que haxa unha árbore en Bruxelas que bote cartos. Non, en algunha institución terá que asumir esa oficialidade e o custo que supón esa oficialidade en traducción, interpretación e demais, se é que de verdade creemos que é positiva para a lingua galega. O Partido Popular, como xa se falou tamén aquí, votou en contra dunha iniciativa da nosa compañeira Mercedes Queixas para permitir o uso por parte dos deputados e deputadas da lingua galega no Congreso. Polo tanto, tampouco é que nos sorprenda moito que ese apoio á lingua galega, que ese apoio á oficialidade da lingua galega en todas as institucións, en todas as instancias, sexa un pouco etéreo, un pouco relativo. Como lle dicía, eu viña con esa ilusión, pero supoño que teño que asumir que é coa acepción de autoengano, porque neste aspecto constructivo e de obxectividade parece que hoxe non imos ter sorte. O señor Ferro, daquela, en 2023, tamén dicía que hai cousas máis importantes que levar o galego ao Congreso dos Deputados. Pois daquela, igual podemos eliminar a parte de lingua da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, podémola eliminar. Ou se levamos ese argumento un pouco extremo, podemos chegar a pensar que tamén hai cousas máis importantes que a cultura, que tamén hai cousas máis importantes que a xuventude, entón daquela xa eliminamos directamente a Consellería. Hoxe o señor Ferro volve insistir no argumentario do Partido Popular. Dinnos que nos apropiamos do idioma. Pois eu insisto no que dicimos nos sempre. Por favor, apropiense vostedes un pouquiño e deféndano con todas as consecuencias. Falaba de que o galego xa ten un certo recoñecemento na Unión Europea. Parece que o Partido Popular sempre vai estar en contra de ir máis alá, de avanzar máis, de pedir máis, de demandar máis. Por todo isto, coméntolles que nos imos apoiar. O señor o presidente Rueda efectivamente afirma que usará no Comité de Rexións, mas non quere ir máis alá, non se quere meter en cuestións de estatus, en cuestións de recoñecementos oficiais. Por que non? Nin que iso fose a súa obriga estatutaria, nin que iso fose o que lle di o Estatuto de Autonomía de Galiza, nin que iso non fose o que lle di a Lei de Normalización Lingüística. Como presidente da Xunta de Galiza, como
como goberno galego, é a súa obriga defender, potenciar a presenza da lingua galega en todos os estamentos e procurar que estea en máis lugares dos que está na actualidade, porque asumimos que é unha lingua que non está plenamente normalizada. Ese é o seu traballo, non renunciar a él. Pola nosa banda, como lles digo, estamos a favor, por suposto que concordamos co argumento do multilingüismo europeo, por suposto que concordamos coa literalidade do que plantexa, do que formula o PSDG a favor da promoción da identidade social e cultural, mas cremos que hai moito máis. Unha puntualización, unha pequena advertencia que quería facer, porque o señor Álvarez tamén falou en algún momento de todo este proceso que estamos a vivir, destas negociacións, de que podía haber un proceso de negociación no que o catalán fose en primeiro lugar, fose demandado en primeiro lugar e as outras dúas linguas, o euskera e o galego, fosen a continuación, fosen posteriormente. Por favor, lembren que o Bloque Nacionalista Galego nunca vai permitir que o galego sexa unha lingua de segunda. Falábase aquí de que a oficialidade da lingua galega no Parlamento Europeo permitirá que os deputados e deputadas, os eurodeputados e eurodeputadas poidan usar a lingua galega con normalidade. A nosa eurodeputada Ana Miranda xa o fai a través dos servizos de traducción e de interpretación da lingua portuguesa, é algo que xa está a acontecer. Efectivamente, poderíase normalizar aínda máis. Para nós é positivo pola defensa da lingua propia, pola ampliación de usos, e tamén temos que ter en conta que esta legalización, esta presenza como lingua oficial da lingua galega ten outro tipo de implicacións, ten moitas implicacións para o día a día dos cidadáns e cidadás a través de moitas normas que teñen que ver co consumo e con moitos outros aspectos nos que a lei obriga a que estean presentes linguas oficiais, e tamén para o propio traballo das institucións, como poden ser os concellos, que en moitas ocasións se ven obrigadas a renunciar ao uso da lingua galega para poder cumprir coa norma que obriga a que os documentos estean redactados nunha lingua oficial da Unión Europea que sexa tamén lingua oficial do Estado no que se redacta. Polo tanto, nós consideramos que non é só unha cuestión de identidade, que por suposto sí, é unha cuestión de defensa, de protección dos dereitos lingüísticos, e por iso imos apoiar esta iniciativa. Moitas grazas. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Longueira. Gracias, presidente. Bueno, tardábame, sempre digo o mismo, tardábame lo de Perro Sánchez, pero xa vin que no último momento sacaron, Eu agradezco moitísimo porque nos fan un gran favor, ainda que pensen que non. Decían na miña casa, se é gratis, coste o que coste. Claro, isto cuesta, non? Xa o decían naquela película, la fama cuesta e van a empezar a pagarla. Pois, claro que costa, hai que pagar traductores, tamén é traballo, hai que pagar intérpretes, tamén é traballo. E hai que abrillar portas á industria cultural galega, que vai a ter tamén traballo. Así que se vamos a medir esta cuestión, pois ademais que ten esta cuestión é que vostedes queren gobernar ao nivel do goberno de España, non? Cada un goberna onde goberna. O goberno de España goberna en España, vostedes gobernan aquí, xa o decimos sempre, en Europa, pois goberna quen goberna, que non podemos transmutar as cuestións e querer facer na casa de outros o que facemos na nosa, teremos que adaptarnos ás normas, porque non pode ser así. Entón, iso hai que pagalo, e eu sinto moitísimo con que esta emenda súa, pero van chegar, eu estou segura que van a chegar a un acordo. Sabe o que sucede? Eu dinme conta neste debate do Estado de Autonomía, que foi o primeiro no que participei, que ustedes fan unha cousa que eu chamo patrón de contrariedade. Entonces vostedes amosan esa falsa, non digo falsa, que tampouco quero dicir eso, pero esa suposta intención de apoiar, pero sempre deixan unha contrariedade ao final para que non o podamos facer. E iso, que supoño que para vostedes é política, para min é un patrón de contrariedade, iso cansa, é que hai un momento que isto vai a reventar por si só. E eu estou segura que imos acadar esta situación, por certo, as tres linguas xuntas. E se vai o galego primeiro, pois vai primeiro. Pero eu espero que señan as tres linguas xuntas, porque conformamos o que chamamos España. O
O que tanto nos gusta está conformado por estas linguas e outras linguas que non teñen a entidade do galego, do catalán e do euskera. Pero así somos en España. Como decía Olof Palme, unha inmensa ensalada con unha salsa diferente, que é o que temos que poñer en cada momento para levarnos ben. E o que estamos pedindo nesta situación é que esta salsa, que ven a ser que señamos lingua oficial en Europa, podamos facela na maior das paces e na maior dos acordos. Que non queren? Bueno, home, pois xa veremos. Habrá que insistir, pero creo que teñen unha oportunidade de ouro. Xa yo digo, reflexionen no seu interior, porque mire, valemos pos versos de Rosalía, evidentemente, e valemos para dar golpes no peito cando son o 17 de maio os galegos ilustres, pero valemos tamén para as institucións, valemos tamén para facer negocios, valemos para moitísimas máis cousas, ademais para da nosa identidade, valemos para facer economía. E todo iso o estamos fechando con ese non á oficialidade en Europa. E é unha lástima, de verdad, que teñamos que esperar e que teñamos que oficializar esta cuestión que nos fai máis ricos, non só económicamente, senón tamén socialmente é unha forma de relacionarnos. Entón, bueno, non sei, supoño que se non lles aceptamos esta cuestión, pois non a votar a favor, o cual non é que nos sorprenda, pero nos disgusta un pouco, porque é retrasar unha cuestión que é inminente. E volto a decir, oportunidade de ouro. Supoño, volto a decir outra vez, reflexionen vostedes nos seus foros internos alá onde teñan que reflexionar. Voltaremos a traer esta iniciativa, non lle quepa dúda, hasta que o consigamos ou consigamos de algún xeito, digamos, ao mellor non estamos vendo a salida desto, pero xa veremos e o conseguiremos, pero que quede claro que a saída e o concerto deste tema o están retrasando vostedes. Moitísimas gracias. Gracias. Antes de proceder á votación das proposicións non de lei, imos saudar os alumnos de formación profesional do IES Monte Neme de Carballo, pois nos visitan e tamén os seus profesores e acompañantes. Benvidos ao Parlamento. E agora sí, imos a votar. Pechen as portas, por favor. Comenzamos votando proposicións non de lei. En primeiro lugar, a do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre as accións que o Goberno galego debe levar adiante respecto da loita contra a discriminación do colectivo LGTBI no ámbito laboral. Acéptase a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e non se acepta do Grupo Parlamentario Popular. Votamos. Presentes 73, afirmativamente 55, en contra 38, polo tanto, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don José Manuel Golpe, sobre a demanda á Xunta de Galicia dunha modificación da composición do Consello da Minería de Galicia para dar entrada ás asociacións de defensa da natureza e ás comunidades de montes en man común. Non se presentaron emendas, votamos. Presentes 73, afirmativamente 34, en contra 38, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Nicole Grueira, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central e a proposta de resolución que se presenta en relación coa rebaixa do nivel de protección do lobo. Non se aceptan as emendas do Grupo Parlamentario Socialista do Bloque Nacionalista Galego. Votamos.
Presente 73, afirmativamente 48, en contra 25, polo tanto queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa do señor Pazos Couñago, sobre as accións que o Goberno galego debe de pôr en marcha en relación ca política que está a desenvolver a Unión Europea para a obtención de materias primas estratégicas e concretamente co proxecto da mina de litio de Doade. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 73, afirmativamente 47, en contra 25, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña María Monserrat Prado Cores, sobre as bases que deben constituir a postura da Xunta de Galicia ante a actual política exterior de Estados Unidos e o incremento do gasto militar na Unión Europea. Sí, señora Castro. Acepta vostede a votación por puntos? Non. Entón, votamos a proposta tal como está. Votamos. Presente 73, afirmativamente 25, en contra 47, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. E por último votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa da señora Longueira, sobre a proposta de resolución que se presenta en relación co apoio ao uso da lingua galega no Parlamento Europeo. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular que non a acepta, entón votamos. Presente na sala 73, votan afirmativamente os 73, polo tanto, queda aprobada. Remataron aquí as votacións e continuamos co punto quinto, interpelacións, neste caso de doña Ariadna Fernández González, pero espera a ver se entra a conselleira. No, xa está aí. Imagino. E aí está. Decía que era unha interpelación de doña Ariadna Fernández González do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o modelo de atención prestada nos centros de menores e os seus recursos. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Fernández González. Grazas, presidente. Bos días, señorías. Non sei se saben vostedes cal é un dos desexos máis antigos da humanidade. Se non o saben, dígollelo eu, é a invisibilidade. E non sei se vostede, conselleira, xogou algunha vez ás agachadas cun neno pequeno ou cunha nena pequena. Sí? Non? Sí? Perfecto. Non lle pode contestar, xa sabe. Como? Non é un diálogo, pero, bueno, hai veces que dialogan, interrumpen, bracean, sacan incluso cartaces ridículos e protestamos con todos. A cenar ca cabeza, tranquila que non me dou por ofendida. Recordareille que non é un diálogo no que queda de debate. Se xogou ao escondite cun neno ou cunha nena pequena, saberá que cando xogan, eles tapan os ollos porque pensan que tapando os seus propios ollos os demais non os ven. E isto fano porque só ven o mundo dende a súa perspectiva propia, non a ven dende a perspectiva dos demais. É algo propio da idade, do egocentrismo da idade. Pero o problema é cando a xente adulta, a xente do goberno da Xunta de Galiza, utiliza
esa mesma táctica para non facerlle fronte aos problemas, e cando teñen un problema fronte fan como os cativos, xogan ás agachadas, tapan os ollos. Cun egocentrismo impropio de quen ostenta a responsabilidade de goberno e que non ten en conta as consecuencias que ten para os demais este tipo de actitude, neste caso para os nenos, nenas e adolescentes que están no noso sistema de protección de menores, nos nosos centros residenciais de menores e que queren ser visibles, estar presentes, non pasar desapercibidos, ser protagonistas, non ser desprazados e non ser illados. Entón, señora García, vostede sabe, como a todos nós, que temos graves eivas no sistema de protección de menores no seu conxunto e nos centros residenciais de menores, sexa cal sexa a súa tipoloxía. Pero a máxima responsable do sistema de protección, cando temos un problema, tapa os ollos, xoga ás agachadas, como os nenos pequenos. E se os destapa, no caso de que os destape vostede, non é para botar man dos problemas, é para revirar a cabeza e mirar cara a Madrid, mirar o que lle din, onde ten que esconderse e onde ten que parapetarse para facer a súa política de rapiña, para que non acollan eludindo as súas responsabilidades. Ponme mala cara, foi a mesma cara que puxen eu onte ao ver as súas declaracións en prensa sobre os menores non acompañados. E precisamente, esa política de rapiña, repito, non creo que sexa un acerto. Mire, os nosos votantes, os votantes do Bloque Nacionalista Galego, non se van poñer nunca detrás dun discurso antisolidario e antihumanitario, pero é que os seus votantes tampouco, señora García. Sabe por qué? Porque está tratando de convencer a un pobo históricamente emigrante que marchou, que marcharon os seus pais, que marcharon os seus avós, os seus tíos, os seus familiares, de que outro pobo emigrante é o culpable dos seus problemas. Pero é que resulta que, aínda por riba, este pobo emigrante, os seus votantes, está vendo como os seus fillos e como as súas fillas continúan a emigrar. Entón, é difícil de convencer a calquera galego ou galega deste discurso que está traendo dende fai meses aquí ao Parlamento e fora deste. E cando vostede mira a Génova, non se atreve a mirar a cara aos nenos, ás nenas e aos adolescentes que viven institucionalizados durante anos pola súa falla de previsión e a súa falla de investimento no sistema. Non se atreve a mirar as traballadoras dos centros, non se atreve a mirar as educadoras, non se atreve a mirar as familias biolóxicas, as familias de acollida e a todos aqueles rapaces e crianzas que sofren e que veñen ao sistema de protección dende a violencia de xénero, dende as neglixencias, dende o abandono, desde o caos, dende os abusos sexuais, dende o maltrato, dende familias con adiccións. Non se atreve a mirar a todas esas crianzas e adolescentes. E todo o que se asuma por falla de información, a mantenta, é simplemente querer separar dende a súa bancada uns nenos de outros, por descoñecemento. Todo o que deriva do seu silencio é cargalos con estigmatización, que fai dano, é confundir os galegos e as galegas sobre a súa identidade, é illalos, é crear prexuizos cos que cargarán toda a súa vida. E con todo isto, a mí xórdeme unha dúda que ten máis que ver coa ética que coa política. A quen debe atender con prioridade unha conselleira de política social? Por un lado, pode atender aos mandatos do Partido Popular, do seu líder, o señor Feijóo, e o sempre humanitario e solidario señor Tellado, ou, por outro lado, pode atender aos centos de nenos e nenas vulnerables que temos no noso país agora mesmo, porque é que non se trata de que vostedes non queiran acoller a menores que veñen de outro país non acompañados, por certo, de latitudes concretas. Non se trata de que non queiran acoller a eses nenos, trátase de que non están coidando de maneira axeitada, de que non están atendendo como é debido a nenos e nenas institucionalizados
que naceron aquí. Porque se algo sacamos en claro de todo este discurso que leva dando durante meses, lamentable, por certo, é que dixo unha verdade, que é que o noso sistema de protección de menores está sobresaturado, ao 108% da súa capacidade. É tanta ansia, señora conselleira, de contentar a Génova e a extrema dereita, que é capaz de recoñecer que está facendo o seu traballo mal, de que está levando a cabo mal as súas responsabilidades, e é capaz de arrastrar ao noso sistema de protección do que vostede é a máxima representante e responsable polo chan. Todo iso só para non acoller aos nenos e as nenas migrantes non acompañados. E o problema é que os nenos e as nenas a acoller poden ser de dúas castes para o Partido Popular. Unha é nenos e nenas negros, que son unha arma política. Outro é nenos e nenas blancos que son invisibles. E direille que en ningún dos casos os toman, é unha vergoña, sí, a verdade é que sí, é unha vergoña como se están comportando. En ningún dos casos os nenos e as nenas, en ningún dos casos, están sendo vistos por vostedes como persoas vulnerables ás que debemos acompañar, protexer e ofrecer un futuro con garantías. E temos que facelo por unha razón moi simple, que é que somos os seus responsables, temos a súa tutela, pero para que un pobo se preocupe por un problema, o primeiro que ten que facer é saber que ese problema existe. E ese é outro dos fracasos a mantenta do goberno galego, a visibilización das crianzas que viven en centros de protección de menores, aos que vostedes invisibilizan. O pobo galego ten que saber que son esas institucións, quen traballa nesas institucións, para que se usan esas institucións, a que se adican, e que quen viven ali non son prazas, señora conselleira, mire, son nenos e nenas que despertan pola noite, que necesitan ser arrolados, consolados, nenos e nenas que teñen comidas favoritas, nenos e nenas aos que lles gusta facer os deberes de matemáticas, aos que lle gusta andar en bici, aos que lle gusta xogar ao fútbol cos seus compañeiros, cos seus amigos, aos que lle gusta existir. E por iso os teñen que incluir no sistema, na nosa realidade diaria, porque non hai dúas realidades, vivimos todos na mesma, aínda que vostedes queiran amosar o contrario. E temos deberes coa súa educación, coa súa crianza, coa súa vida, co seu futuro e co seu cuidado, a menos que queiramos que este problema se perpetúe. Temos deberes e responsabilidades con eles. E ter o sistema de protección de menores descoidado significa que non se fai un seguimento psicosocial adecuado desas crianzas porque non hai tempo para facelo. Ter o sistema sobresaturado significa que as equipas técnicas están agotadas, frustradas, decepcionadas co sistema, rotan tanto que a valoración, o seguimento e as outras funcións que teñen non se fan de maneira acertada. Que os educadores e as educadoras destes centros residenciais rotan tanto que non hai posibilidade de crear vínculos entre eses nenos e eles, de crear unha relación de confianza. E a pregunta é, a vostede gustaríalle vivir de nena nun lugar onde ningún adulto quere traballar? Gustaríalle? Porque a min non. E aí é onde viven máis de 70 nenos e nenas menores de 6 anos e moitos centos de nenos e nenas maiores de 6 anos, ata a súa maioría de idade. Eu voulle dicir que urxen medidas, non lle lo digo eu, dínllelo as plataformas pola infancia. E vou rematar coa frase dun pai de acollida, que é: as persoas personalizan, as familias personalizan e as institucións institucionalizan. Vai vostede personalizar, señora García? Vai vostede rescatar o sistema de protección de menores galego? Os centros residenciais de menores de Galiza? Vai facer unha avaliación completa deste sistema? Ou vai seguir traballando sen nome, con prazas, en un discurso instalado no racismo? Grazas. Moitas gracias.
ten a palabra a señora conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Moitas gracias, señora presidenta, deputadas e deputados. Señora Fernández, bos días. Galicia ten, dende hai anos, un firme compromiso coa protección integral da infancia e da adolescencia. E precisamente como foi todo ese compromiso, contamos con un sistema de protección de menores que garantiza a proximidade, que garantiza a personalización e tamén que garantiza o arraigo na contorna. Ese é precisamente un dos modelos de protección de menores máis integradores de toda España e que ten como obxectivo que ningún menor sufra en ningún momento desprotección. Un modelo que rexeita expresamente a existencia de macrocentros ou grandes recursos de atención, porque sabemos que o coidado e a atención a un menor nunca pode abordarse dende a masificación. Estou falando de un modelo, de un sistema descentralizado, baseado en recursos de atención pequenos e de mediano tamaño, nos que se pode garantir unha contorna educativa, afectiva e segura. Os fogares residenciais, o acollemento familiar, as unidades convivenciais con atención personalizada son a expresión máis clara da nosa vontade de ofrecer respostas adaptadas ás necesidades reais de cada neno e de cada nena de Galicia. O certo é que desde Galicia temos demostrado que é posible un sistema eficaz e un sistema próximo, un sistema sen necesidade de recorrer a estruturas máis impersoais, apostando sempre pola prevención, pola intervención temperá, polo acompañamento ás familias e por unha amplia rede de profesionais formados e comprometidos que traballan día a día coa sensibilidade e que o rigor e tamén aos que hoxe lle quero agradecer a súa incalculable labor. Somos plenamente conscientes do importante labor que realizan día a día os equipos técnicos e todo o persoal. Sen eles, todo isto non sería posible. Merecen o noso recoñecemento e a nosa admiración por realizar un traballo moi complexo e facelo de xeito obxectivo, profesional e sempre rigoroso. O que non llevou a consentir, señora diputada, é que poña en dúbida as condicións dos fogares no que residen todos estes nenos. Porque estes son recursos que cumpren estritamente as ratios de atención, que están sometidos a inspeccións periódicas e nos que só se busca manter sempre ese benestar para todos os usuarios. Somos conscientes da importancia que ten este servicio e por iso a Xunta de Galicia reforzou o investimento no sistema de protección nun 45% dende o ano 2020. Concretamente, doulle cifras, neste ano 2025 subimos un 8% o orzamento para a protección dos menores ata chegar aos 65 millóns de euros, elevamos un 15% os recursos para o acollemento familiar, ata superar os 7 millóns de euros e ampliamos e melloramos os programas de atención directa tanto a familias como a menores. Porque se hai outra cuestión na que Galicia é unha referencia é nos programas adicionais que ofrecemos aos menores no sistema de protección. Programas como da atención terapéutica que desenvolvemos coa Universidade da Coruña. As máis de 400 prazas de atención de día integral que nos permiten ofrecer ese seguimento personalizado a todos os nenos que queren dormir nas súas casas. Un programa que, por certo, é único en toda España polas súas características. Tamén, como non, o programa de intervención familiar, no que traballamos cos proxenitores para fomentar que os seus nenos tutelados poidan volver sempre aos seus fogares. Pusemos en marcha novos espacios de preservación familiar. Outro programa pioneiro en España para evitar a rotura entre os menores e as súas familias. Tamén creamos o programa de formación especializada Redes, destinado a profesionais e que está a ter, ademais, unha acollida excepcional. Ou a posta en marcha pola inserción laboral a través do programa Mentor, un programa que ten sido recoñecido como boa práctica por toda a Unión Europea. Pero a fórmula prioritaria, sen lugar a dúbidas, é o acollemento familiar. O noso obxectivo,
que supoño que o Bloque Nacionalista Galego tamén o comparte, é que cada vez haxa máis nenos acollidos en familias. Por iso vamos a seguir sempre potenciando as medidas integradoras que fan de Galicia un referente. E por esta razón incrementamos xa dende este mes de maio as axudas que perciben todas as familias acolledoras de Galicia. Unha suba nas axudas que dá resposta ás necesidades das familias. Desta forma, incrementamos en 900 euros ao ano a achegas ás familias que acollen a nenos entre 3 e 18 anos que pasan a percibir 425 euros cada mes. Aumentan en 300 euros as axudas que perciben as familias con nenos entre 1 e 3 anos, que contan igualmente con 425 euros mensuais. E mantéñense en 600 euros ao mes as achegas para aquelas familias que acollan a nenos menores de 1 ano. O certo é que estamos a fomentar con éxito o acollemento familiar e así o demostran os datos oficiais que din que Galicia é actualmente a segunda comunidade con mellores datos de acollemento familiar de toda España e que en Galicia o 60% dos nenos do sistema de protección viven no acollemento familiar fronte ao 51,6% que é a media de España. Di vostede, unha vez máis de xeito incorrecto, que non damos cifras sobre a ocupación do sistema. Dixémolo por activa e por pasiva. Temos 868 prazas residenciais de menores e unha ocupación actual do 108%. Polo que, señora Fernández, entenderá vostede que acoller a máis de 300 menores migrantes non acompañados, como nos impón o Goberno de España, o que fai é poñer en risco o sistema integrador que temos en Galicia. Non queremos crear guetos, queremos que os nenos sigan vivindo sempre sen diferencias por orixe de cada neno ou de cada nena, como viñemos facendo ata agora, señora Fernández. E supoño, ademais, que isto mesmo é o que defenderá o Bloque Nacionalista Galego de non ser escravo do seu sí a Sánchez e do seu non a Galicia. Polo que, señorías, o que está en xogo, pese aos atrancos e pese ás imposicións, é seguir blindando sempre un sistema de protección sólido, humano e un sistema eficaz. Un sistema que actúe sempre baixo o principio do interese superior do menor, porque protexer a infancia é tamén, en última instancia, garantir o futuro de Galicia e da nosa sociedade. Máis nada e moitas gracias. Muchas gracias. Réplica, señora Fernández. Hai tantas cousas que dicir do sistema de protección de menores e témolo tan ben coidado que non acabou nin o tempo de intervención que tiña vostede. Mire, sabe que quere un pai ou unha nai para os seus fillos, señora Fabiola? Sempre o mellor. Está vostede garantíndolle o mellor aos nenos e nenas que están tutelados pola Xunta actualmente? Porque que xa simplemente que estén regulados por un decreto, o 329/2005, do 28 de xullo, que leva en vigor 20 anos, xa é un exemplo claro do interese que temos nestas crianzas e nestes adolescentes. Iso para empezar. E logo, a pregunta é, permítelle vostede ao sistema de protección galego velar en primeira instancia, como dixo, polos intereses dos menores aos que tutela?
Parécelle velar en primeira instancia polos intereses dos menores, ter a nenos e nenas que acaban de entrar nun centro residencial, 5 meses esperando por unha consulta de saúde mental, señora García. Parécelle velar polos intereses destes nenos e nenas, ter o sistema sobresaturado ao 108% como vostede mesma recoñeceu, sen poñerse vermella, ademais. Como vostede mesma recoñeceu, a escravitude a Génova é un mal estendido. É un mal estendido. Mire, hai nenos e nenas que agora, por ter ese sistema sobresaturado e saberao, hai nenos e nenas que están en risco, que non teñen praza, que non teñen sitio no noso sistema de protección, porque o ten vostede sobresaturado. E di que aumentou o investimento, pero a vostede parecelle suficiente aumentar o investimento cando continúa a ter o sistema sobresaturado? Pois evidentemente non é suficiente, non creo que yo teña que decir o BNG, creo que o poden entender dende o seu propio grupo político. E logo, máis lle vou dicir, que cantidade, que cifras manexamos de nenos e nenas que están en risco, que non teñen sitio no noso sistema de protección? Hai unha listaxe? Non, non a hai, porque se fan unha listaxe saltan as alarmas, porque é unha vergonza ter a nenos e nenas en risco por non ter un lugar que darlle, por non investir nun sistema de protección. A sobreocupación asumida que temos, tolerada, fai que haxa unha falla de medios que parece non chamar nin sequera a atención. Nin sequera a atención. E esa falla de medios fai que moitos nenos e moitas nenas, e non o digo eu, digo a Fiscalía, volvan coas súas familias antes de tempo, sen traballar con elas suficiente de xeito previo. E vostede retorce coa chegada dos nenos e nenas migrantes non acompañados esta iniciativa. E retórcea porque di, literalmente, que vai reventar o noso sistema de protección. Recoñece que van reventar os nenos migrantes non acompañados o noso sistema de protección. Quen reventa o sistema de protección, señora Fabiola? Os nenos e nenas que aínda non chegaron ou unha consellería que ten as competencias exclusivas, que non planifica, que non inviste, que non avalía na súa totalidade e que ten o sistema saturado ao 108%. Quen reventa o noso sistema de protección de menores, señora Fabiola? Os nenos que aínda non chegaron, de verdade, a quen quere convencer con ese discurso? E repetiu agora mesmo aquí, subida, que fala de imposicións e de guetos. Está instalada no racismo, xa lle lo dixen no pleno anterior, cando falamos deste asunto, e botaban vostedes as mans á cabeza cando lle falaba de racismo. Pois dillo o Foro Galego da Inmigración, pide a súa dimisión por declaracións racistas. O Foro Galego da Inmigración, non o Bloque Nacionalista Galego. É unha vergoña, señora conselleira. E vostede non quere aceptar imposicións, pero aos traballadores e as traballadoras deses centros que están desesperados, frustrados, cansados, que non dan creado vínculos, que non dan atendido de xeito correcto a eses nenos, imponlle unhas ratios insostibles. Vostede fala de imposición cando ten as técnicas, as equipas técnicas do menor con 80 ou 90 casos de media. Vostede imponlles que non sexan capaces nin sequera de valorar e de facer o seguimento deses nenos e desas nenas porque non teñen tempo. Que medidas preventivas está falando vostede se non teñen tempo para facer a valoración? A valoración non teñen tempo e impón unha externalización do 80%. Remato agora mesmo, presidenta, porque vostedes priorizan o negocio, porque cada empresa percibe por eses nenos 1.500 euros, cando vostede acaba de vir aquí a presumir que as familias reciben con sorte 600 e que lle aumentou 25 euros ao mes a contía compensatoria, que non chega, señora conselleira, nin para un paquete de cueiros, 25 euros ao mes. Non estamos pedindo esmola, están pedindo o que lles corresponde. Tráteas con respeto, porque son parte da solución aos seus problemas. En palabras
palabras, e remato con isto, en palabras da Fiscalía de Menores, a atención é inadecuada, os recursos humanos son escasos e as prazas son poucas. Pode contradicir o Bloque Nacionalista Galego, señora conselleira, pero que non pode contradicir é as educadoras, os traballadores, os nenos e as nenas que viven neses centros, a Fiscalía, o Foro Galego da Inmigración, as familias biolóxicas e as familias de acollida. Están priorizando a axenda do PP sobre os dereitos humanos. É moi grave. Recúe xa. Ten novamente a palabra a señora conselleira. Gracias, presidenta. Tapar os ollos, xogar as agachadas. Eso é precisamente o que fan as deputadas do Bloque Nacionalista Galego de forma cobarde detrás dos carteles machistas da CIGA. Eso que fan as señoras diputadas do Bloque Nacionalista Galego. Xogar as agachadas detrás de carteles machistas. A escravitude a UPG é un mal estendido, señora diputada. Pero miren, mentres vostedes son escravos da UPG, dende a Xunta de Galicia vamos a seguir traballando sempre pola protección á infancia e á adolescencia e situando sempre este ámbito como unha das nosas prioridades. É unha das nosas prioridades, por iso contamos con unha sólida rede de protección autonómica que nos permite identificar, que nos permite previr e que nos permite actuar ante situacións de desprotección. Unha rede que actúa en casos de risco de desprotección a través de centros de atención diurna e residencial, que tamén parece que coñece vostede, o fai a través dos puntos de encontro familiar, o fai a través dos espacios de preservación familiar, para que cada caso sempre teña a súa resposta. Unha rede, señora diputada, que actúa para que todos os nenos e adolescentes teñan un fogar e conten sempre con programas de integración familiar ou con programas de acollemento familiar. Unha rede que actúa para acompañar, para facilitar o tránsito á vida adulta de todos os adolescentes que están no réximen de protección. E todos estes recursos están enfocados e teñen sempre un mesmo obxectivo, que é velar pola seguridade, polo benestar e pola felicidade de todos os menores de idade en Galicia, porque esa é a nosa última e diría que a única meta, que é o benestar de todos os nenos. Mire, fala vostede de solidaridade. Galicia é un pobo solidario. Coñezo moi ben a emigración porque os meus abuelos foron emigrantes. Coñezo moi ben. Fomos solidarios e somos solidarios. Levamos facendo acordos, pactos co Goberno de España durante todos estes anos, aceptando esos acordos voluntarios de acollemento de menores non acompañados moi por riba do que nos correspondía. Se nos corresponde por poboación un 6%, levamos acollido un 16% de todos esos menores migrantes. Estamos dispostos a seguir facendo dentro da nosa capacidade residencial que temos en estes momentos para darlle sempre esa calidade de vida que merecen todos estes adolescentes. En definitiva, señorías, supoño que estará de acordo comigo en que debemos evitar caer na estigmatización de todos os menores do sistema de protección. Esa é unha responsabilidade ética e unha responsabilidade social. É falar con respeto, con educación, coidar a súa identidade, velar por eles como persoas e non como casos, non como mercancía. E garantir que na escola, no barrio, en cada espacio, se sintan sempre aceptados, acompañados e valorados. Non facemos como algún cargo do Bloque Nacionalista Galego, que chegou a cualificar a esos rapaces dun centro de menores de Pontevedra de protodelincuentes e acusalos de xerar conflictos.
Temos que romper coa estigmatización, señora diputada, algo que non se basea só en cambiar palabras, en cambiar feitos, senón en cambiar miradas que poden cambiar moitas vidas. Pola nosa banda, vamos a seguir traballando sempre reforzando a nosa rede de protección da infancia e da adolescencia para garantir sempre o benestar de todos os menores, garantir a súa felicidade e para que cheguen sempre tan lonxe como se propoñan e como se merecen. Sabemos, por suposto, señora diputada, que é un reto moi difícil, que require de grandes esforzos, pero tamén require de todo o traballo conxunto de toda a sociedade galega. Pero isto é un paso clave para garantir o noso futuro. Máis nada e moitas gracias. Gracias, conselleira. Interpelación de doña Noa Presas Bergantiños do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a postura do Goberno galego verbo da posibilidade de superar o actual sistema de financiamento da comunidade, así como de negociar unha quitación, debe ser así, da débeda. Antes aquí sempre hicimos unha quita, será quitación. Bueno, pois para formular a interpelación ten a palabra a señora Presas. Tamén poñemos Galiza nas iniciativas e reconvírtese máxicamente a Galicia, son cousas que... Ben, bo día a todas e a todas, bo día tamén ou case boa tarde a vostede, señor Corgos. Ben, señor conselleiro, traémolo a este pleno para exixir explicación sobre a actuación, ou máis ben habería que dicir falta de actuación, da Xunta de Galiza ante unha oportunidade que é histórica e sen precedentes de que Galiza poida haber condonada unha parte da súa débeda. Unha quita que axudaría a paliar un dos maiores problemas económicos que ten este país, que son os case 12.000 millóns de euros de débeda que o seu goberno triplicou desde que goberna e que supón case o que ocupa un volume de orzamento nun só ano. E mire, ten vostede unha batería de preguntas por escrito que xa coñece, pero que poderíamos resumir nunha soa, que é cando vai deixar a Xunta de Galiza de facer o ridículo. Cando vai deixar a Xunta de facer o ridículo e defender os intereses de Galiza no lugar dos intereses das siglas do Partido Popular no Estado. Porque, mire, pasaron máis de 2 meses xa desde que o Estado fixo unha proposta, desde que o Estado concretou unha proposta. Entón, nos preguntámonos se vostedes van facer o seu traballo, van exercer de Goberno de Galiza no lugar de seguir sendo unha sucursal de Génova. Eu xa non me vou retrotraer a todo ese tempo durante o que houbo, durante moitos meses, anos, atreveríame a dicir, este melón semiaberto no Estado, o de aplicar ou non unha quita da débeda ás comunidades que aderirán ao FLA. Durante ese tempo, basicamente, o Partido Popular estivo laiándose polas esquinas cunha bola de cristal, dicindo que iso só ia beneficiar a Cataluña, que ia haber unha quita só para Cataluña e que se rompía a España. Ao final, non pasaron ninguna das dúas cousas, pero, lamentablemente, o que non pasou tampouco é que o Partido Popular fora mínimamente útil a este país. Nin o de aquí, nin tampouco, moito menos, o de Madrid. Tivo que ser o BNG cun só deputado e unha soa senadora en Madrid quen negociase a favor de Galiza para que non fose discriminada na quita da débeda. Por lo tanto, señor Corgos, o difícil está feito. E nos creemos que... se vos dá a risa, en fin. Pois así nos vai, con un goberno que se dedica ao cachondeo no lugar de dedicarse a servir os intereses de Galiza. Nos, en todo caso... O pasado é E queremos falar de que facer agora, porque o contador segue. Pasaron xa máis de 2 meses e teñen vostedes unha proposta concreta do Estado que abre a vía a unha condonación de máis de 4.000 millóns de euros. Señor Corgos, sabe vostede perfectamente que iso equivale aproximadamente o que gasta a Xunta en 2 anos, en 2 exercicios orzamentarios en gastos de persoal de educación. Como mínimo terá que recoñecer que un bo punto de partida que se inclúen a todas as comunidades, independentemente de que aderiran ou non ao FLA. Polo tanto, compénsase equitativamente as comunidades que non o fixeron, tal e como reclamaba este Parlamento galego no ano 2023, señor Corgos. E que fixo a Xunta nestes 2 meses e pico? Ademais de darlle a cabeza e de non ir ás reunións que o convocan, que fixo a Xunta nestes 2 meses e pico? Primeiro, levaban meses pedindo un Consello de Política Fiscal e Financeira. Convócanlle hai unha proposta enriba da mesa,
E o que fai a Xunta é renunciar a defender Galiza nunha escenificación cutre, ademais temos que dicirlle, señor Corgos, de conselleiros do Partido Popular, con vostede a cabeza, ademais, collen e non van directamente á reunión a dicir que opina Galiza, unha performance cutre no lugar de defender os intereses de Galiza. Sabe vostede perfectamente que iso non tivo pés nin cabeza porque vostede é un home serio, por iso, cando Silvia Chorrondo lle preguntou, acabou dicindo que non sabía se aceptaría a quita, e o que ten tamén cruzar o Padornelo, que fora do Padornelo non todo é nos medios de comunicación, algodóns e eloxos como na TVG, que ten un vínculo automático entre o argumentario que sae da sede do Partido Popular e o teletipo. En fin. Pero, en todo caso, iso foi o primeiro acto desa traxicomedia do Partido Popular ante a quita da débeda. Pero houbo máis, houbo máis. Despois disto, houve unha nova convocatoria do Estado para 21 de abril. Vostede mesmo avanzou que a Xunta de Galiza participaría desa reunión. Dixo vostede que a Xunta iría a escoitar e defender, a escoitar e defender a posición de Galiza. E que pasou? Que pasou o 21 de abril? Facenda reitera ao Goberno a súa postura ante a quita nunha reunión técnica de 3 minutos. 3 minutos. Quedaron vostedes herniados na súa defensa a Galiza destinando 3 minutos para defender este país. Eu confío moito na capacidade do señor Cabaño de falar rapidamente, pero permítame que discrepe de que en 3 minutos vostedes puderan negociar por este país e ofrecer algún tipo de mellora na proposta de quita, porque se a min vostede me di que non están de acordo con determinadas cuestións e que ofrecen unha alternativa, pois nós estaríamos dispostas a escoitar desde BNG que melloras fai o Partido Popular para esa proposta de quita e defender xuntos e xuntas Galiza. Pero non se trata disto, señor Corgos. O problema non é a concreción que ofrece o Estado da quita da débeda, o problema é que están vostedes atados nas contradicións de Feijóo e que están vostedes priorizando os intereses do Partido Popular por riba de Galiza. Iso é inaceptable. É unha traizón a este país, señor Corgos. Se non é serio mandar un director xeral a unha performance máis, mentres hai comunidades que están traballando e que están negociando co Estado. Polo tanto, hoxe queremos pedirlle que xa chegue de escenificacións, que xa chegue de performance e que xa chegue tamén de falacias, porque están vostedes instalados na falacia. Primeira falacia. Din vostedes que non se pode negociar a quita porque hai que negociar o sistema de financiamento. Que non se pode negociar a quita porque hai que negociar o sistema de financiamento. Eu pregúntome, pero que conxunción cósmica impide facer as dúas cousas? Que lles impide a vostedes negociar un sistema de financiamento ao mesmo tempo que negocian e aceptan a concreción dunha quita da débeda e que non hai un só argumento que diga que unha cousa nega a outra. Por lo tanto, córtense un pouco, porque este sistema leva caducado desde 2014. Desde 2014, que tiveron 4 anos de goberno do Partido Popular, que vostedes non conseguiron negociar un novo sistema de financiamento. Despois veo o Partido Socialista, 6 anos tamén de tempo perdido, levan unha década mirando para outro lado nestas negociacións e agora entroulles a presa. Pois benvidos a presa, pero desde logo non se sostén que non se poidan negociar as dúas cousas ao mesmo tempo. E, ademais, non é honesto o interese que ten o Partido Popular en negociar unha posición de país de Galiza ante o sistema de financiamento, porque senón non terían bloqueado esa comisión de sistema de financiamento que se abriu neste Parlamento galego. Segunda gran falacia do Partido Popular é que se aceptamos a quita, atención, se aceptamos a quita, temos que pagar máis de débeda. Imaginemos que calquera de nós pide un crédito, non sei, de 20.000 euros nun banco e que para pagar un coche e que lle acaban ofrecendo que lle van rebaixar a débeda que ten no banco en 4.000 euros. Pois, evidentemente, ninguén cree ese argumento ridículo. O seu razonamento falaz é que España somos todos. Hacienda depende. Se eres un Borbón ou se eres un indultado por Aznar, non eres Facenda. Pero no reparto da españolidade supónse que estamos todos aí no seu centralismo máxico. Pero claro, ese centralismo máxico non lles acordaba cando se rescataban as radiais madrileñas, non lles acordaba co rescate bancario. Aí non supuña ningún tipo de prexuízo para Galiza que houbera que socializar as perdas. Aí non. Pero agora, claro, non podemos aceptar unha quita porque vai acabar prexudicándonos. Miren, hai bastante onde recortar no Estado español, a comezar polo gasto militar para poder financiar a débeda deste país. Polo tanto, é unha falacia, como é unha terceira falacia, iso que andan dicindo vostedes de que
Aceptar a quita non supón máis capacidade económica para Galiza, que se tes un 33% menos de débeda non vas ter máis capacidade económica. E quero determe nisto, porque, señor Corgos, vostede é perfectamente consciente de que ten un orzamento no que o pagamento da débeda é máis grande que toda a Consellería de Política Social sobre a que acabamos de debater no anterior punto. Agora mesmo, no debate anterior, vimos como a Xunta dá excusas públicamente para chorar que necesitaría 30 millóns de euros para poder acoller nenos e nenas refuxiadas. Pois miren, socollendo o aumento de gastos financeiros dos xuros da débeda que ten vostede nestes orzamentos xa lle daba para a metade. Non nos vemos tan preocupados, pero desde logo a cuestión é que indo á cuestión da quita da débeda é evidentemente que se tes que asumir menos pagamento de débeda, vas ter menos recursos económicos que ías destinar para ese pagamento da débeda e que podes reinvestir noutra cuestión. Polo tanto, córtense un pouco. Supoño que vostede dirá que, claro, como andan dicindo moitos voceiros do Partido Popular, que claro, que querían unha inxección automática e máxica de 4.000 millóns de euros, non? Que ese é un pouco quiz da discusión do seu argumento falaz. Pero mire, eu teño unha receita gratis para vostede, señor Corgos. Despois de aceptar a quita da débeda, poden vostedes unirse á demanda dun modelo de concerto económico para Galiza, que Galiza recade directamente os seus impostos e despois negocie co Estado, porque vendo a última diferenza no último exercicio liquidado entre o que recadou o Estado en Galiza e o que nos devolveu van máis de 5.000 millóns de euros. Chega para pagarlle o Estado a parte dos servizos que presta en Galiza, que supoño que non será moito máis do que ten que pagar Euskadi, que ten moitísimos máis investimentos noutros aspectos, e aínda lle quedaría a vostede máis recursos económicos tendo a chave dos nosos cartos. Se o que lle preocupa é que Galiza teña recursos directos, pois únase non só a demanda da quita, senón a demanda de que Galiza teña a chave dos seus cartos. Pero nós temos a impresión de que o que lles preocupa é outra cuestión, porque saben, e vostede sabe perfectamente, que van ter que aceptar a quita da débeda tarde ou cedo. Saben que Galiza non pode quedar atrás mentre outras comunidades se benefician, evidentemente. Polo tanto, hoxe desde o BNG, polo ben de Galiza, polo ben deste país, que é o que nos move, queremos facilitarlle o camiño para que rectifiquen e para que asuman o seu papel como goberno e negocien a favor de Galiza os termos de aceptación desa quita da débeda. Que quere mellorar algún termo? O BNG estará aí, pero desde logo deixen de empregar excusas falaces cando do que se trata é de que escollan entre Galiza ou entre os intereses de Génova. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Resposta do Conselleiro de Facenda e Administración Pública. Grazas, presidente. Señoría, pregúntame vostede polo posicionamento do Goberno galego sobre a quita da débeda e a reforma do sistema de financiamento autonómico despois dunha intervención inzada de inexactitudes ou directamente de mentiras, polo menos polo que me atañe, porque eu sí que estiven no Consello de Política Fiscal e Financeira e eu sí que lle dixen e lle transmitín a posición da Comunidade Autónoma de Galicia a ministra antes de levantarme e irme pola súa inaceptable proposta para a nosa Comunidade Autónoma. Lembrará que hai 2 meses comparecín nesta Cámara precisamente para informar do resultado desa reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira de finais do pasado febreiro. En aquel intre referíme á inestabilidade que estaba a provocar o Estado ás comunidades autónomas pola inacción en 3 liñas financeiras esenciais. Lamentablemente, 7 de maio, 2 meses despois, a situación segue a empeorar pola incapacidade da Administración Central e a súa falla de vontade para coas comunidades autónomas. Entramos no mes de maio e o Executivo Central segue sen presentar un proxecto de orzamentos do Estado, segue sen actualizar as entregas a conta e segue sen impulsar a revisión do sistema de financiamento autonómico. Tamén trasladei entón a posición do Goberno galego para mellorar a situación financeira da comunidade, que pasa por unha revisión do sistema de financiamento autonómico con máis recursos que reforcen o financiamento dos servizos públicos. Contrariamente a isto, o único que propuso o Goberno Central no Consello de Política Fiscal e Financeira foi unha asunción parcial da débeda das comunidades autónomas xa pactada previamente con Esquerra Republicana de Cataluña para tentar contar co aval do resto das comunidades autónomas, algo que obviamente non se conseguiu porque, como logo explicarei, non é o que precisan a maioría das comunidades autónomas para mellorar a súa situación financeira.
Dende o Goberno galego constatamos con preocupación unha liña de actuación moi prexudicial para a nosa comunidade autónoma, consistente en pechar acordos entre o Goberno e os seus socios para logro leválos aos foros de consenso para a súa aprobación, pero xa decididos e discutidos fora deles, como o Consello de Política Fiscal ou as comisións sectoriais dos ministerios. Neste senso, esta proposta tan só é a primeira peaxe do presidente do Goberno aos seus socios independentistas para manterse no poder. A seguinte, se consiga aprobar esta, será cederlle a Cataluña un cupo. Iso sí, mudando o nome e edulcorando cunha dose de suposta solidaridade, pero que no caso de aprobarse impactaría negativamente no financiamento da nosa comunidade autónoma, ao contrario de que vostede di. Porque digan o que digan no BNG, señora Presas, de realizarse un sistema de cupo en España, Galicia perdería máis de 2.000 millóns de euros cada ano, e non o dicimos nós, que tamén, senón os cálculos realizados, por exemplo, por o Foro Económico de Galicia. O BNG é o único que sigue defendendo un sistema de cupo para Galicia. Sabe por qué, señoría? Porque unha vez máis antepón o nacionalismo a Galicia e aos galegos. Tentan vostedes enganar a xente dicindo que nos iría moito mellor tendo a chave da caixa, pero a realidade é que se fan as contas e que a súa proposta unha vez aberta a caixa, non habería cartos, senón só débedas. Señoría, a posición do Goberno galego non mudou, a súa sí, porque Galicia non ten un problema de débeda. E non o ten porque este Goberno aposta por un modelo de endebedamento responsable que nos ten permitido ser a comunidade que menos incrementou porcentualmente nos últimos 15 anos a débeda. Sí, a incrementamos por dúas crises, pero somos os que menos a incrementamos de todas as comunidades españolas. Isto é algo que todos deberíamos pôr en valor. Por iso a Galicia non lle interesan solucións á carta ideadas con criterios políticos para favorecer a outras comunidades máis endebedadas. O que precisamos para Galicia son máis recursos, un mellor financiamento, algo que, como ben saben, non facilita unha asunción de débeda por parte da Administración Central. E, señoría, na Xunta temos claro que podemos defender os intereses de Galicia con firmeza, pero tamén con lealdade institucional. E con esa intención participamos na reunión técnica que fai referencia o pasado 21 de abril co Ministerio de Facenda. Quisemos coñecer de primeira man se a ministra tivo en conta a oposición radical á quita da maior parte das comunidades autónomas, 14, e nos trasladaba algún argumento novo que permitise valorar a súa proposta. Pero, desgraciadamente, non nos achegaron ninguna novidade. Por este motivo, dende a Xunta, lle reiteramos ao Ministerio que esta formulación non é boa para a nosa comunidade autónoma, nin na forma, como acabo de relatar, nin no fondo, e non vai solucionar os nosos problemas de financiamento. Señoría, permítame reiterarlle, además, as principais razóns polas que Galicia rexeita as condicións que nos impón o Goberno central. En primeiro lugar, porque non trata por igual a todas as comunidades autónomas. Penaliza as que preservaron a súa sostibilidade financeira como Galicia. Xa temos dito que non podemos aceptar un trato discriminatorio para esta comunidade precisamente por ter desenvolvido un mellor desempeño fiscal que o resto. Ademais, dende a Xunta de Galicia entendemos que calquera formulación que se faga sobre a débeda, calquera medida que se tome debe para aliviar a carga financeira ten que ser equitativa, como di o acordo que se asinou neste Parlamento. Non minta, señora Presas, non é equitativa. Non é equitativa porque non se condona a mesma contía de débeda autonómica por habitante a, por exemplo, Cataluña ou a Galicia. 1.000 euros máis por habitante a Cataluña que a Galicia. Por lo tanto, non é equitativa. Non sei que concepto ten vostede de equitativa, que é lingüista. Logo, na súa intervención, pode explicarlo. Como xa temos evidenciado, tal e como está formulada esta suposta quita ou condenación, isto non se cumpre. A segunda razón pola que esta proposta non é convinte para Galicia é porque non mellora a nosa capacidade de gasto. É unha operación que non será capacidade adicional de gasto ás comunidades, xa que a débeda e o gasto global non poden aumentar en aplicación do principio de neutralidade no impacto do déficit e da conxunta. E iso tamén o sabe vostede, señora Presas, porque ten o acordo, o documento que se achegou ao Consello de Política Fiscal e Financeira que consagra o que estipula que a asunción da débeda por parte do Estado se articulará conforme al principio de neutralidad en el impacto del déficit y la deuda pública del conjunto de España. Por tanto, non podemos endebedarnos nen gastar máis en políticas de gasto que se poñan gasto non financeiro. E insisto, isto é o punto esencial, como dixo vostede. Sí, é a posición do noso grupo, do Grupo Popular e do Goberno. Se realmente pudiéramos dispoñer deses 4.000 millóns para financiar servicios básicos, por suposto que aceptaríamos. Pero neste caso sería unha transferencia non financeira e non unha asunción de débeda. Vostede o sabe ben.
A terceira razón é que coa metodoloxía empregada se penaliza a disciplina financeira e se vulnera a autonomía fiscal beneficiando as comunidades autónomas que subiron o tramo autonómico do IRPF, eso sí, antes do 23. Porque sabe quen baixou o tramo autonómico do IRPF despois do 23? Cataluña. De verdade, o BNG quere que apoyemos unha medida que perxudica a Galicia e, ademais, a penaliza por exercer o seu autogoberno con responsabilidade, mantendo a solvencia das súas finanzas e tomando medidas de alivio nos impostos que pagan os galegos e as galegas? A cuarta razón para recitar este acordo é que os galegos e as galegas, de sair adiante esta proposta, veríamos incrementado o noso volume global de endeudamento. Poden o vestir como queiran, pero a única realidade é que no mecanismo de asunción da débeda pactado entre o Goberno de España e Esquerra Republicana de Cataluña, a débeda só muda de mans, non desaparece, como é obvio. O que defende Esquerra Republicana de Cataluña é bo para Cataluña, é comprensible, pero é malo para Galicia, e non se entende que vostedes se adiran a ese tipo de acordos. Neste caso, os números están moi claros. Co reparto previsto nesta mutualización, os galegos terminaríamos asumindo máis débeda da que cedemos, case 600 millóns de euros de débeda adicional. En concreto, por cada galego e cada galega veríamos incrementada a nosa débeda en 220 millóns de euros. E sí, señora Presas, a débeda do Tesouro de España tamén é unha parte dos galegos. E de novo, os números arrosan luz sobre isto. Esta maior contía daríase porque, por unha banda, o Goberno Central asumiría 1.477 euros por galego de débeda da Xunta, pero a cambio cada galego tería que asumir 1.696 euros da débeda de todas as comunidades autónomas a través da débeda do Tesouro de España. Señorías do BNG, con este asunto non están a buscar o mellor para Galicia, como semellan dicir. Están a intentar facer ruido para agochar que o que defenden non é o que se pautou neste Parlamento, porque nesta formulación non se trata a Galicia en igualdade de condicións con Cataluña, e o saben ben. Por iso, no recente debate do Estado de Autonomía, rexeitaron pactar unha proposta de resolución para que Galicia pudese dispor deses 4.000 millóns de euros para destinados a financiar servizos públicos, e tan só querían referirse a un cativo aforro en xuros. Porque, insisto, saben perfectamente que tal e como está formulada a proposta do Goberno Central non achega ningún só euro aos galegos. Moitas grazas. Gracias, conselleiro. Réplica, señora Presas. Grazas, presidente. Comezando polo final, señor Corgos, cativo aforro de xuros para ser tan cativa a evolución dos xuros é un volume importante de orzamentos e cada orzamento, o pagamento total que destinan vostedes á débeda aumenta, polo tanto, evidentemente, eu tamén, se tuvera unha variña máxica, que o Estado nos transfira 4.000 millóns de euros todas as semanas. Todas as semanas, señor Corgos, eu firmo-llo, pero no mundo real, evidentemente, si van ter que abonar nos débeda ao final do mandato, van evidentemente ter un aforro que poden reinvestir en gasto social, e a eso nos queremos referir nós. E en todo caso, aquí non lle vale, pois negocien outra alternativa, fagan unha proposta respecto da que transmitiu o Ministerio de Facenda de como mellorala. Pero claro, veñen vostedes con subterfuxios, que non hai orzamentos, que non hai unha alternativa ao sistema de financiamento, que non hai unha alternativa para as entregas a conta. Moi ben esas tres reivindicacións. O BNG sempre estivo apoiando ademais esas tres reivindicacións. Tamén con outro modelo económico non teríamos que ter este problema das entregas a conta. En todo caso, o que non poden é buscar subterfuxios simplemente porque non lles deixa negociar o señor Feijóo, que é o que está pasando. Non nos vale tampouco o argumento de que a débeda muda de mans, porque é un argumento perverso. É un argumento perverso, porque se Galiza recorreu a máis endebedamento e tivo que endebedarse porque o sistema de financiamento non chegaba para soportar os servizos públicos nunha época de crise, e precisamente non chegaba por un marco centralista, por certo, tamén grazas ao señor Montoro do Partido Popular, pois evidentemente agora a débeda que acoma o Estado. A nós, eso desde logo
Feijóo parecenos estupendo, porque da mesma maneira que se rescatou autovías por aí, da mesma maneira que se rescatou a banca por parte de gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista que preferiron reformar a Constitución para pagar a banca por riba dos servizos sociais, pois agora que o Estado asuma esa responsabilidade, que asuma o Estado esa responsabilidade. Ten bastante onde recortar sen tocar o gasto social tamén. Agora ben, o que fan vostedes é moita trampa. E equitativo, señor Corgos, non implica tratar automáticamente todo coa mesma medición. De feito, hai un importante debate asociado tamén ao custo dos servizos sociais, onde hai pouco lín unha cita de Aristóteles que dicía precisamente que a equidade implica tratar igual os iguais e diferentes os desiguais na proporción desa desigualdade, porque tamén podería vir Andalucía e dicir que non, que a Galiza non hai que darlle unha parte da condonación da débeda, que hai que tratar por unha banda as que aderiron desde o minuto 1 ao FLA e os outros que se amolen. Podería vir Andalucía e dicir iso, ou outras comunidades autónomas. Polo tanto, o que haberá que ver é un trato xusto para que todas as comunidades poidan ver reducida a súa débeda nalgúnha medida e con criterios iguais para todo o mundo. E iso está en riba da mesa, señor Corgos, iso está en riba da mesa e vostedes están mirando para outro lado porque non lles deixa o señor Feijóo. E, por certo, falando de Cataluña, cando queira debatimos distintos modelos fiscais, non vai a pensar que me gusta a mí moito o catalán, pero sabe quen fixo pactos fiscais e de sistema de financiamento antes que ninguén con Cataluña? Foi o señor Aznar. Foi o señor Aznar. Entón, que me contan? Eu que aplaudo dos cataláns, dos vascos e de todas as comunidades tamén que están negociando os seus intereses, esa capacidade de negociación, esa independencia de poder negociar os intereses do seu país, que é o que non están facendo vostedes porque teñen as mans absolutamente atadas nesta cuestión, non? E falaba vostede do sistema de financiamento e antes de que se esgote o meu tempo tamén quería facer unha referencia, non? Dixo vostede que outra vez ese mantra, esa falacia tamén do Partido Popular de que con un sistema de cupo se acabaría el mundo. Para empezar, aínda ninguén fixo neste Estado unha proposta de cupo para as 17 comunidades autónomas. Por lo tanto, podemos prever que ese escenario é tan realista como aquel que dicían vostedes de que só ia haber un acordo da débeda con Cataluña e se ia romper España, que non vai acontecer. En todo caso, ese informe do Foro Económico é moi interesante, porque os datos que dá o Foro Económico da diferenza con arreglo o último exercicio liquidado, da diferenza entre o que o Estado recada por Galiza e o que o Estado lle devolve, a Galiza é, curiosamente, prácticamente a mesma cifra que dan os estudos de Xosé Díaz nos que avalamos a nosa tese do modelo de cupo. Xosé Díaz, por certo, aproveito, a quen se lle faltou o respecto nesta Cámara, non vostede, pero nesta Cámara o señor Pepe Díaz faltouselle o respecto poñendo en dúbida que fora licenciado en Económicas. Polo tanto, aproveito a dicir que o señor Díaz pode ser pecador de ser da U de UPG, pero non pecador de ser da U de Universidade de Juan Carlos I, que dá títulos inventados a Cifuentes ou a Casado, que ten o seu título, creo recordar que por parte da Universidade de Santiago de Compostela. Polo tanto, en conclusión, señor Corgos, nós insistimos, sabe vostede perfectamente que van ter que entrar polo aro, que van ter que negociar unha quita que é absolutamente insostible, que pode haber unha quita para todas as comunidades, menos para Galiza, e que, por tanto, fagan os seus deberes, deixen de rendir pleitesía ao señor Feijóo, e se non lles vale 100% a proposta do Estado, pois fagan propostas de melloras para chegar a algún acordo político de forma bilateral ou multilateral e que, polo tanto, Galiza poida ter aliviado un dos seus principais problemas económicos que insistimos é esa débeda, porque cada euro que destinan a pagar a débeda é un euro menos que poden destinar a cuestións tan importantes como a sanidade pública. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Gracias, presidente. Gracias, señora Presas, pola súa réplica. Algúnas consideracións sobre o que acaba de decir. Fala dun cativo aforro de xuros. Agora xa se reduce a un cativo aforro de xuros a grande operación universal de quita da débeda.
Ese cativo aforro de xuros compensase exactamente co que estamos tendo que pagar en xuros por a non actualización das entregas da conta e polo que vostedes pactaron co goberno de Sánchez no reparto do imposto sobre a banca para repartilo por PIB como quería Junts per Catalunya en contra dos intereses de Galicia. Exactamente o mismo aforro de intereses é ese. Está moi ben mudar ese cativo aforro de xuros por algo moito máis importante para os intereses da comunidade autónoma e para o noso autogoberno como é procrastinar a tan necesaria reforma do sistema de financiamento autonómico que a vostede semella que non lle importa moito. Pois a nos sí, é a nosa urxencia, como repetín en numerosas veces. Dúas cousiñas máis. Eso de que a débeda que acoma o Estado faime moita graza. Quen pensa que ten que devolver os cartos da débeda pública do Estado? Todos os españoles cos seus impostos, entre eles os galegos. Chamas expectativas ricardianas, señora Presas. Pois aprenda un pouco de facenda. En terceiro lugar, equitativo. Equitativamente, segundo o dicionario, é de maneira xusta ou igualitaria, indicando que algo se distribúe tratando a todos por igual e de xeito xusto. Vostede pensa que condonar 1.000 euros máis de débeda para un cidadán que reside na Comunidade Autónoma de Cataluña que para un que reside na Comunidade Autónoma de Galicia é tratalos de xeito equitativo? Non. Señoría, aínda que non o quere recoñecer, o BNG tamén é perfectamente consciente de que esta formulación nin cumpre o pactado neste Parlamento porque non trata a todas as comunidades autónomas por igual, nin permite gastar máis en servizos públicos. Entón, non sei de que estivo falando todo este tempo. Por iso, o Goberno galego non está de acordo, pero lembrolle que non só Galicia o receita. É que 12 comunidades máis 2 cidades autónomas tampouco. Non estaremos tan tolos nós, digo eu. Non, sin a maioría das comunidades autónomas non receitan. O que é abraiante é que unha ministra de Facenda do país non teña en conta a 14 representantes de 14 gobernos autonómicos para mudar ninguna coma do seu fabuloso acordo. É realmente abraiante. Por iso, no recente debate do Estado de Autonomía, pasou o que pasou, rexeitaron esa proposta de transacción. Ademais, como xa dixen, esta é unha medida que non permitiría, só permitiría, como di vostede, un cativo aforro de xuros. O empeño injustificable do Goberno Central de non actualizar as entregas a conta do sistema de financiamento autonómico, cando xa estamos no mes de maio, está a provocar o contrario, que a Xunta teña que pagar cada vez máis xuros. Xa pagamos o ano pasado 10 millóns de euros en xuros, que pasarei a factura, señora ministra, perda cuidado. En segundo lugar, estamos a pagar este ano 1,5 millón de xuros tamén para pagar os proveedores a tempo, porque eles non ten culpa os fornecedores da Xunta dos dilates do Goberno Central, e 1,5 millón de euros ao mes de xuros que estamos a pagar este ano. Reiterolle que é moi curioso que o Goberno Central e vostedes, por unha banda, presuman de querer aliviar os xuros da débeda das comunidades autónomas e, por outra, en realidade provoquen que Galicia teña que asumir un custe financiero adicional cada mes por non actualizar as entregas a conta por segundo ano consecutivo. Ademais, a posición do BNG resulta máis incomprensible, se cabe, cando foi enganado de novo pola ministra. Sí, vostedes pactaron un trato análogo. Esta analoxía é que ao beiro da proposta do Goberno Central, como xa dixen, o Estado asume 1.000 euros máis por habitante de débeda autonómica de Cataluña que da nosa comunidade autónoma. Iso é a súa visión da analoxía. Van na liña do que fixeron apoiando a proposta da cesión ás comunidades autónomas da recadación do imposto á banca, que o Goberno Central xa pactara tamén, é que pactou que fora en función do PIB prexudicial de novo para Galicia. Por que o BNG non apoia o goberno galego en que o criterio sexa o de poboación asustada para repartir os rendementos deste imposto, que é o que se emprega polo xeral, por outra banda, no sistema de financiamento autonómico, Iso son 30 millóns ao año que perde Galicia pola súa decisión, señora Presas. Iso é favorecer a nosa comunidade autónoma? Penso que non. Porque, de novo, vostedes están a priorizar, apoiar, manterse como unha posición de socio do goberno de Pedro Sánchez en vez de defender os intereses da nosa comunidade autónoma. Por tanto, señorías, pídolles que apoien o goberno galego na defensa dun mellor financiamento, que realmente necesitamos. Se realmente queren mellorar o financiamento da comunidade, deixen de insistir tamén na proposta de concerto económico que non compartimos, que perxudicaría gravemente a Galicia, que hai numerosos estudios que o fixan. Sí, hai outros, como que acaba de dicir vostede, que é perfectamente respetable, que di o contrario, pero un entre bastantes máis. Terá que reconocelo, señora Presas. Tanso ou non? Coñece algún máis? Que diga que o cupo é beneficioso para a nosa comunidade autónoma? Entón non minta, porque xa leva unhas cantas nesta xornada, Tan só
Tan só por facer seguidismo dos nacionalistas cataláns ignoran a realidade global. Hai que facer ben as contas e non contar contos, señora Presas. Efectivamente, se collemos os datos, por exemplo, do ano 22, o 100% dos ingresos tributarios de Galicia son 11.600 millóns de euros. Desta contía, 5.700 millóns de euros máis corresponderían á nosa comunidade autónoma dos que recibimos por transferencia do sistema de financiamento. Pero cal é o problema? Que temos que financiar os gastos que financian o resto das administracións na nosa comunidade autónoma. Galicia, facendo esta conta, teria que asumir máis de 7.700 millóns de euros de outros gastos, como os fondos do sistema de financiamento autonómico, o financiamento das corporacións locais, as políticas cofinanciadas polo Estado de fondos finalistas, como en vivenda, dependencia ou emprego, os gastos competencia da Administración Xeral do Estado, como policía, justicia, defensa ou infraestructuras de competencia estatal, etc. Co cal o resultado neto da proposta de concerto económico do BNG levaría a nosa comunidade autónoma a perder máis de 2.000 millóns de euros ao ano. Señora Presas, faga ben as contas, por favor. Por que teiman neste sentido? Todo o mundo, menos vostedes, está de acordo en que un modelo de concerto económico sería prejudicial para a nosa comunidade autónoma. Por eso, o Goberno galego insiste na súa reclamación ao Goberno central da necesidade dunha reforma para acadar un sistema de financiamento autonómico xusto. Un modelo que achegue recursos suficientes e que os reparta equitativamente, tendo en conta a diferente custe de prestación dos servizos públicos que temos na nosa comunidade autónoma. No caso de Galicia, precisamos ao menos un mínimo de 500 millóns de euros adicionais ao ano polos custes que supoñen o maior espallamento da poboación, a dispersión e o avellantamento poboacionais. Que lle deben ao señor Sánchez para apoiarlo sempre a un presidente que sempre relega a Galicia? Remate, por favor. No, pero remate. Quero dicir, que remate, termine o discurso. Un párrafo, deixame un párrafo. Non se dan conta de que pola súa exposición se están a apoiar a España de dúas velocidades que tanto les gusta aos nacionalismos excluintes cos que pacta o goberno. Non se dan conta de que todas esas propostas asimétricas que acepta o goberno de Sánchez sitúan sempre a Galicia na segunda velocidade. E, señoría, sucesos como o apagamento xeral da semana pasada nos lembran a importancia de todo o contrario, da necesidade da unión de todas as comunidades autónomas en pé de igualdade dentro dunha España global pero cohesionada. Moitas grazas. Interpelación de doña María del Carmen Rodríguez da Costa do Grupo Parlamentario Socialista sobre a garantía de participación institucional dos axentes sociais no deseño de políticas de emprego en Galicia e o actual funcionamento do Consello Autonómico de Emprego e dos respectivos consellos provinciais e territoriais. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Bos días a todos e todas. Conselleiro. O pasado 1 de maio, Día Internacional do Traballo, as traballadores e das traballadoras, as socialistas e os socialistas saíamos ás rúas a manifestar, como cada ano, o noso compromiso cos dereitos laborais e sociais. Instaban o pasado xoves as organizacións sindicais o emprego digno de calidade a través do reforzo industrial, mellorar os salarios a través da negociación colectiva e garantir o dereito á vivenda, especialmente, conselleiro Danado, entre a xuventude. Rendendo homenaxe a todas as persoas que ao longo de xeracións loitaron por unhas condicións laborais dignas e xustas. A nosa memoria, a dos socialistas, está con todas aquelas persoas que abriron camiño e tamén con quen hoxe, dentro e fora das nosas fronteiras, seguen defendendo os dereitos laborais e a xustiza social. Incidindo na necesidade de levar a cabo políticas expansivas que creen emprego de calidade, que a participación do sindicalismo de clase como garante da democracia, a cohesión social e a igualdade. Conselleiro, presentaba este grupo parlamentario diversas iniciativas debatidas neste salón plenario nesta legislatura sobre a situación do emprego da mocidade, da fenda salarial e a precariedade que sufren as mulleres galegas, da problemática da siniestralidade laboral, da falta de execución orzamentarias e hoxe o interpelamos, conselleiro, sobre a necesaria participación na planificación e seguimento e dereito a información das políticas de emprego da Xunta de Galicia. Xa fixemos ca súa antecesora e creemos que é importante saber se con vostede vai haber un cambio de rumbo na Consellería de Emprego, tan necesario por outra parte,
cumprindo a normativa e a participación e control legalmente establecido que de momento non se ten producido. Parece que vostedes ali non. Antes de iso, non. Antes de seguir. Pensei. Digo isto porque isto é unha obriga constitucional a participación e institucionalizar estes consellos, derivado de que as organizacións sindicais e empresariais coñecen de forma directa a problemática laboral, sin olvidarnos, conselleiro, das entidades locais. A administración, que coincidirá comigo, é máis cercana ao cidadán, neste caso, os traballadores, as traballadoras, os emprendedores, os desempregados, as empresas, en fin, o coñecemento do seu territorio. O deseño das políticas de emprego é imprescindible e para elo é obrigación da Xunta de Galicia garantir a participación destos interlocutores, tamén, como decía, da Administración local, co fin de reforzar as políticas en materia laboral co obxectivo de dotar dunha maior solidez, estabilidade e sostibilidade do tecido laboral en xeral e as traballadoras e traballadores en particular. Un canal para a posta en común das necesidades e oportunidades de Galicia en materia de emprego. E para elo, conselleiro, goza de instrumentos regulados no Decreto 192/2011 de 29 de setembro, os Consellos Autonómicos e Provinciais de Empregos. Decretos que, como sabe, non están derogados, vaya por diante. Pola contra, as comisións de emprego estatal, as dependentes do Estado, a Comisión Territorial de Galicia, como non pode ser de outro xeito, mantén un calendario semestral de reunións. A composición deste órgano colexiado, o Consello Autonómico, pois está formado pola Consellería de Emprego, obviamente, as organizacións sindicais, o CUET e Comisión SECIGA, o Servicio de Emprego Estatal, a Inspección de Traballo, o Instituto Social da Marina, e as funcións deste Consello Autonómico están encamiñadas a deseñar con acerto as políticas activas de emprego, que son as seguintes: participar e colaborar no deseño dos criterios de actuación do Servicio Público de Emprego de Galicia. Non se fai, conselleiro. Participar e informar sobre a planificación das políticas activas de emprego, así como súa programación de acordo coas competencias da Comunidade Autónoma nesta materia. Non se fai. Emitir informes sobre a memoria anual do Servicio Público de Emprego de Galicia. O informe se fai, pero emitir despois por os centrais sindicais e por os outros organismos non se realiza. Analizar a información relativa ao mercado de traballo, así como os programas e actuacións do Servicio Público de Emprego de Galicia. Tampouco, e non me dirá, señoría, que non é de vital importancia, por exemplo, para coñecer se realmente están funcionando os programas postos en marcha pola Consellería de Emprego. Por outra banda, os consellos provinciais teñen como ámbito de actuación as respectivas provincias galegas, analizando a información de empresas, traballadores e representantes sindicais sobre a situación de emprego nese eido, na provincia, e formulando iniciativas, propostas e recomendacións aos órganos aos que corresponda sobre a situación e desenvolvemento do emprego na provincia, a eficacia das normas e os programas desenvolvidos e adaptando as políticas activas a cada territorio, que é fundamental. Sería, conselleiro, de vital importancia o desenvolvemento destas funcións e creo que vostede estará de acordo con este plantexamento. En referencia aos comités territoriais, ese decreto establece 16 comités. Por exemplo, en Lugo serían Lugo Norte, Centro, Lugo Sur. E así por cada provincia. As funcións destes comités están centrados, obviamente, en formular iniciativas, os consellos provinciais, o tempo que se encargarán de analizar, e isto é moi importante, a información sobre o mercado laboral de cada territorio e a aplicación das políticas activas de emprego na zona. Como decía antes, se están funcionando ou non. Exemplo, sobre os cursos de formación impartidos para ocupados e desempregados e a súa idoneidade, por exemplo, de inserción conseguida por estes cursos de formación, que non a coñecemos nin dispomos de datos. Estes comités estarán compostos por os representantes da Administración Autonómica, as organizacións empresariais e sindicais, como dixen antes, pero aquí sí que entran os concellos con reunións trimestrales.
E a pesar da obriga do Goberno galego de convocar semestralmente os Consellos Autonómicos de Emprego e os Consellos Provinciais, non se reuniron nin na pasada legislatura nin nesta, vulnerando o dereito de participación institucional. Se incumple unha obriga legal de analizar na realidad o mercado laboral. Parece que temos que vir a oposición a este foro sempre a demandar que cumpran a legislación. E por que non se aplican? Pois porque, digo eu, porque ao goberno galego non lle interesa, porque o que quere é aplicar a política do dedazo, a política de costas á realidade e aos concellos galegos, e de costas aos traballadores e as traballadoras que contribúen a través das súas cotizacións, esos descontos en nómina, a estas políticas. E non nos relate, señoría, cantas reunións mantiveron do diálogo social, porque estes órganos de participación se crean para outras cuestións e son compatibles. O seguimento das políticas de emprego que derivan das cuotas que aportan os traballadores e as traballadoras galegos a formación, tanto de ocupados como desempregados, se ten que realizar ese control nos órganos que hoxe tratamos. E non se realiza na actualidade por falla de vontade política, tampouco se realiza no diálogo social. E desta falta de análisis, conselleiro, diagnóstico e planificación, deben que en Galicia trabállase aínda en 2024, un 6% menos que en 2008, último ano do goberno de Touriño. No conxunto do Estado, pola contra, non hai perda. Si, mire os datos. Acádase o volumen de emprego de 2008 aumentando un 3,2 puntos máis. Mire, se a política de Feijóo e de Rueda tivera uns resultados similares ás da media do Estado, en Galicia habería hoxe 111.924 postos de traballo máis, que non é pouco. Esa é a herdanza de Feijóo e de Rueda, unha perda de 100.000 empregos en relación ca media estatal. E outro grave problema que manifesta o mercado laboral son os parados e as paradas de longa duración, e non creo que me negue na súa intervención. En 2008, as persoas paradas de longa duración eran o 29% das paradas. Durante o mandato do Partido Popular en Galicia, a media de parados de longa duración foi de 96.671 persoas. Un 50,6% de todas as persoas paradas estaban sin traballo máis dun ano, conselleiro, sin que a Consellería de Emprego dé solución a esta grave problemática, senón todo o contrario, cando faltan traballadores para realizar os proxectos dos fondos europeos e teñen que acudir a outros países para buscar man de obra. O 27,6% dos mozos e mozas teñen contrato a tempo parcial, o dobre do total de idades. E falando de mulleres e mercado laboral, a brecha salarial que lle vou contar, as empleadas galegas cobran casi 5.000 euros menos o ano. Son as segundas que cobran menos por hora en España, nada máis e nada menos. Por elo, tiñan que ter activado os parados de longa duración, realizar plans contra a brecha que sufren as mulleres galegas e deseñar medidas para reducir a taxa de desemprego juvenil e a súa precariedade. Ao mesmo tempo, existen eivas moi importantes no noso mercado laboral que impiden o seu desenvolvemento por carencia de traballadores cualificados como agora lle decía. E por todo elo, pois lle preguntamos, conselleiro, por que o Goberno galego non cumpre con esta obriga de convocar e manter estas reunións preceptivas dos órganos de participación institucional? Por que non cumpren con esta transparencia de información e control? Por que impide o Goberno galego o preceptivo control, obviamente, desos fondos de cuotas que percibe a Comunidade Autónoma de Galicia, das achegas dos traballadores e das traballadoras galegas? Como se realiza ese control do nivel de inserción, por exemplo, dos cursos de formación para desempregados e demais políticas activas que desenvolve a Comunidade Autónoma de Galicia? Espero que me responda no sentido de que sí que vai a convocar estes órganos. Vostede presume de transparencia na súa actuación, de diálogo e de participación nas políticas activas. Eu creo que esta sería unha boa forma de demostralo, como que vostede os consellos autonómicos e provinciais de emprego. Nada máis. Gracias.
Resposta do conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González Vázquez. Moi bo día, señor presidente, señorías, señora Rodríguez da Costa, me permitirame que eu responda o que poida dentro da pregunta que me fixo, non? En primeiro lugar, cun modismo para aqueles que ás veces están involucrados nos detalles dun problema, pero sin mirar a situación como un todo, non? Señorías, neste caso, señora Rodríguez da Costa, que as árbores non lle impidan ver o bosque, non? Fala do Consello Autonómico de Emprego, ademais debullou polo miúdo a súa composición e as súas funcións, e efectivamente esquece que hai outros organismos como o Consello Galego de Relacións Laborais, que é un marco permanente de encontro das entidades recoñecidas como interlocutoras sociais, e que ademais é un órgano de diálogo institucional entre elas, non? E eu teño que dicirlle que a través da representación que hai no Consello Galego de Relacións Laborais, a relación entre a administración e as ditas organizacións é totalmente fluida, desenvolvendo esas funcións, non? Por exemplo, lembrolles a todos ustedes, señorías, a composición do organismo, do mesmo xeito que falou usted do Consello Autonómico de Emprego, non? Fíxense, no Consello Galego de Relacións Laborais constan 14 conselleiros e conselleiras en representación de organizacións sindicais e empresariais. Está a Confederación Intersindical Galega, a CIGA, a Unión Xeral de Traballadores de Galicia. Por certo, a CIGA insiste bastante que é o único órgano de confluencia entre os representantes sindicais e dos empresarios. A Unión Xeral de Traballadores, decía, UGT Galicia, a Comisión Os Obreiras de Galicia e, por suposto, tamén a Confederación de Empresarios de Galicia. Eu dígolle, efectivamente, dixo vostede, agradezollo, que defendo a transparencia, defendo o diálogo e defendo tamén aquí o parlamentarismo. E, polo tanto, se me pregunta, señora Rodríguez da Costa, creo entender que iso é o obxectivo, se a participación institucional das organizacións sindicais e empresariais de Galicia se está a garantir, rotundamente dígolle que sí. E, ademais, está motivada por esta consellería, porque tamén é certo, sí, se pensaba que iba a falar do diálogo social, claro que sí, porque son un convencido del. Somos nós os que estamos promovendo en Galicia o diálogo social fronte ao posicionamento que está tendo o seu partido a nivel nacional precisamente co diálogo social, legislar sin absolutamente ninguna consideración os interlocutores sociais. Por certo, señorías, que veña a falar hoxe o Partido Socialista de Productividade logo de que se levara ao Consejo de Ministros a reducción da xornada laboral a 37,5 horas sin absolutamente ningún tipo de acordo cos interlocutores sociais, pois, bueno, eu diríalle que analice ben as cifras que deu tanto o seu portavoz como vostede mismo en canto á produtividade e a afectación que vai ter todo isto á produtividade, non? Miren, como non pode ser de outro xeito nas políticas activas de emprego, tamén, señora Rodríguez da Costa, sinalarlle que nós temos un convenio coa Universidade, seguro que hai aquí tamén diputados e diputadas que entenden que as universidades poden cumplir un bo papel nese control ex post. Estamos traballando con elas, como sempre fago, como sempre facemos dentro da Consellería, coas, como digo, universidades galegas, non? Pero, dende logo, eu creo que o diálogo social é importantísimo e, sobre todo, é fundamental a súa institucionalización. E, por tanto, Galicia vai ser unha das comunidades autónomas que institucionalice o diálogo social. Neste momento en concreto estamos impulsando o decreto que permita regular tanto a composición como o funcionamento deste órgano, buscando ir sempre da man dos interlocutores sociais para poder definir o mellor posible as políticas activas de emprego. Tamén decirles, señorías, que, bueno, vir aquí a decir que todo está mal, a culpa de quen é? Da Xunta de Galicia e do Partido Popular, nun día, en unha semana, sí, señora Rodríguez da Costa, nunha semana na que temos datos bastante claros de como vai o mercado laboral galego e que foron postos xa de manifesto polo presidente da Xunta, que me vou encargar de recordar aquí, porque creo que son bons e positivos para todos os que estamos aquí. Se temos un mercado laboral que hoxe funciona de xeito dinámico, de xeito inclusivo e que xera emprego de calidade, pois debería ser motivo de acordo e de satisfacción para todos. Outra cousa é que tratemos de mellorar, como dixo o presidente. Estamos satisfeitos? Non. As cifras son boas? Sí. Miren, cifra de paro de abril en Galicia, 115.545 persoas. É a primeira vez na serie histórica que estamos por debaixo das 117.000 persoas. Eu creo que é unha cifra para estar razonablemente satisfeitos. Datos de afiliacións, 1.087.000. Resulta que no último ano 19.000 novas afiliacións. Tamén creo que é un bo dato, non? Podemos entrar no análise miúdo, podemos entrar en todos os datos, pero se vamos ao análise miúdo, señorías,
O paro en Galicia baixou o 8,54%, na media nacional o 5,77%. Quero dicir que sempre, xa dixen en algún debate anterior, que as cifras sempre se poden torcer en función do que se desexe finalmente decir. Collamos outra fonte de datos, a EPA, a última EPA. Cifra de ocupados, 1.150.000. É a máis alta nun primeiro trimestre do ano 2009. Incremento de 22.400 empregados. Número de parados, según a EPA, a máis baixa dun primeiro trimestre dende o ano 2008. Número de activos, medrou en 1.800 persoas. Por certo, señoría, tamén revisen os datos, en paro temos as mellores cifras de toda a serie histórica en calquer mes en emprego feminino en menores de 30 anos, no caso do mes de abril, en menores de 30 anos, e nos parados de longa duración. Claro que nos preocupan os colectivos prioritarios. Claro que nos preocupan e nos ocupan, ten que ser o noso obxectivo, pero eu creo que aquí sería bo, inda que sexa un partido de oposición, pois que se recoñecera que estas son unhas boas cifras, e non creo que, non vou dicir mal e que le pese, que estou seguro que están satisfeitos tamén, non? Nós temos que seguir traballando para potenciar esa forza laboral interna e se non é posible cubrir todas as prazas e non se esquezan que nós falamos, por suposto, cos representantes dos empresarios, pero tamén cos representantes dos traballadores, hoxe hai unha problemática de escasez de man de obra, tamén hai un asentismo elevado, pero hai unha problemática de escasez de man de obra, pois efectivamente teremos que atraer talento foráneo. Nunha estrategia, señorías, que non é unha estrategia da Xunta de Galicia, é unha estrategia europea porque temos un problema importante. Por lo tanto, eu por avanzarlle, decirlle e repetirlle pois as ferramentas que estamos utilizando nas nosas políticas activas de emprego, saben, e vou dar os datos máis actualizados, que estamos utilizando ferramentas de inteligencia artificial para ser capaces de machear o mellor posible as ofertas e as demandas de emprego en Galicia. Nestes momentos estamos co perfilado competencial. Isto é algo absolutamente novidoso en toda España, recoñecido polo Servicio Estatal de Emprego. Tiñamos o compromiso de perfilar 70.000 persoas, facerlle as entrevistas con esa ferramenta de inteligencia artificial. Estamos xa prácticamente en 54.000. Estamos, por suposto, apoiando as contratacións. Xa nos gustaría que pudera funcionar todavía mellor, xa o dixen antes, das persoas desempregadas pertencentes a eses colectivos prioritarios. Se atendemos ao Galicia Emprega, que impulsa a contratación de 1.700 persoas cun orzamento de 20 millóns de euros. O tamén, falaba vostede da brecha, 1,7 millóns de euros nunha orden para impulsar a presenza de mulleres en sectores tradicionalmente masculinizados. Claro que son medidas na liña do que vostede marcada. No que se refire á mocidade, a estrategia Mocidade Activa, que conta cunha dotación de 20 millóns de euros. E os traballadores autónomos, que son unha preocupación importante, viñen aquí a explicar polo miúdo pois a estrategia que temos no sector do comercio, onde están pois un número moi importante de traballadores autónomos, pero ademais saben que este ano unificamos para esa simplificación administrativa tan demandada todas as axudas aos traballadores autónomos cun orzamento de 40,7 millóns de euros a maiores dos 32 que temos destinados ao emprendemento. E a mí me interesa especialmente aquí tamén coñecer cal é a súa posición ao respecto no que se refire á formación para o emprego. E eu vou non decir aquí, pero non é cuestión só de Galicia. A formación para o emprego é manifestamente mellorable no conxunto do Estado e nós creemos firmemente na necesidade dunha formación moito máis centrada, moito máis concreta, que son, neste caso, as microformacións. E somos tamén a primeira comunidade autónoma que está regulando en en España, esas microformacións. Eu dígolle, anímolle tamén ao Bloque Nacionalista Galego que ese decreto que vai regular microformacións, que está neste momento en fase de consulta, que presenten as súas aportacións. Eu, dende logo, me comprometo a consideralas e, no seu caso, debatilas con todos ustedes. Tamén o dixo hoxe o presidente da Xunta. Para poder axilizar a atracción de talento foráneo vamos a demandar as competencias relativas aos permisos de traballo. Eu agardo cal será a súa posición, porque aquí necesitamos, dixéramos, o apoio dos outros grupos dentro do Parlamento. Entonces, sería bo saber cal vai a ser a súa posición ao respecto. Por rematar, decirlle que dentro das políticas de atracción de talento para nós é moi importante contar cos galegos e galegas do exterior, coa diáspora. Eu creo que é tamén motivo de satisfacción saber que nas feiras de emprego que tivemos en Argentina e en Uruguai, pois tivemos máis de 3.500 galegos e galegas que desexan retornar e que agora estamos en pleno traballo de facer esas entrevistas, de casalo coas ofertas de traballo das nosas empresas, e podo decir que nestes momentos o programa vai pois moi ben dende o punto de vista de poder atraer, como digo, a esa xente que algún día se tuvo que ir os seus descendentes. Pero tamén estamos apostando por atraer
a traballadores doutros países de América Latina por unha cuestión de arraigo, señorías. Nos parece que é bo traelos de ali. Por iso firmamos esos documentos de colaboración con Colombia, Honduras, Ecuador, Uruguai. Esperamos que sexan máis no futuro. Perdón, dixen Uruguai e Paraguai. En Uruguai fixemos a feira. E o que buscamos é promover eses mecanismos de coordinación que faciliten esa migración ordenada e regular e, ademais, pois, cumprindo, dixéramos un pouco tamén, as demandas das nosas empresas. Estas medidas, señorías, son froito do consenso. Os únicos que non se suben ao consenso son vostedes. Están faladas coas empresas, están faladas cos representantes dos empresarios e dos traballadores. Non pode ser de outra forma. Colaboramos, ademais, a través desa colaboración público-privada que tanto demandamos, con todos os clústeres de Galicia. Estamos nun proceso de escoita activa, tratando de mellorar as nosas políticas activas de emprego. Eu remato xa, e diríalle outra vez como comecei, que as árvores, señora Rodríguez da Costa, non lle pidan ver o bosque. Desde logo nos temos os obxectivos, os nosos, ben claros e ben focados. E os nosos obxectivos coinciden claramente cos que demandan os empresarios e traballadores de Galicia. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Rodríguez da Costa. Conselleiro, a verdade é unha decepción, porque pensei que podía reconsiderar a petición do Grupo Parlamentario Socialista, pero claro, eu falo de allos e vostede me contesta falando de patacas. Quero decir, eu explico. Se eu estou pedindo que se convoque o Consello Autonómico e Provincial e vostede me contesta que se convoca o Consello Galego de Relacións Laborais, é que estamos falando de cousas distintas. Se non convocaran ese Consello, eu interpelaría sobre esa situación. E vostede sí que fala dese Consello e de quen participa nese Consello, pero que non dice, o que non explica neste Parlamento son as funcións do Consello Galego de Relacións Laborais, no tema da mediación e de outras cuestións, pero non teñen as competencias que teñen os consellos autonómicos provinciais, que son o control, como decía, o seguimento das políticas activas que vostede aplica. E por que non lle interesa? O que lle decía eu, porque queren unha política de dazo, unha política de dar os cursos a certas entidades, sempre as mesmas, que imparten unha formación que deciden as propias entidades formativas. As deciden as propias entidades formativas. Non deciden vostedes a formación que teñen que dar esas entidades. Vostede sabe de cales lle falo, non de todas, pero a formación, reitero, non está planificada pola Consellería, está planificada por as academias ou entidades que imparten esa formación. E despois fala vostedes de ferramentas de inteligencia artificial, cando vostede non foi capaz hasta este momento de que nas oficinas de emprego teñan o itinerario personalizado de emprego, non teñen dixo vostede nesta sala que agora están facendo entrevistas para saber as competencias dos traballadores e das traballadoras galegas, cando levan 15 anos gobernando. A verdade é que isto é unha mostra para min de inacción total. Porque, señor conselleiro, vostedes e nós representamos dúas formas radicalmente distintas de entender o goberno e a política laboral. Onde vostedes aplican recortes e disación de funcións, que deso non falaban, nos promovemos dereitos e fortalecemento das condicións laborais, porque sacaba vostede a reducción da xornada laboral. Cando gobernaba o Partido Popular, por exemplo, en 2017, 2 de cada 5 empregos destruídos eran indefinidos. E esta é a súa marca: precariedade estrutural e falta de visión, señor conselleiro. Sí, gracias á reforma laboral impulsada polo goberno de coalición progresista, a taxa de temporalidade se reduce drásticamente, e vostede é consciente desto, hasta o 13,7%. E con M. Rajoy, esa cifra alcanzaba o 27%. Esa é a diferencia. Ademais, a poboación asalariada con contrato indefinido medrou un 4,2% con respecto ao mesmo trimestre do ano anterior. Se lle molesta recoñecelo, señor conselleiro, porque sabe que o avance laboral dos últimos 7 anos é o resultado dun firme compromiso do Goberno central coas persoas traballadoras. Porque a subida do salario mínimo interprofesional
a que vostedes se opuseron de 707 euros en 2017 a 1.134 en 2024 supón unha recuperación do poder adquisitivo que vostedes nunca foron quen de garantín. E vostedes parecía que se acababa o mundo se subía o salario mínimo interprofesional e aquí seguimos con máis dereitos. Estes avances teñen un impacto real na vida das persoas, conselleiro, porque as políticas sociais e laborais que están moi unidas non son un eslogan, son medidas concretas que chegan aos fogares galegos. Avanzamos tamén cara á redución da xornada laboral, sí, 37,5 horas, pero claro, o Partido Popular que os traballadores e traballadoras avancen en dereitos, como lle dicía eu, un día dalle urticaria. Para mellorar a conciliación da vida laboral, profesional e persoal. E si, se mantiveron reunións do diálogo social e hai un acordo sindical. Outra cousa é que a patronal non se sume nesta ocasión a esta cuestión, pero que hubo reunións non o pode negar e ademais que o negue, a verdade que o fai de forma intencionada. Non podemos esquecer o fortalecemento do sistema público de pensións, que tamén os está garantido e actualizado con base ao IPC. Pero quen votaba en contra destas medidas? O Partido Popular. E tamén, por que non di que en España se superaron os 21,6 millóns de persoas afiliadas á Seguridade Social este mes? Eu non suelo falar de datos mensuais, suelo falar de datos EPA que son moito máis complexos. Pero mire, mentras Galicia avanza, pois España avanza, Galicia está máis estancada, conselleiros, e iso é unha responsabilidade que tamén vostede ten que compartir, porque seguimos, isto non o digo eu, os digo os sindicatos, un mercado laboral lastrado por inercia. E os datos o demostran. Se a taxa de actividade en Galicia é dun 53%, a do Estado dun 58,6%. Estos son datos EPA e pode contrastalo cos seus asesores. E, mentres tanto, vostedes poderían convocar estes órganos de participación institucional. Por que non os queren convocar, conselleiro? Se convoca o Consello Galego de Relacións Laborais, por que non quere convocar o Consello Autonómico, esa remato, e Provincial de Emprego? Eu creo que a participación sempre sería boa, a transparencia é boa, que escoite nesas comisións que, como digo, teñen unhas funcións moi concretas e determinadas para ese control, seguimento e planificación, e se non o fai é porque a transparencia, entón, eu pensaba que podía mudar, pero vai a seguir o mesmo rumbo que seguiron os seus antecesores no cargo. E como tamén seguiu na Consellería de Medio Rural, porque, mire, como estaba con Medio Rural, que sepa que neste trimestre 9.700 traballadores menos en Galicia. Gracias. E iso, que? Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Emprego, Comercio e Migración. Bueno, eso último dos 9.700 non entendí moi ben, pero deixámoslo para outra vez, se lle parece, non? Porque ahora, se me ten que falar aquí da Consellería de Medio Rural, igual me dá voltas á cabeza. Prefiero centrarme no, quero dicir, porque ainda é moi reciente o cambio, entonces igual falamos aquí de vacas e non do que temos que falar, discúlpenme o chascarrillo, non? Pero, digo eu, vamos a ver, por centrar aquí un pouco a cousa, mire, non lle vou consentir, e digo yo de xeito que me fale aquí de que damos cursos a certas empresas, cuidadiño con eso, son órdenes de subvención públicas en concurrencia, señoría, como fai todo este goberno, con transparencia. Miren se o fan vostedes nas outras administracións que gobernan vostedes, pero aquí nós non, seguro que non, Despois, que non decidimos a formación, e vámoslo arranxar aí nos comités, non decidimos a formación, mire. Os fondos de formación son fondos finalistas que veñen moi prefixados. Por entonces, dígalle, bueno, usted non lle pode decir, porque é ministra de Traballo, non sei aquí deste Parlamento que lle pode decir, que nos dé un pouco máis de liberdade ás comunidades, podría o Bloque que defende eso, que nos teñamos máis liberdade, que nos dé un pouco máis de liberdade para adaptar a formación ás nosas necesidades, señoría. Porque, tranquilos, que vou seguir, porque ahora é o meu turno, creo. Entonces, primeiro, temos unha rixidez en canto a formación para o traballo nos grados que se teñen que modificar. Saben ustedes, señorías, que si hoxe nos puxéramos aquí todos os que estamos nun certificado de formación profesional que é buenísimo para todos
os galegos e galegas tardaríamos casi 3 anos en incluirlo no decreto correspondente e no catálogo correspondente. Eso é flexibilidade. Nós o que queremos é ir a microformacións. Eu agardo que cando presentemos o decreto, por favor, fan as súas aportacións. Está en consulta pública. Se non, abrimos un prazo especial para vostedes. Creo que vai ser moi bo, non? Pero, mentras tanto, que intentamos arranxar? Para eso que di vostede, que efectivamente a formación é moi ríxida, sacamos unha orden, igual non a poderon ver, de centros asociados que nos permite acercar moito máis a formación ao territorio e, ademais, decidir moito máis a formación. Tamén toca de oídas, señor Rodríguez da Costa, cando di quen decide. Bueno, pois deixeme que lle diga do que toca de oídas e despois opinará. É que estamos falando con todos os clústeres de Galicia para decidir cal é a formación que se leva, como se fai todos os anos, evidentemente. Por lo tanto, non sei, o que está ao seu lado sabe que a universidade colabora tamén nos cursos, porque hai un observatorio que decide a formación, está tamén a universidade nese observatorio, pero bueno, igual xa se esqueceu tamén, como me pasa a mí o tema de medio rural, non? Mire, eu quero facer unha pregunta ás señorías do PP. Son todos ustedes empresarios, Aquí non hai no PP ningún traballador por conta allea, porque é o maior inimigo dos traballadores por conta allea o PP inteiro, Eu, por certo, cando deixe de estar aquí tamén son traballador por conta allea, e ademais funcionario, polo tanto, home, entenderá que a mí me interesa defender todo isto, pero eso non é o debate. Estamos a falar dunha medida que afecta frontalmente a produtividade. Vostede non pode vir aquí a falar dos vos datos de produtividade cando está aprobando esta mesma semana a reducción da xornada laboral. Eu podo estar a favor polos dereitos dos traballadores de reducción da xornada laboral, pero ten que estar de acordo comigo que, do punto de vista da produtividade, non vai ser unha boa medida. E, en todo caso, se ten que facer con diálogo social. Non me vale reunións e cando non quere a patronal ou entende a patronal que non se pode poñer de acordo, pois tiramos por decreto. Eu creo que eso, dende logo, non é o que se fai en Galicia, nin é o que se vai seguir facendo, porque nós creemos no diálogo social, pero creemos de verdad. E por último, é que son cousas, quero dicir, de un xeito ponderado, señora Rodríguez da Costa, enténdame ben, de un xeito ponderado. Vir aquí a decir que o avance laboral destes últimos anos, e todo gracias ás políticas do goberno central, é onde están os empresarios que contratan entonces? Terán algo de mérito, non? Sería bo decir, bueno, nos axudamos a que os empresarios teñan unha boa situación económica para que poidan contratar, porque quen contrata, señorías, son os empresarios. E se vamos a un sistema de contratación pública de funcionarios, bueno, pois iso é unha decisión de ustedes. Nós creemos na iniciativa privada, creemos na actividade empresarial, creemos que o empresario ten que respetar os dereitos dos traballadores, pero é o que ten que crear emprego, e nós acompañalo e molestar o menos posible. Ese é o obxectivo das políticas activas de emprego desta Consellería, da Consellería de Emprego, Comercio e Migración, que é acompañar aos empresarios que crean emprego, por suposto, defender os dereitos laborais dos traballadores. E sempre vamos estar, e aí nos van a encontrar, no diálogo, na transparencia e, por suposto, tamén na colaboración público-privada. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Suspendemos a sesión hasta as 16 horas. Thank you.